Boas tardes a todos e todas, señoras e señores concelleiros, público que nos acompaña, medios de comunicación. Vamos dar comezo ao pleno ordinario da Corporación correspondente ao mes de setembro. E comezamos, como sempre, por o punto primeiro da orde do día, que é a aprobación da acta da sesión anterior do mes de xullo. Algúnha cuestión á acta? Aprobámosla por unanimidade todos. Votamos. Por unanimidade, queda aprobada. Pasamos ao punto segundo, que é unha proposta da alcaldía para iniciar o procedimento para a concesión da medalla do Concello de Monforte de Lemos a Eusebio Cuesta Vázquez a título póstumo e a don Francisco Cao de Jesús polo accidente que tuveron no mes de agosto. Dictamen da Comisión, por favor. Isto non hai dictamen porque é proposta, non? Moi ben, bueno, pues decirles que en este caso, tal como establece a ordenanza de distincións, honras e distincións do Concello de Monforte de Lemos, a partir do artículo 11 siguiente se establece este tipo de cuestións. Así que o que procede hoxe é iniciar o procedimento e designar, a proposta incluye designar neste caso a doña Gloria María Prada Rodríguez, coordinadora do equipo de goberno, para instruir o expediente e logo xa se traerá a aprobación cando proceda. Algúnha cuestión? Non hai palabras, por lo tanto, sometemos a votación. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Pasamos ao punto 3, que é a declaración institucional sobre condena polos gravísimos acontecementos acaecidos no centro Francisco Suárez, propiedade de Prodeme. Esta hai unha declaración firmada por todos os voceiros, por tanto, por unanimidade, pois supoño que se aprobará. Non sei se hai alguma palabra. Votamos entonces. Votos a favor? Non hai votos en contra nin abstencións, queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto 4, que é unha mutación de manial suxeita a favor de Adiz, na polígono 31, a parcela 90.032. Dictamen da Comisión, por favor. O ditamen a favorable á proposta, con 6 votos a favor do Grupo Municipal Socialista e 3 abstencións do Grupo Municipal Popular, do Grupo Municipal do BNG e do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Bueno, creo, como saben ustedes, ten a documentación aí, é un trociño pequeniño entre a vía e un camiño que hai en Ribas Altas para que poden levar a cabo as obras da vía. Parece que necesitan este trociño que tenemos que ceder provisionalmente a Adiz para que poden levar esas obras. Hacer esas obras. Alguna palabra? Non hai, sometemos entonces a votación. Votos a favor? 10 votos a favor, votos en contra, non hai abstencións, 7 abstencións. Queda aprobado, por lo tanto, esta proposta. Pasamos ao punto número 5, que é unha moción do Grupo Socialista para reclamar á Xunta de Galicia que cubra a totalidade dos custos da Escola Infantil Municipal derivados da gratuidade establecida pola Xunta de Galicia. Dictamen da Comisión. O ditamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista e 3 abstencións do Concelleiro do Grupo Municipal Popular, do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e do Concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa ao conxunto do Pleno, ten a palabra a doña Margarita. Boas tardes a todos. Xa está, agora está. Boas tardes a todos, concelleiros, concelleiras, público que nos acompaña, a todos os que nos vedes a través da pantalla virtual. Quero facer a exposición de motivos por que traemos esta moción da Escola Municipal Infantil.
O Estatuto de Autonomía de Galicia, no seu artículo 27 e 33, asigna á comunidade autónoma a competencia exclusiva en materia de asistencia social. Por outra banda, a Lei 13/2008 de 3 de decembro de Servicios Sociais de Galicia establece no seu artigo 3 os obxectivos do Sistema Galego de Servicios Sociais, incluído entre eles o de proporcionar oportunidades e recursos que garantan a igualdade entre mulleres e homes e posibiliten a conciliación entre a vida persoal, familiar e laboral, así como garantir apoio ás familias como marco de referencia na que se desenrolan as persoas. A Lei 13/2011 de 30 de xuño de apoio á familia e á convivencia de Galicia recolle como competencia da Xunta de Galicia entre os seus ámbitos de actuación a promoción de actuacións conducentes a facilitar a conciliación da vida persoal, familiar e laboral como ampliación da rede de centros de infancia. A Dirección Xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica depende da Consellería de Política Social e Igualdade e é encargada das políticas autonómicas en materia de acción social de apoio á familia, á infancia e á adolescencia, debendo promover e adoptar as medidas que aseguren a conciliación correspondente da vida persoal, familiar e laboral como medio para garantir un ambiente favorable para a creación e o libre desenrolo das familias. Pese a recoñecer tanto o Estatuto de Autonomía de Galicia como diferente legislación autonómica a competencia exclusiva da Xunta de Galicia en materia de servicios sociais na conciliación de vida familiar e laboral e así como a ampliación de redes de centros de atención á infancia, é dicir, as escolas infantís. A Xunta de Galicia do PP obvia de forma premeditada as súas responsabilidades de goberno cos galegos e as galegas. Ningunea a poboación e os concellos galegos que non son da súa cor política, en concreto o Concello de Monforte de Lemos, desviando fondos públicos ao sector privado, deixando, por exemplo, o Concello de Monforte, que é titular dunha escola infantil de 0 a 3 anos, sen fondos para facer fronte ás competencias que rescorren á Xunta de Galicia. Proba dos postos son as ordes publicadas pola Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia. Por exemplo, a orde de 2 de xullo de 2025, onde se regulan as bases que rixen o procedimento de concesión de axudas a entidades privadas para o fomento da gratuidade da atención educativa de nenos e nenas en escolas infantís de 0 a 3 anos. E a orde de 18 de agosto do 2025, onde se regulan as bases que rixen o procedimento de concesión de axudas para o funcionamento e gratuidade da atención educativa das escolas infantís e puntos de atención á infancia de 0 a 3 anos de titularidade municipal. O disposto en ambas as dúas ordes demostra claramente a preferencia da Xunta polo sector privado, que financia a través de fondos públicos, en detrimento dos servizos públicos, incumprindo así o disposto na legislación vixente da comunidade autónoma, obrigando deste xeito os concellos con escolas infantís de titularidade municipal como de Monforte de Lemos a asumir cada ano unha porcentaxe máis elevada do costo da escola infantil con fondos propios. Dai que a FEGAN, en representación de todos os concellos de Galicia de diferentes cores políticos, manifestaran o seu rexeitamento a esta política da Xunta de Galicia, que incrementa ano a ano a cantidade de abonar ás escolas infantís privadas, fronte ao rebaixe cada vez maior das axudas aos concellos con escolas infantís que ni sequera reciben o incremento do IPC. As escolas infantís privadas reciben por praza, tal e como recolle a orden, como máximo 350 ao mes por plaza, durante 11 meses o ano. Nas escolas privadas, as que Xunta está a financiar con cartos públicos, non se exixe ningún tipo de requisito económico para a aplicación da gratuidade, mentres que nas de titularidade municipal, como é o caso do noso Concello, para ter dereito á gratuidade, os concellos deben aplicar un réxime de precios equivalente ao regulado pola Xunta de Galicia no Decreto 49/2012, onde se ten en conta para o cálculo do prezo a renta per cápita da unidade familiar, primando as rentas máis baixas, resultando un prezo máximo por praza de 169,29 euros ao mes. O primar as rendas máis baixas dá lugar que a maior parte das familias non abonen nada ou o fagan cun prezo moi baixo. Isto é o que está a dar no Concello de Monforte. Vamos facer unha comparativa. A escola infantil privada pode chegar a recibir ata un máximo de 350 euros por alumno e praza da Xunta de Galicia, independentemente dos ingresos da unidade familiar. O Concello de Monforte, asumindo competencias impropias que corresponden única e exclusivamente, recibe 0 euros por praza e mes, se a renda é inferior un 30%, 69,81 se as rentas están comprendidas entre un 75% e un 100% do IPREM. De tal xeito que o Concello de Monforte para este curso escolar 2025-2026
Estímase que percibirá en total 27.048,83 euros por matrícula e atención educativa, pola gratuidade tan exalzada polo presidente da Xunta, o señor Rueda, e 21.000 euros por mantemento, 10.000 menos co ano anterior, fronte aos 157.850 euros que pode chegar a percibir unha escola infantil privada polos mesmos nenos e prazas que ten o Concello de Monforte de Lemos. O Concello de Monforte, asumindo unha competencia impropia e facéndolle os deberes á Xunta de Galicia, costalle a escola infantil a cantidade aproximada de 167.000 euros ao ano, recibindo da Xunta 48.048 euros. Por todo exposto, o Grupo Municipal Socialista somete a votación neste pleno para a súa aprobación o seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galicia Ten a que que rematar, asuma... doña Margarita, estendemos moito e acabou o seu tempo. De acordo. Segundo turno, remata a súa exposición. Gracias. Don Germán, quer intervir? Ten o seu turno. Si, boas noites a todos. Dende Esperta Monforte temos claro que é a comunidade autónoma que ten a competencia en exclusiva en materia de asistencia social, iso témolo claro. Ten que garantir a igualdade entre homes e mulleres, ten que velar pola conciliación entre a vida laboral e a vida familiar, e temos como familias que sentirnos arropados pola Xunta de Galicia. Son responsabilidades que ten que ter presente. A lei, como ben decía, 2 de xullo de 25 e posterior de 18 do 8 de 25, pois efectivamente falaban de que demostra claramente que a preferencia da Xunta de Galicia polo sector privado que financia a través dos fondos públicos en detrimento dos servizos públicos, incumplindo así o disposto na legislación vixente. Efectivamente, pero tamén teñen que coñecer vostedes que iso é algo que, por exemplo, nós lle pedimos co tema da remunicipalización de servizos, como pode ser o da auga ou a de piscina, etc., e vostedes pois tamén se negan. Fala esta moción tamén de varios aspectos económicos que son negativos ao noso Concello. Fala na moción de competencias impropias. Moitas veces este Concello asume competencias impropias, nós pedimoslle moitas veces, vostedes para unhas cousas dicen que non e para outras que sí, non hai máis que falar, pois, por exemplo, do que pasou no IR Río Cabe, no que asumiron vostedes unha competencia impropia, da que nós estamos contentísimos, porque efectivamente esos pequenos pois teñen esos columpios. A escola infantil, por suposto, din vostedes na moción que lle costa o Concello, eu o que creo, desde Esperta Monforte, creemos que nós aí é unha inversión. Efectivamente, gástanse 167.000 euros, a Xunta de Galicia só dá 48.000, entón son 120.000 euros aproximadamente o que nos costa. Pero só é o 0,63% do presuposto. Por iso, moitas veces, a Esperta Monforte lle dice que, ante un problema que teñen todos os ciudadanos, pois nós o que deberíamos facer é invertir en iso. A mellor habría que invertir menos en outras cousas e máis en isto que é absolutamente necesario. E así os nosos pequenos, como decimos moitas veces, e vostedes se negan, andan todos os pais cos pequenos por todas as guarderías de todos os sitios. Por suposto que nós queremos que a Xunta de Galicia gaste os cartos aquí, por suposto que queremos que sexa a Xunta de Galicia a que asuma todos os gastos, por suposto que é algo que vostedes entenden absolutamente necesario e nós non entendemos, como cando Esperta Monforte trae estes temas, pois vostedes se negan. Nós non nos vamos a negar, por suposto, estamos absolutamente de acordo, estamos de acordo en todas as reivindicacións que fan, e, por suposto, o que sí que queremos é que, como en breve van a ser os presupostos, vostedes teñan a ben a que faga o que faga a Xunta de Galicia, pois vostedes invirtan en Monforte. É unha forma de invertir e ampliar esas prazas. Moitas gracias. Pero os vamos a apoiar. Gracias, don Emilio. Grazas, señor presidente. Moi boa tarde a todos os presentes neste salón de plenos. Permítame empezar lendo aquí un texto en castelán, porque nin para iso teñen a decencia de que salga por defecto en galego. Digo, teñen a Xunta de Galicia, a Consellería de Política Social e Igualdade. La educación infantil de 0 a 3 años es gratuita en Galicia para todas las familias, tanto en centros públicos como privados, o de iniciativa social adheridos al programa. Galicia fue pionera en implantar esta modalidad, patatín, patata. Esto es mentira. Así, para empezar. Entonces, isto, a propia página da Xunta de Galicia é o que dice. E claro que é gratuita, pero hai que saber, non explica quen é o que paga. Neste caso, pois, o Concello de Monforte. Non é a primeira vez que ven a esta Cámara, a este pleno, unha moción similar, dentro do BNG xa trouxemos en máis unha ocasión, reiteramos a petición de que en Monforte houvese unha escola infantil pública de xestión
pública. Por lo tanto, vamos a apoiar esta iniciativa. Non vou estender moito máis porque a cousa está bastante clara para quen queira entender. Podemos facer funambulismo, podemos dar moitas voltas, pero a realidade é a realidade. Quen ten competencias é a Consellería de Educación, inda que o Concello poda botar man ou axudar en algún momento dado, pero é moi simple. Vamos facer unha pregunta, deixar aquí unha pregunta. Se para o vindeiro curso o Concello decide pechar a gardería, que pasa? Que pasa? O que pasaría? E isto é a realidade. Podemos velo desde calquer punto político, pero as cousas, o que é medible non é opinable, e as cousas están aí. Por lo tanto, nosotros vamos a apoiar esta iniciativa, e máis lle diría, nos seus 3 puntos que se propoñen para votar, o punto número 1, instar a Xunta de Galicia a que asuma a totalidade do custo da Escola Infantil Municipal de Monforte de Lemos, pois é unha competencia súa, obviamente. E o punto 2, instar a Xunta de Galicia a que cando menos abono o Concello de Monforte de Lemos, pois mira, o punto 2, se o queren mantéñanlo, pero xa o quitaría. Se o punto 1 se aproba, o punto 2 non sirve para nada. E tampouco podemos, en palabras así, para entendernos todos, pois conformarnos con migallas. Temos que ir ao que temos que ir. Que se faga cargo da totalidade, ou senón que construía unha escola infantil pública. Porque volvo a lembrar o que dixen aquí máis unha vez. Regalámoslle un banco a un señor, por certo, estranxeiro, que para aí os estranxeiros venos de outra maneira, cando veñen con cartos. Cando veñen de outro xeito, repudiámoslos. Pois regalámoslle, o regalado non foi así, pero casi, a Caixa, un banco, e aquí en Monforte, esa entidade tiña un espazo fantástico, maravilloso, supermoderno para a época en que foi construído, e non sabemos ahora ben que se vai querer fazer con ela. E hai un espacio aí que funcionou sempre como que conocemos como a gardería, que se podeu haber recuperado daquelas desde a parte pública e non se fixo. E agora, pois, terán que construir outra ou recuperar esa ou sabe Dios o que queren facer. Pero nosotros vamos a apoiar a iniciativa, non vou estender máis porque, repito, está a cousa bastante clara. Grazas. Muchas gracias, don Emilio. Por o Grupo Popular ten a palabra dona María Luisa. Buenas tardes a todos los presentes. Desde el Partido Popular somos muy conscientes de la necesidad de aumentar las plazas del primer ciclo de educación infantil, lo que siempre se conoció como guardería. Son muchos los ayuntamientos de alrededor que se aprovechan de nuestra escasez de plazas para así captar a familias jóvenes, incrementando así el padrón de habitantes en detrimento del nuestro. Por eso es difícil no apoyar su moción, aunque sí es reprochable que no hayan hecho como en Sober y solicitar las ayudas que ofrece la Xunta para ampliar las plazas de guardería. Desde este año existen 20 plazas más en ese ayuntamiento. Señor alcalde, siempre lamenta las inversiones en asuntos sociales, como pasa con tantas otras materias. Y es una pena que cuando actúa como alcalde de Monforte, de Lemos siempre hable de competencias impropias. Pero cuando se trata de ganarse el apoyo de otros ayuntamientos de la provincia, como presidente provincial de la Diputación, prometa residencias de la tercera edad. ¿Por qué no insta la Diputación Provincial a que invierta en Monforte en asuntos sociales? Entrando ya en el contenido de su moción, no podemos votar a favor de los 2 primeros puntos, pues la Xunta no paga a los ayuntamientos o a las empresas, sino a las familias. Lo que costea es la matrícula de los niños, no el coste de mantenimiento de la escuela. Por lo tanto, carece de sentido. Sin embargo, sí podríamos votar a favor del punto 3, pues no nos podemos oponer a que se solicite una escuela de primer ciclo de educación infantil. Por ese motivo, le pedimos nos permita votar por puntos para poder votar a favor del 3. Muchas gracias. Muchas gracias, doña María Luisa. Segundo turno, doña Marga.
Voy a decir los puntos que antes no los dije, pero ya le advierto que vamos a votarlo en conjunto, no vamos a votar por separada los puntos. La votación de este pleno pide el siguiente acuerdo: instar a la Xunta de Galicia que asuma a totalidade do costo da Escola Infantil Municipal de Monforte de Lemos por ser unha competencia súa. Instar a Xunta de Galicia que, cando menos, abone o Concello de Monforte de Lemos o mesmo importe por plaza, 350 euros ao mes, como as escolas infantís privadas derivadas da gratuidade. Instar a Xunta de Galicia que construa unha vez por todas unha escola infantil da súa titularidade na cidade de Monforte de Lemos, cumprindo deste xeito unhas das liñas de acción do Pan Concilia, programa de apoio á natalidade da Xunta de Galicia, construindo unha rede galega de centros de educación infantil de 0 a 3 anos sostidos con fondos públicos, articulada e de calidade, como recurso educativo e de prestación de servizo ás familias monfortinas, familias galegas. Digo que van a ser os 3 puntos completos porque non ten sentido decir isto sí, isto non, outro non, é todo. Porque é unha pena esa maneira de gobernar que ten a Xunta. A veces penso, non queren, non saben máis, pero é algo de que estou segura. Non van facer ninguna guardería. Non van facer ninguna guardería porque non está no seu ADN. A súa forma de gobernar é outra, subvencionar as privadas, que se fagan guarderías municipais, que estén financiadas por parte da Xunta. E chegados a este punto, queremos xugar na mesma liga e cas mesmas condicións que teñen as guarderías privadas. Subvenciones que a guardería privada máximo serían uns 160.000 euros por ano e a municipal 80.000 euros. En Monforte. E actualmente estimamos que para este ano serán uns 48.000 euros. A discriminación é clara e, ademais, moi cuantiosa económicamente. Pero aquí está o Concello de Monforte financiando a súa guardería municipal. Como lle gustaría un pouco de empatía, como me gustaría un pouco de empatía por parte de todos os concelleiros desta corporación en un tema tan sensible como este. Quero dar as gracias a quen apoia a moción e pensan en os nenos e nenas de Monforte e nas súas familias. E a quen non apoia que se faga ver, porque non ten un solo argumento para votar en contra. Repito, e aquí, saben para que estamos todos nós? Estamos para resolver problemas, non crealos. E desde este equipo de goberno seguiremos traballando para que os nosos ciudadanos tengan os mellores servicios. Grazas. Moitas gracias, don Germán. Renuncio ao turno, don Emilio. Renuncio ao turno, doña María Luisa. Tamén renuncio ao turno. Turno de peche, doña Marga. Solamente quero decir unha cousa. Si se quiere, se puede. O que hai que ter é vontade. E quero acabar con unhas preguntas para que faga reflexionar os que votan en contra da nosa moción. Podía haber tenido Monforte unha guardería pública da Xunta de Galicia? A resposta é sí. Tiña a Xunta de Galicia financiación para construir guarderías? 32 millóns que transferiu o Estado. A resposta é sí. Que fixo a Xunta cos cartos que tía para construir as guarderías? Pois consideraron que era mellor devolvelos, porque palabras textuales do noso presidente, o señor Rueda. Los damos para outras comunidades que les haga máis falta. La respuesta es, no hizo nada. Le preguntó a los ciudadanos de Monforte antes de devolver el dinero que no era de él, sino de los ciudadanos que pagan os seus impostos para ter servizos públicos de calidade. Se aquí nos fixera falta unha guardería cando tomou esta decisión tan arbitraria e surrealista. Aquí a resposta é non lle preguntou a nadie. Conclusión, aquí non temos unha guardería pública. Quero dar as gracias aos grupos que apoian e seguiremos loitando pola guardería. Moitas gracias. Moitas gracias, doña Margarita. Bueno, don Germán, solo para aclarar un tema, vostede dixe que colléramos non sei que con moita alegría no Río Cabe, non collemos nada. Infórmense vostede ben, porque nós non collemos nada no Río Cabe, o único que facemos no Río Cabe é limpiar o pabellón, si, escoita a súa grabación, verá. E cada que facemos é limpiar o pabellón cando usamos, porque é dos pabellóns que utilizamos en virtud do acordo entre a Xunta e a FEGAN para as entidades deportivas. Por tanto, de eso, pues nada. E logo, usted sempre dice, se non fai Xunta, fagan ustedes. Mire, non, deixarse de cachondeos,
Aquí cada administración ten unha responsabilidade e que la cumpla. Que la cumpla, Porque, que eu sepa, o Concello de Monforte, ni agua. Solo o que está obligado, que non pode evitalo. Ni agua. E non é porque non se haya pedido, Non é porque non se haya pedido cousas. Pode traer unha ristra donde denegan subvencións que pedimos dicindo que non alcanzan a puntuación. Que é raro que só alcanzan as dun lado, non alcanzan as do outro. Podría ser que algunhas non alcanzaran, pero bueno. Bueno, estar de acordo, don Emilio, co que vostede dixo, mas a de cada un se expresa como quere, pero no fondo totalmente de acordo con vostede. E agradecerle. E doña María Luisa, a verdade é que a mí me dá un pouco, sabe que teño moito aprecio, xa teño moito aprecio, pero usted fai un papelón aquí que vaya por Dios. É un papelón que vaya por Dios. Mire, o primeiro que ten que saber é que hai unha cousa que se chama exclusividade. Mire ben o do dicionario. Unha cousa exclusiva é que é exclusiva. E no estatuto e na lei dicen que é unha competencia de 0 a 3 anos exclusiva da Xunta de Galicia. 0 a 3 anos son as guarderías, escolas infantiles, como usted quere chamar. Exclusiva. Que pasa? Que no Concello de Monforte, na etapa dun alcalde que se chamaba don Nazario Pín, se fixo esa guardería e mantuvo o goberno do Bloque e mantén o goberno do PSOE. Queremos colaborar? Sí, pero a competencia non é nosa. E o que non é admisible é que a segunda cidade da provincia de Lugo a Xunta non se digna ter unha guardería da Galiña Azul ou da Galiña Roxa, me dá igual o color que lle queira poñer, pero unha guardería pública. En Monforte non a ten, algún concello daqui de redor sí que o ten. Xa mira a mí que motivo hai para que teña e nós non. En segundo lugar, nós non vamos a asumir competencias da Xunta de Galicia. Nin en isto, nin en atención temperá, xa yo dixen 50.000 veces. Porque en Burela, no hospital de Burela, porque además a lei dice claramente que ese servicio ten que ser prestado en un centro hospitalario, pois en Burela sí que o teñen. En Lugo tamén o teñen. En Monforte, por que non? Se además temos o espacio. Que queren castigar a Monforte? E a lei dice claramente que ten que ser prestado ese servicio en un centro hospitalario. Que despois utilizan ustedes cousas por aí adiante, é como cousas que hai sin licencia. Igual. Pode dicir o que queira, darlle a cabeza, non collen ustedes unha tortícolis que sabe que teño razón. Mire, fala vostede das residencias. A ver, usted informes, home. Desde que eu sou presidente fai 6 anos, non se ampliou ninguna sola residencia da rede de residencia. Ni unha. Había 18 comprometidas e eu manteño o compromiso. Os compromisos hai que mantelos cando se goberna. Iso está comprometido e irán pouco a pouco hasta chegar a esa rede de 18 residencias. Mais non, porque é inasumible. Inasumible. Sabe usted, deixe de facer todo, ademais. Inasumible. Eso, por lo tanto, que lle quede claro. Segundo, xa lle dixo a compañeira, oiga, pero hai que ter pouca vergonza, de verdad, política me refiero, hai que ter pouca vergonza política. Como é posible que ustedes non fagan guarderías e devolvan ao Estado 22 millóns de euros que tiña para guarderías, que lles pasou o Estado para guarderías, e renuncian a facer as guarderías porque o seu modelo é privado. Eu escoitei dicir ao presidente un día, sí, dixo que non era o seu modelo. Escoitei dicir que non era o seu modelo. Claro, o seu modelo que é? O privado. Bueno, pois non é o público, os servicios públicos. Así que non me veña usted a min con esa historia aquí de que Sober, bueno, Sober tendrá as súas cousas. Quero eu a Sober o día que non teña la patita esta detrás, como pasa en outros sitios, como lle pasa aos concellos do Partido Socialista, algún día chegará, eso non é eterno, non é mal que 100 anos dure, nin por poucos aguante. E como fai a Xunta cando fai estes servicios que tú lle escolles, e despois tú contratas ao personal e te quedas con ellos e deixa de subvencionarte? Que pasa? Que ese concello queda cargado con ese personal e con ese servicio. E se hai que indemnizaros, indemniza o concello. Claro, o que ten que facer a Xunta é exercer as súas competencias. Non subvencionar para que as súas competencias le fagan os demais. Eso é inadmisible. Inadmisible. É como se agora quixera que nos darnos unha subvención para gestionar o hospital. Pero que tontería é esta? Ou unha residencia. Se é competencia túa, exerce a túa competencia.
E das competencias municipales, axúdalles, dalle subvencións para axudar as que son competencias municipales. Pero, home, querer sustituir a túa obligación dándolle unha migaja ao Concello para que che asuma a túa competencia, home, por favor, hasta aí podíamos chegar. Así que, explíquello se quere aos seus superiores políticos, pero, desde logo, iso, mentre eu sea alcalde, no Concello de Monforte, non se vai a producir. Podrán decir o que queiran, poñer exemplo de Sober, o que usted queira. Pero nós non imos a tragar por eso. Por qué? Porque ten obligación a Xunta de facelo. Ten obligación legal. E que nós incluso, entre que quixéramos facelo, teníamos que pedirle permiso á Xunta. Igual que hai que pedir permiso para as residencias. Para poñer unha residencia en marcha hai que pedir un montón de permisos á Xunta de Galicia. Un montón. Varios permisos. Por tanto, doña María Luisa, eu sei que a usted tocou facer este papel. Encargarlo e fixo, con dignidade, pero o que dixo non ten nada que ver coa realidade. Así que, sinto moito, vamos a someter a votación este punto número 5, que é unha moción do Grupo Socialista sobre reclamarlle á Xunta pois que nos asuma os custos da escola infantil, igual que lle paga aos privados a totalidade, porque nos la paga nos tamén, que menos, para que as familias e o Concello de Monforte teñan o mesmo gasto que cando é unha privada. Bueno, sometemos a votación. Votamos. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? Non hai. Abstencións? 4 abstencións. Queda aprobado esta proposta. Pasamos ao punto número 6, que é outra moción do Grupo Socialista para instar a Xunta de Galicia a respaldar o Pacto de Estado fronte á emerxencia climática, en definitiva, por o tema dos lumes, dos incendios. E imos acumular o debate desta iniciativa con un punto número 9, que é unha moción do Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galicia no mes de agosto. Dictamen da Comisión para os dous puntos. Para o punto número 6, o dictamen é favorable a... De 6 a 9. Sí, para o punto número 6, o dictamen é favorable á proposta, con 6 votos a favor do Grupo Municipal Socialista e 3 abstencións do Grupo Municipal Popular, do Grupo Municipal do BNG e do Grupo Municipal Experto Monforte, Grupo Mixto, que se somete a decisión plenaria. E o asunto número 9, o dictamen tamén favorable á proposta, co voto a favor do concelleiro do Grupo Municipal do BNG e coas abstencións do concelleiro do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal do Partido Popular e do Grupo Municipal Experto Monforte, Grupo Mixto, e que se somete a decisión plenaria. É do Pacto de Estado. No, xa está. Gracias, señor secretario. Como primeiro está registrada a do Grupo Socialista, tal como está no orden do día, pasa a expoñérola doña Gloria Prada. Gracias, presidente. Muy buenas tardes a todos y a todas. Bueno, o Pacto de Estado fronte á emerxencia climática é unha iniciativa que impulsa o Goberno de España para dar resposta aos impactos cada vez máis extremos do cambio climático. Cun espírito de país con ambición e vocación perdurable, o acordo debe de transcender os ciclos políticos e as diferencias territoriais, co fin de reforzar a capacidade de adaptación, mitigación e resposta e recuperación ante os fenómenos climáticos. Un pacto que se fundamenta no coñecemento científico, a anticipación e a cooperación institucional co obxectivo de protexer a cidadanía, a nosa economía e a rica biodiversidade española. Para iso propón un marco compartido de compromisos que garantan o interés xeral e o ben común, que transitan dende a xestión da auga e dos montes a prioridade das persoas máis vulnerables, a disposición das mellores condicións de traballo para os servizos de emerxencia ata un desenvolvemento dunha nova cultura de prevención.
Son nos últimos 5 anos as choivas torrenciais e as danas rexistradas no noso territorio aumentaron un 15%. As secas e as ondas de calor fixéronse máis intensas e duradeiras e a superficie afectada por incendios medrou un 80%, provocando a morte de máis de 20.000 personas. Ademais, causaron perdas materiais duns 32 millóns de euros na última década, o mesmo que a Administración Xeral do Estado dedicou á educación pública nese período. España é un dos países do mundo máis vulnerables aos impactos do cambio climático. A comunidade científica demostrou que esta clase de fenómenos climáticos extremos serán máis frecuentes e severos nos próximos anos, máis que aínda estamos a tempo de evitar que escalen e de reducir os seus impactos sociais, económicos e medioambientais máis graves. É por todo isto que o Goberno propón un pacto de Estado fronte á emerxencia climática, destinado a reforzar os mecanismos de adaptación, mitigación, resposta e recuperación de todas as administracións públicas ante eventos climáticos extremos e que, a noso xuízo, debería impulsar 10 compromisos prioritarios que son os seguintes. Primeiro, avanzar cara a un modelo de xestión forestal adaptado ás realidades sociais, económicas e climáticas do século XXI. Despregar unha resposta nacional para a resiliencia hídrica, que aumente a resiliencia das nosas vilas e cidades ante inundacións e secas. Terceiro, protexer a cidadanía das ondas de calor. Cuarto, establecer un sistema de axudas económicas, incentivos fiscais e servicios reforzados no medio rural para potenciar o seu poboamento, robustecer a súa contribución á protección e restauración da natureza e favorecer a súa adaptación aos diferentes escenarios que expón o cambio climático. Quinto, potenciar as contribucións do sector forestal e agropecuario, a prevención e mitigación de eventos climáticos extremos. Sexto, crear 2 fondos con recursos nacionais e autonómicos. Sétimo, manter de forma permanente os medios técnicos e humanos necesarios para combater eventos climáticos extremos. 8. Impulsar a creación dunha Axencia Estatal de Protección Civil e Emerxencias para mellorar a coordinación e a toma de decisións por parte das administracións públicas no novo contexto climático. 9. Promover unha cultura cívica da prevención e reacción. 10. Acelerar a transición ecolóxica en España e exixir á Unión Europea unha maior ambición. Este ano batéronse récords de temperatura. O informe anual da EME confirma esta tendencia. 2024 foi o terceiro ano máis cálido desde o ano 1961 e xunto co ano 22 e ano 23 forma unha secuencia de anos excepcionalmente cálidos. A temperatura media aumentou 1,69 grados dende o inicio da serie histórica. As choivas torrenciais e a evolución dos incendios forestais cara a fenómenos máis intensos e imprevisibles son síntomas dun sistema climático alterado. A ciencia confírmao. O vínculo entre o quecemento global e a virulencia dos incendios é indiscutible. A xestión reactiva dos incendios xa non é suficiente. Urxe centrarse na prevención, na restauración da paisaxe e na adaptación ao novo contexto climático. Ademais dos danos ecolóxicos, estes incendios afectaron infraestructuras, vivendas e cultivos, obrigando a evacuación de poboacións enteiras e xerando importantes custos nas tarefas de extinción e recuperación. A magnitude das áreas queimadas, máis de 380.000 hectáreas, e o impacto social e económico subliñan a urxente necesidade de fortalecer as políticas de prevención, vixilancia e resposta a este tipo de emerxencias.
Isto foi obxecto de debate por parte dos grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia. Ten que rematar. Gracias. Continúo na Continúa próxima. con o segundo turno. Don Emilio, seu turno para expoñer a súa iniciativa. Grazas. Respecto á decisión de acumulalas, mas, ainda que versan de algo parecido, non ten nada que ver unha iniciativa coa outra. Entonces, no último turno, expoñerei o posicionamento con respecto á moción súa do Grupo Socialista e agora vou a falar do noso libro. Eu vou empezar polos acordos que aquí temos este pleno. Despois, se chega o tempo, iremos explicando os motivos que creo que están de sobra justificados na documentación, pero para que a xente que está aquí presente e o que nos están escoitando sepa de que estamos a falar. Os acordos, o primeiro é instar a Xunta de Galicia a inmediata posta en marcha dun fondo de recuperación económica, social e ambiental xunto a Estado para facer fronte aos danos da vaga de lumes. Este fondo deberá incluir axudas directas ata 200.000 euros para a construcción de vivendas e unha chega hasta 6.000 para autónomos, pequenas e medianas empresas e economía social coa mínima burocracia posible. O número 2.2 urxirá a Xunta de Galicia a pôr en marcha un plan de emprego verde de restauración ambiental das áreas afectadas que se centrará na restauración ecolóxica, a protección da biodiversidade e da recuperación dos solos. O punto número 3 demandará a Xunta a aprobación dunha moratoria inmediata das novas plantacións de eucalipto para reconducir a política forestal cara ao modelo de monte ordenado e multifuncional que xere riqueza e que sexa máis resiliente fronte aos lumes. O punto 4 instar a Xunta de Galicia a duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. O punto 5 é exixir o reforzo e profesionalización dos servizos de prevención e extinción, incluindo a creación de 70 brigadas móviles de vigilancia e dotación de medios e equipos adecuados para o ataque de grandes incendios. Tamén garantir a mellora das condicións laborais do personal de servizo. Punto 6, instar a Xunta que revise o marco competencial actual en materia de prevención e defensa contra os incendios forestais, nomeadamente en relación coa xestión das redes secundarias de faixas de biomasa, co obxecto de que sexa a Xunta quen asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares nas parcelas de propiedade descoñecida. 7. Demandar ao Goberno galego que impulse a revitalización socioeconómica do rural, promovendo a mellora dos servizos e o incremento do financiamento dos concellos e alternativas productivas sostibles que fomenten a mobilización das terras para a produción sustentable de alimentos. 8. Demandar a asunción de responsabilidades políticas por parte dos máximos responsables do Goberno galego, empezando polo presidente da Xunta, Alfonso Rueda, pola súa xestión absolutamente negligente por converter a vaga de lumes nunha auténtica catástrofe que podía terse evitado. 9. Adherirse ás mobilizacións convocadas. Isto xa chega tarde porque cando se fixo esta iniciativa, esta é unha iniciativa que se fixo a nivel nacional despois da vaga de lumes do que sufrimos en Galiza no mes de agosto, mais agora está en máis de actualidade despois do que pasou a semana pasada nos concellos veciños de Pantón e de Sober, donde tamén, se queremos velo desde un punto de vista estritamente monfortino, moitos monfortinos perderon tamén pertenzas neses incendios. En definitiva, a exposición de motivos fala de que o modelo que se está levando contra o lume demostrou máis unha vez que é un fracaso. A falta de planificación, de prevención de recursos eficientes por parte da Xunta converteu a situación nunha auténtica catástrofe. Isto podémoslo ver todos nos medios de comunicación, agás na televisión pública de Galicia, coa Cochou, ainda tuvo que comprar imaxes a terceiros porque debían estar moi ocupados, non sei en que, e podemos verlo todos o que pasou, a tristura co que moita xente se levantou ou non dormiu moitas noites velando das súas casas, e non é normal no tempo, por moito que os incendios sexan violentos, que é certo, que cambiaron o seu comportamento por culpa dese cambio climático, o abandono do rural, de moitas cousas, pero non podemos queixarnos, é que isto pasa porque hai esta serie de cousas. Isto xa o sabíamos antes de, e estamos esperando a que chegue o lume á porta para botarnos a mão á cabeza. Non é normal que pasou nun concello veciño.
no ano que estamos, que ardan casas por falta de medios de extinción. E pasou estes días na parroquia, repito, en Pantón, na parroquia de Budián. Arderon casas por non ter medios para extinguilo. E non botemos a culpa aos traballadores, nin aos empregados de brigadistas que fan o que poden co que teñen na man e o xeito que o fan. Podemos entender que cando foi a vaga de lumes do mes de agosto se desbordou de tal maneira que ao mellor os medios tuveron que vir de moitos sitios. Primeiro, incluso chegaron a pelotear a ver se era a culpa do Estado que non chamaron a tempo para que non lle mandara a UME, ou outro mandaron e non nos quixo, reclamando medios de extinción cando había medios, ou para entendernos, carrocetas paradas por non ter personal para telo. E non le dicimos nós, dentro do BNG, falan os traballadores que así o dicen. E isto hai que explicarlo á xente. É moi fácil despois regar con cartos e aproveitar para comprar concellos por aí no medio. Regar con cartos desde que arda. O que custou a extinción dos incendios e o que gastou, se o gastásemos en prevención, nin a mitad. Hagamos o tempo, despois seguimos. Moitas gracias, don Emilio. Don Germán. Sí, dende Desperta Monforte imos apoiar as dúas mocións, efectivamente, porque, bueno, no fondo veñen a falar deste grave problema que temos, que efectivamente, como ben dice Emilio, ten que haber un fracaso de modelo porque foi un desastre absoluto. Efectivamente, cambia bastante o que piden vostedes instar a Xunta de Galicia a aderirse ao Pacto do Estado do Goberno español e despois instar a Xunta de Galicia a implementar as medidas acordadas nunha comisión de estudo do ano 2018. A verdade é que o texto tamén ven un pouco tarde, un pouco manido, porque efectivamente nós xa tuvemos, en España, na Serra da Culebre, no 2022, pois xa houve volumes, no Caurel xa houve volumes no 2023, no 2024, libramos máis ou menos, porque 48.000 hectáreas non son poucas, pero non foron grandes lumes, pero sí que é certo que ahora no 2025, pois xa viron vostedes o que pasou en todos os niveis. Parece que se deixou arder, non, efectivamente, temos recursos, temos xente, pero temos cartos, pero o único que facemos ao final é que se deixa arder. É un contrasentido absoluto. E digo que non ten nada que ver porque efectivamente hai aquí a moción do BNG sí que trae unha serie de cousas específicas que se lle piden en este caso a Xunta de Galicia cas que nós estamos absolutamente de acordo. Decía vostede, e nós aproveitamos sempre que hai un cambio climático, é real, pero, por exemplo, Desperta Monforte trouxe aquí o tema de que o noso concello quede libre de eucaliptos e vostedes sempre dicen que non e falan de que, que é un tema económico e vostedes non están de acordo. Sin embargo, despois, hai lumes e sí que se acordan de sacar a palestra cousas que o mellor dende o 2018 xa tiñamos que ter activas. É certo que, como ben dice vostede moitísimas veces, se queres que algo non funcione, monta unha comisión, montanse moitísimas comisións, e nós non somos quen de sacar adiante todos estes temas. E despois, o que sí que temos que recoñecer é que estamos absolutamente sós, porque, efectivamente, por desgracia, coñecemos a moitísima xente que estuvo en estos últimos incendios, e se non é pola xente que se queda nas casas, as casas arderían moito máis, porque, de feito, moitos marcharon de Budián, aunque moitos tamén os colleu ali, e houve xente que ardeu dentro das casas, é un contrasentido. Leí outro día no xornal de Lemos, efectivamente, a compañeira Paula Vázquez Verao que decía que o mellor tiñamos que deixarnos de gastar tantos millóns en festivales, en feiras de viño, e gastar máis cartos no que o produce, porque efectivamente, agora por desgracia, hai moita xente que lle volou o lume. E o que temos que facer sempre todos é remar todos xuntos, que é o que pedimos nós desde aquí, como nos dá exactamente o mismo, de decir que se o fai mal a Xunta de Galicia ou que se o fai mal o PSOE, pois nós o único que lle pedimos é remar todos xuntos. E cando Desperta Monforte trae aquí algo tan sinxelo como que este municipio
quede libre de eucaliptos, pois vostedes, por exemplo, dicen que non, porque é unha actividade económica, porque dá cartos, e claro, ahora cada vez, efectivamente, vemos nas súas comisións informativas que cada vez dá moitísimo máis cartos, porque en breve vamos a sacarlle outro medio millón en multas moi tranquilamente de todas as sacas. Efectivamente, nós sí que pedimos unha ordenanza, pero vamos a ver se todos esos madereiros van a acabar por non vir nin siquiera a facer as sacas. E máis nada, gracias. Moitas gracias. Don Emilio. Boa tarde, presidente da Concepción. Boa tarde, presidente da Concepción. Concelleiros, funcionarios e público que nos acompañan. Como comentaba aquí o compañeiro do BNG, considero que estas dúas mocións, aínda que parecidas, son cuestións completamente diferentes. Unha cousa é falar de medidas para reducir o cambio climático e outra cousa é falar da vaga de incendios. Entonces, o que vou a facer é, no meu primeiro turno, referirme á primeira moción, a do Partido Socialista, que ten que ver con ese pacto de Estado para a emerxencia climática, e na seguinte, pois, responderei un pouco pois o que aquí se comentou respecto á vaga dos incendios. O quentamento global é un desafío a longo plazo que necesita de medidas e dunha transición enerxética intelixente, con medida consensuada, sin traumas e sen connotacións ideolóxicas, sen sinalar a uns como negacionistas e outros como iluminados e con moita ciencia de por medio. O Goberno do Estado, como tantas veces, somente se dedica a facer anuncios ocos e novos pactos, cando os vellos aínda están sen cumplir, como aquel Real Decreto do 2022, con aquela vaga de incendios que houve en aquel ano, co cual se pretendía impulsar un marco de acción común a nivel estatal e autonómico nun contexto de emerxencias e riscos crecentes derivados do cambio climático. Despois de 3 anos, acordáronse en plena vaga de lumes de aquel citado Real Decreto, porque a realidade é que non tiñan trasladado ás comunidades autónomas as directrices e criterios comuns para elaborar os plans anuais para a prevención, vigilancia e extinción de incendios forestais que contemplaba dito Real Decreto no seu primeiro artigo. Como vostedes saben, a nosa comunidade foi pioneira coa Estrategia Galega do Cambio Climático, ao establecer por escrito o compromiso de acadar neutralidade climática, sendo unha das prioridades do actual goberno. Na actualidade, e de acordo con esa estrategia, atópase en tramitación no Parlamento galego a Lei do Clima. Pretende esta lei establecer o marco e acadar a neutralidade climática, o marco para acadar a neutralidade climática en 2040 e reducir en un 75% as emisións de gases de efecto invernadero de aquí ao 2030. Pero hai máis accións que a Xunta de Galicia comete vinculadas ao clima, como o segundo Plan Regional Integrado do Clima 2030, que serve de guía para as políticas climáticas da Xunta e implica a todos os departamentos autonómicos, conta con 93 medidas e preto de 1.800 millóns de euros de financiamento, o Pacto das Alcaldías polo Clima e a Enerxía do ano 2017, 285 concellos adheridos, o 92% dos cales contan co seu plan de acción para o clima e enerxía sustentable, que é unha folla de ruta para mellorar a eficiencia enerxética, empregar fontes de enerxía renovables e reducir as emisións de dióxido de carbono, a Rede Local polo Clima, posta en marcha fai un ano, a rede ten como finalidade coordinar aos concellos para aproveitar sinerxias na loita contra o quentamento global e o intercambio de experiencias, e a Alianza Galega polo Clima, posta en marcha en 2022, con máis de 200 entidades público-privadas adheridas coa finalidade de conectar o tecido productivo e social para a loita contra o cambio climático. Consideramos que un pacto de Estado frente á emerxencia climática como que plantexan, promovendo a reforestación, a elaboración de novos plans hidrolóxicos, a creación de refuxios climáticos, incentivos vinculados á bioeconomía e agricultura, a creación de un fondo de prevención de riscos a resposta inmediata, incrementando a dotación de persoas e medios para facer fronte a alertas climáticas, a creación da Axencia Estatal de Protección Civil e emerxencias e plans de formación á cidadanía, require de financiamento. Financiamento difícil de establecer según os presupostos xerais. Os actuais seguen prorrogados e moito nos tememos que o do ano que ven van ir pola mesma liña. Financiamento que, ao fin e ao cabo, todo isto vai a salir dos petos dos cidadáns. Pero ben, non fai falla, total pasa como co resto de medidas que vostedes nos teñen habituados. Establecemos a medida do plan e endosamos o financiamento ás comunidades autónomas para que elas financien os seus recursos. E agora me dirá o mesmo que fai a Xunta por alcalde de Monforte. Pero bueno, isto é o conto de sempre. E despois falan de un pacto de cambio climático para reducir emisións, mentres o señor Sánchez non fai máis que utilizar o Falcon, helicópteros e coches oficiais. Falan de emerxencia cando o señor Sánchez non sacrificou ningún só día das súas vacacións para acercarse ás zonas que sufriron grandes incendios. Que queren que lles digamos? Vostedes
sempre igual. Consejos doi que para mí no tempo. Dende este grupo municipal xa lle manifestamos que o noso voto vai ser en contra a proposta que plantexa o Partido Socialista. E, por certo, en canto as medidas do ditame da Comisión de Estudo do ano 2008, levanse cumpridas máis do 80%. E teña presente que a recomendación final, número 123, que vostedes indican na súa moción, se cumprirá. Pero, como vostede ben dice, e nos dice os concelleiros desta corporación, o seu debido tempo. Moitas gracias. Moitas gracias, don Emilio. Me gusta o debate intenso. Me gusta. Non é debate intenso. Non ten vostede a palabra. Eso de pulsar o botón non lle vale, eh? Se facía algunha amiga súa en outro sitio e non lle valeu. Cando usted non ten a palabra non pode interrumpir os demais. Eu non interrumpín a vostede. Pero se preocupe que xa ido ao botón. Bien, dito eso. Segundo turno, doña Gloria. Gracias, presidente. Bueno, pues don Iván, ya que no tiene relación para nada la moción nuestra con la moción del Bloque Nacionalista Galego, que yo creo que el 99% sí que tiene relación, pero escuche lo que le voy a decir, léalo, escúchelo con atención. Mire, voy a continuar para terminar la moción anterior. Isto foi obxecto de debate por parte dos grupos parlamentarios no Parlamento de Galicia, nunha comisión especial de estudo e análisis das reformas de política forestal, de prevención e extinción de incendios forestais e do Plan Forestal de Galicia avaliando a experiencia acumulada dende o ano 2006 e especificamente a extraordinaria onda de lumes que sufriu Galicia por aquel entón en outubro de 2017. Aquela comisión emitiu un ditamen, publicado en setembro do ano 18, é dicir, hai xa máis de 7 anos, que foi votado a favor por unha amplia maioría do Parlamento, que contemplaba 123 medidas encamiñadas a realizar reformas estruturais de planificación da xestión forestal, a prevención e a extinción de incendios. A día de hoxe, a implantación cero patatero. Que provoca isto? O que estuvemos a vivir este verán en Galicia, en concreto na nosa comarca. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista somete a votación deste pleno para a súa aprobación o seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia a adherirse ao Pacto de Estado impulsado polo Goberno de España para dar resposta aos impactos cada vez máis extremos do cambio climático e instar a Xunta de Galicia a implementar as medidas acordadas no ditamen de comisión do estudo do ano 18 e que se convoquen a comisión para o seguimento do cumprimento das mesmas, tal e como recolle a recomendación final 123 do citado ditamen. Bueno, por outra parte, don Germán, a ver cuando remamos todos a favor, que creo yo que ya va siendo hora. Lo que sí voy a plantearle al alcalde a ver si le pedimos a la Xunta de Galicia las competencias en materia forestal. Y vamos nosotros aquí a gestionar todo esto, porque estoy viendo que somos los culpables de todo. Somos los culpables de los incendios de Quiroga, de Pantón, de todos los alrededores. Pero bueno, don Emilio sí que vamos a apoyar su moción, como no podía ser de otra manera, y efectivamente el escenario de incendios de este verano tiene profundas raíces. Entre ellas, nos gusta o no... Yo sé que al Partido Popular le cuesta mucho reconocer el cambio climático. Le cuesta muchísimo, pero esto se debe en gran parte al cambio climático que intensifica las condiciones extremas, al abandono progresivo de las zonas rurales, que yo creo que a ver si de una vez por todas llevamos a cabo, señores del Partido Popular, aquella famosa frase del expresidente de la Xunta de Galicia, el señor Feijóo, la legislación del rural. Yo espero que... Gracias. Vale, continúo. Gracias. É o terceiro turno. Don Emilio, segundo turno. Grazas. Vou mudar a orden porque, como anunciou aquí o compañero Pepe, que vai se dirixir deixo o último que anda para contestarlle, que seguro vamos ter que facelo. E vou a falar da moción do partido, do posicionamento do BNG ao respecto da moción do PSOE.
O BNG respalda un pacto de Estado fronte á emerxencia climática sempre que sea acompañado de compromisos reais e non quede nunha mera declaración de intencións. Galicia é unha das nacións máis vulnerables ao cambio climático, con territorio castigado polos incendios forestais, a erosión do chan, a perda da biodiversidade e a amenaza directa sobre sectores chave como a agrogandería, o mar ou a pesca. Compromisos concretos, financiamento garantido, xustiza territorial e social, defensa do noso modelo productivo, participación cidadá e transparencia. En conclusión, o BNG está a favor dun pacto de Estado fronte á emerxencia climática, mas non dun pacto baleiro. Nosotros respaldarémolo se significa máis democracia, máis xustiza, máis social, máis futuro para Galicia. Nosotros temos que, cando falo destes compromisos e financiamento, pois falaría do compromiso concreto, falaba o pacto debe fixar obxectivos medibles de reducción de emisións, transición enerxética e a protección da biodiversidade con prazos claros e mecanismos de control. No financiamento garantido falamos de que non hai políticas climáticas sen recursos, exigimos un fondo estable que asegure investimentos en enerxías renovables, mobilidade sostible, rehabilitación de vivenda e residencia rural. Cando falamos de justicia territorial e social, Galicia non pode ser un só territorio extractor para producir enerxías e exportalas en retorno. O pacto debe de garantir beneficios directos para a poboación galega, tanto en prezos de electricidade como en emprego e innovación. Cando falamos da defensa do noso modelo productivo, falamos de que a transición debe respetar e reforzar a soberanía alimentaria, a pesca, o rural vivo e as comunidades locais. Reclamamos políticas que apoien o sector primario e a gandería extensiva, claves para frear incendios e fixar poboación. E cando falamos de participación cidadá, falamos de que a loita require implicación social. O pacto debe recoller mecanismos de participación da ciudadanía, entidades sociais e comunidades científicas. É certo que tampouco sabemos, máis co que trae a iniciativa, que ben é moi xenérica, moi por enriba, pero non trae realmente toda a documentación. Obviamente, estamos nun pleno dun concello e tampouco sabemos cal é a letra pequena para entendernos. Pero, en todo caso, ese pacto do Estado é certo que non debe de ser xenérico para toda España. Pasa como en outros temas, como pode ser transportes e demais. Galicia ten unha forma de ser concreta e que debemos de entendela como tal. E ese pacto, quero pensar que no caso de Galicia será específico, porque sabemos como a dispersión poboacional, a masa forestal e demais, que ten que estar recollida nese pacto. Nosotros votar a favor da iniciativa non nos supón ningún problema, ainda que despois, a nivel do Estado, haxe que puntualizar esas cousas e é o noso posicionamento. Moi ben, moitas gracias. Don Germán, segundo turno. Sí, moi brevemente. Bueno, nós vamos a seguir pensando que efectivamente temos que remar todos xuntos. É o que entendemos que vostedes non se poden molestar, porque o que non pode ser que sexa todo culpa da Xunta de Galicia, nin todo culpa do Estado. Pero vostedes ven como nós, que aquí pasa calquer cousa, e ninguén asume ninguna responsabilidade nunca. Todo o mundo está falando de revitalizar o rural e non hai nada disso. É que efectivamente todo o mundo sabe que os incendios se apagan no inverno, pero non estamos facendo suficiente, porque efectivamente isto a nivel España, a nivel Europa, e a nivel Galicia, bueno, pois por suposto. E despois, efectivamente, pois pedimos transparencia, que se traballe con protección civil, efectivamente, que se erradique o tema dos eucaliptos, que vostedes sempre están en contra, traballar tamén desde os municipios nas franxas de biomasa, facer un plan de emerxencias da Ribeira Sacra, pois todas esas cousas. Entonces, cando todos rememos xuntos, seguramente que nos vai ir moito mellor. E así, o único que se fai é que un lle botan as culpas aos outros e, bueno, efectivamente, traen estas mocións que veñen moi ao caso, claro, por suposto. Pero isto hai que facelo continuamente, non só cando pasan estas desgracias, máis non. Moitas gracias, don Emilio. Gracias de novo. Un inciso sobre a moción anterior, señora Gloria. Non podemos confundir, non é que seamos negacionistas, porque parece que nos tachou de que nós non creemos no cambio climático. O que hai que diferenciar o que é o cambio climático do quentamento global. É unha cousa que ten moi claro. Se por eso dicía, moita ciencia. Sobre todo o que hai que ter é ciencia e deixar as ideas partidistas ao lado. E isto cando se fala do clima, hai unha frase que li un outro día. Cando se fala do clima e de como foi o clima na historia, isto é como quen va cando un vai conducindo e mira polo retrovisor. Os metros que están cerca se ven moi próximos, pero o que queda moi atrás queda moi difuso.
E o clima instrumental é do ano 1850, que é onde empeza a haber registros. Daí para atrás son todo moitas deduccións, investigacións que determinan como foi o clima daquelas, e estarán de acordo comigo, porque iso é unha cousa que todos máis ou menos sabemos, todos fomos á escola, e sabemos que dos 4.600 millóns de anos que ten a Terra, sufriu 7 glaciacións. E estamos na sétima era glacial, e senón algún dos que está aquí, dos concelleiros que están aquí, me pode corrixir se isto non é certo. E a tendencia é sempre o enfriamento. E hai unhos ciclos de quentamento, enfriamento, quentamento, enfriamento. Entonces, non é o mesmo, estamos falando dun cambio climático, pero bueno, estamos falando dun quentamento global. Dito isto, que para isto, bueno, se poden ilustrar moito, poderíamos estar debatendo desto cantidad, e posiblemente científicos, tamén un montón deles. E despois, bueno, un apunte tamén referido a isto. Aquela de... O tiña aquí anotado un pouco, porque sabía que me iban a acusar un pouco de non creer no cambio climático. A pequena idade do xeo que tuvo lugar alá por o ano... bueno, que rematou no ano 1850. Pequena idade do xeo onde houve un enfriamento e agora volvemos a estar en outro período de quentamento. Vamos a pasar ao tema, voume centrar ahora xa, que me queda pouco tempo, no tema da vaga de lumes. Me pareceu entenderlle ao señor Germán que había morto alguén dentro das casas. Bueno, me pareceu, houve xente que ardeu dentro das casas. Apuntei no aquí literal porque, bueno, creo que, gracias a Dios, non houve ningunha morte. Neste punto temos que poñer en valor o extraordinario esforzo realizado por todos os efectivos desplegados das diferentes administracións, aínda que a algúns lle parezcan poucos, grazas á súa entrega valentía e a dos centros de voluntarios e veciños que colaboraron activamente. Gracias a todo eso salváronse vidas humanas, por eso que non houve que lamentar ningunha morte, e protexeronse vivendas e minimizáronse os danos que poderan ser moito maiores. Evidentemente, a vaga de lumes foi colosal, por moito que se diga, moitos brigadistas, incluso na prensa outro día, ayer ou antes de ayer, saliu unha brigadista onde comentaban, e outros brigadistas comentaban que dos 20 anos que levaban traballando nunca habían visto a potencia e a virulencia que tiñan os incendios deste ano, motivados en parte por aquela combinación de temperaturas extremas, fortes ventos e unha seca prolongada que reduciu de forma alarmante os niveis de humedade do solo e da vegetación, circunstancia todas elas que favorece a propagación dos incendios. Temos que ter en conta que sempre que ven un xuño moi seco, xeralmente a vaga de incendios suele ser grande. Propoñen bueno, podo seguir, me deixan turno, porque como han xuntado aquí un montón de... O tempo aí para todos igual, eu cortei aos compañeros, o sea que... Bueno, porque propoñen a creación dun fondo... seguro que axusta máis. Bueno, Gracias. Se rematou, van 20 segundos por encima. Gracias. Doña Gloria, Gracias, alcalde. Mire, don Emilio, yo le voy a decir que a juicio de este equipo de gobierno y de los socialistas de Galicia en general, lo que tiene que hacer la Xunta con urgencia es implementar de inmediato un plan integral de restauración ambiental y socioeconómica de las áreas afectadas por los incendios con medidas urgentes y reales. Y debe también implementar o poner en marcha un plan integral para recuperar la actividad agraria y forestal y combatir la despoblación con especial atención a las zonas de montaña, lo que le decía antes, que sea ya la legislación del rural y nada más. Y reformular el modelo de prevención y extinción mediante la implantación de un operativo de prevención y extinción único y profesional, no contratarlos 4 o 5 días al año para estas cosas, y dotarlo de recursos humanos y materiales suficientes y con capacidad para operar durante todo el año. Y ampliar la superficie incluida bajo la protección de las franjas de gestión de biomasa secundaria y revisar el actual marco competencial en materia de prevención y defensa contra incendios forestales, de modo que la Xunta de Galicia asuma directamente la ejecución de las tareas de limpieza y mantenimiento de estas áreas de protección cuando no están garantizadas por los titulares. Y desarrollar e implementar planes de autoprotección y evacuación para todos los centros poblados en zonas de alto riesgo con la participación activa de los barrios y municipios. Cumplir estrictamente los plazos de ejecución de las obras de prevención que deben finalizar
antes de junio de cada año. Elaborar planes de gestión de recursos forestales en todos los distritos y presentar al Parlamento de Galicia en el plazo de 3 meses un proyecto para la distribución de los recursos de extinción de incendios existentes en la comunidad autónoma, los refuerzos necesarios y la distribución territorial ajustándose a la incidencia de los incendios en las regiones y distritos y a los escenarios menos alentadores que presagia este cambio climático. En definitiva, que asuma sus competencias, que se ponga las pilas y que trabaje de una vez por todas. Muchas gracias. Muchas gracias, doña Gloria. Don Emilio, turno de peche. Gracias, moi brevemente. Ninguén nega o traballo das persoas que traballaron na extinción de incendios. Brigadistas, veciños, voluntarios e demais, ninguén o nega. Fálase de que é certo que nunca viran semejantes incendios nin semejantes condicións climáticas nesta vaga de lumes que houve tanto na provincia de Ourense, Quiroga, na Serra do Caurel e estes días en Pantón a Sober. Claro que non viran antes. Tampouco se vira cando ardeu o Caurel, dixeron o mismo. Nunca se vira. Tomamos exemplo, tomamos nota, vamos facer. 5 anos despois estamos no mesmo sitio. E as mesmas políticas. E non abonda con darlle agora a medalla de Galicia, ao mellor, para o ano que ven, os brigadistas e a xente que participou nos incendios. E, repito, vir agora co cheque e pagar, eso vale, eso hai que repoñer o que se fixo, porque a xente ten, perderonse, cando se fala de perderse vidas non é literal, perderonse formas de vidas, e non arderon xente, arderon casas con xente dentro. Casas con xente dentro. Que incluso se chegaran a despedir. Isto é moi triste. E é moi triste que ardesen máis casi 400 hectáreas, casas, animais, medios de vida, e que ainda siga a conselleira de Política Rural sin dimitir. E botando valores fora. Home, era claro que non tuvo a culpa que non lle prendeu o mechero, pero é que é responsable do que está a acontecer. Isto pasa en calquer país democráticamente ou avanzado e o día seguinte dimitiu un conselleiro do Partido Popular no seu día por a crise das vacas locas. Lémbrase? Hai anos. Pois isto que tiña o mínimo dimitir do presidente da Xunta, cando se non dimites, césate. Grazas. Moitas gracias. Ben, rematado o debate, si quero aclarar alguna cuestión. Don Germán, vostede, por moito que se empeñe, as competencias que non son dos concellos, non son dos concellos. Dei as voltas que queira. Poderíamos colaborar no momento dado porque temos a obligación como servidores públicos de facelo ante calquera emerxencia. Pero, hombre, non é a nosa responsabilidade. Non diría vostede a onde non vai a ninguna parte. Porque non é o Concello de Monforte, ningún Concello de Galicia, dos 313. É máis, non a teñen sequera as diputacións. Para máis telos os concellos. Hombre, por lo tanto, miremos, se a responsabilidade da Xunta habrá, se a responsabilidade do Concello é do Concello, e se é do Estado é do Estado. Para que ver quen é o responsable. Teñen as competencias transferidas ás comunidades autónomas, sí ou non? Bueno, pois mire usted para a comunidade autónoma. Goberne quen goberne, neste caso aquí, a Xunta de Galicia o Partido Popular. Pero non bote usted a culpa ao Concello onde non a ten. E fala vostede de que non propoñemos cousas específicas. Home, poñémolas todas. Todas. Aquelas que aprobou o Parlamento no ano 18 dunha comisión de estudio. O que pasa é que hai que ler ese documento, ver que propón ese documento e despois opinar. Claro que propoñemos todo. Cando decimos que se faga o que se acordou polo Parlamento gallego, por amplia maioría, creo que non fora por unanimidade, pero sí por amplia maioría, bueno, pois, hombre, estaría de acordo incluso o Grupo Popular. Pero nin eso fixo o Goberno da Xunta. Así que, digalle a usted a eles que se apliquen ese conto. Eu non podo cumplir o acordo do Parlamento. A Xunta sí. Porque además ten os medios, as competencias e os medios. Non pode usted comparar a Xunta de Galicia que ten 14.177 millóns de euros con unha diputación como a de Lugo que ten 126. Pero, hombre, a ver, onde vamos?
E logo, don Emilio, fíxome vostede alguna gracia, non? Fala da prórroga dos presupostos de Pedro Sánchez, este que é malísimo, pero resulta que a prohibición de Lugo menos mal que foi Pedro Sánchez, porque ustedes o único que don Emilio Iván, don Emilio Iván, o do PP, para entendernos. O do BNG estou de acordo co que dixo. Outra veces non, pero hoxe sí. Decíalle que vostede botei a culpa a Pedro Sánchez de todo, lógicamente, a estrategia que teñen para ver se os desgastan a chegar ustedes a Moncloa. E dicía, aferras ao poder. Hombre, e o señor Feijóo onde quere ir? Ao despoder ou ao poder? A ver onde quere ir? Bueno, dice vostede que prorroga 3 anos os presupostos. Home, que fixo Feijóo entre o 15, digo, Rajoy, entre o 15 e o 18? Non aprobou o presupuesto, estuvo 3 anos, desde o 15 ao 18, sin aprobar o presupuesto. Que, por certo, chegou á presidencia como chegou. Que vostedes ahora, cando foi de Pedro Sánchez, dixo, ni logo nos vamos a abstener. Mire que sentido de Estado teñen uns e teñen outros, verdad? Que sentido de Estado? E depois son ustedes os que traballan por España. Patriotas de bolsillo, joder. Perdón coa expresión, perdón. Retiro de última palabra esta última, era de joder. Bueno, dice helicópteros e coches oficiais. Oye, onde andaban os presidentes do PP? Onde andaban? Onde anda o señor Rueda? Anda en bicicleta ou vai no coche oficial da Xunta? Claro, é que dicen esas cousas de verdad é denigrar a política. E os ciudadanos sempre hai quen compren ese tipo de cousas. E calquer goberno, calquera de calquer país do mundo, pois anda en coche oficial. Pois claro, é o que quere que vai no seu coche e tiña que aparcar nos outros oficiales. Que é eso? Home, por favor. E fíxese, nós facemos todo mal. Pero que ainda non fixemos foi unha bota de Estado como o señor Aznar, don Emilio. Acórdanse vostedes a bota de Estado do señor Aznar? Eso sí que foi para a nota, que chamou a atención en todo o mundo. En todo o mundo. Por certo, invitados que estaban naquela boda pasaron pola Chirona. Invitados pasaron pola Chirona todos. Incluso ministros. Mire, o plan de extinción de incendios de Galicia, que se chama o Pladiga, o propio plan dice que hai que presentarlo no mes de outubro. Sabe cando presentou este ano a Xunta o Pladiga? En maio. Presenta a Xunta, presentou o Pladiga en maio e tiña que haber feito en outubro. E cando estaba, como decía antes o compañero, chamando que lle manden a UME, oiga, é que ainda non había contratado personal a Xunta. Ainda tiña máis de 200 personas sin contratar. E iso é responsabilidade de Pedro Sánchez, claro. Impediulle a Rueda contratar xente pos incendios. De verdad, hai que ter atrevimento para estas cousas, En fin, mire, colaboración, claro que tuvemos moita colaboración. Eu podo decir porque además viví na primeira persona. A colaboración da Diputación Provincial de Lugo, do Goberno da Diputación Provincial de Lugo, de BNG e PSOE, mandaronlle os lumes á provincia de Ourense, hasta que nos mandaron marchar que dicían que eran urbanos, nos querían. Pero depois que as protestas mandaron outra vez que volviéramos. Acordas ustedes esas cousas? Eu pensei que as mangueiras eran máis ou menos de bombeiros parecidas, e a auga tamén apagou o lume o mismo do rural que o do urbano. Pero bueno, eran urbanos, entón non lles gustaba terlos ali porque vían, non sabe? Entón, claro, espionaje non querían. Pero nós mandámoslle preto de 100 bombeiros a apagar os lumes. Mandámoslle máis de 30 bombas nodriza a apagar o lume. Mandámoslle 14 vehículos de mando a apagar os lumes. Postos todos eles a disposición do puesto de mando avanzado, que lle compete a Xunta de Galicia, lógicamente, de Xilo, que é a que ten a competencia. E todos os días a xerente do consorcio estaba en contacto co que levaba a gestión, a dirección do puesto de mando avanzado. Todos os días. Para ver a onde iban os parques de Chantada, o parque de Monforte, o de Sarria, Viveiro, Vilalba ou Borreiros. Todos eles participaron. Todos. E eu mesmo, non vou entrar na admisión que decía don Emilio, pero eu mesmo, todos os días, tiña un contacto coa conselleira de Medio Rural. Todos os días. Para falar justamente destes apoios que lles mandábamos e a onde iban, etc. Iso pode preguntar á conselleira se é verdade ou non é verdade. Por tanto, colaboración houve a toda. O que pasa é que a competencia da Xunta non é unha cousa que colaboremos. Pero, home,
a acción principal é da Xunta de Galicia. Por si non fai a Xunta, para que queremos? Que devolva as competencias e xa está. Que se declaren incompetentes, pero, hombre, non me diga a mí que este ano teñen máis de 1.000 millóns máis que o ano pasado do presupuesto de fondos do Estado. Gratis, sem gestionalos, Ustedes pasaron este ano de 13.000 millóns a 14.177 millóns de euros de presuposto. Home, digo eu que algún milloncijo desos dará para pagar os lumes. Digo eu, porque 1.100 e pico millóns dan para algo, Dan para algo. Así que, sinceramente, eu trasladaría a Xunta, home, que hai que facer algo co diñeiro que está nos presupuestos. A parte de pagar festas, que a súa presidenta provincial habrá que ver algún día onde saliron, pero está pagando festas por aí, comisións de festas, 30.000, 5.000, a ver como justifica ese diñeiro. Xa sei que é a través dunha empresa que presta servicios turísticos, xa sei, pero esas cousas quedan aí, esas cousas quedan aí. E algún día alguén pode, en fin, abrir unha ventana para que corra o aire. Igual alguén pode abrir unha ventana para que corra o aire. Bueno, eu creo que quedaron aclaradas as cousas que decían vostedes por aí, porque hoxe o doña Cati xa me dice que sí, que quedaron bastante ben aclaradas. Así que vamos a votar os dous puntos que tíamos, o 6 e o 9. O 6 que é a moción do Grupo Socialista. Votos a favor. 13 votos a favor, votos en contra. 4 votos en contra, non hai abstencións, queda aprobada. Grupo Popular en contra. Os outros partidos a favor. Votamos agora o número 9, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego sobre a vaga de lumes forestais. Votos a favor? 13 votos a favor. Votos en contra? 4 votos en contra do Grupo Popular. Queda tamén aprobada a proposta do BNG. Pasamos ao punto número 7, que é unha moción do Grupo Municipal do Partido Popular para condenar firmemente os incidentes e sabotaxes producidos durante o desenvolvemento da Volta Ciclista a España. Dictamen da Comisión, por favor. O dictamen é favorable, con voto a favor do Grupo Municipal Popular e as abstencións dos concelleiros do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal do BNG e do concelleiro do Grupo Municipal Experto Monforte do Grupo Mixto, e que se someta a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñernos a iniciativa, ten a palabra a dona Cati. Moitas gracias. Boa tarde a todos os concelleiros, os membros do Concello que están hoxe aquí e tamén o público que nos acompaña. A verdade é que ojalá fora así todos os plenos da Corporación Municipal, que houbera tanto público, que dá gusto ver esa motivación nos cidadáns. Antes de entrar a falar da moción que trouxemos neste pleno e tamén de por que fixemos esa autoenmenda, señor alcalde, é verdad que vostede ten a prerrogativa de poder aclarar puntos cando estime oportuno, pero falar da boda de José María Aznar ou das festas de Elena Candia, creo que eso non é aclarar nada. Entonces, ben, centrándonos na moción, como dixen, traemos unha autoenmenda na proposta de acordos. Nun primeiro momento, traxemos esta moción que tamén se presentou no Parlamento de Galicia polas diferentes incidentes que se aconteceron no desenrolo da Volta Ciclista a España, non só en Monforte, aquí afortunadamente a Volta Ciclista chegou a meta, pudo chegar a meta, pero noutros puntos do territorio, incluso en Galicia, non foi así. Por exemplo, un Mos tivo que rematar 8 kilómetros antes e todos temos na retina o que sucedeu tamén en Madrid. Parécenos que é unha mágoa que se den estas circunstancias, por eso presentamos esta moción. Non podemos olvidar que os deportistas que fan a Volta Ciclista a España é a súa profesión. Non son todos estrelas que ganan millóns de euros. Na maioría son persoas que teñen uns salarios de 30.000, 40.000 euros ao ano e que traballan todo o ano e se esforzan todo o ano para este tipo de probas. Por lo tanto, xa é un atentado ao seu desenrolo profesional, como sucedeu con algunha persona que se botou á rúa e que incluso tirou algún ciclista. Por iso creemos que tiña entidade suficiente para poder...
é que manifestarse está ben, pero hai que respetar o que pensamos os demais. Por favor. É que me dan a razón, ao final. Un momentiño, Cati, un momentiño. Non poden interrumpir a ningún concelleiro, nin utilizar grabacións aquí na sala, Está prohibido. Está prohibido e non se pode utilizar medios telemáticos aquí. Hai unha grabación oficial que está salindo en directo, senón tendríamos que desaloxar, eu non quero. Por lo tanto, hai que respetar a señora portavoz. A mí pode gustar ou non o que está dicindo, pero hai que respetarla. Así que, fagan un favor, de verdade, eu pido de corazón, continúe. Sí, moitas gracias, señor alcalde. Ben, como dixen, sí que nos parecía de bastante entidade porque, ao final, aunque Monforte terminou a volta ciclista, sí que se ensombreceu con as protestas que se sucederon. Pois, por exemplo, a retransmisión cortouse ao final e nin siquiera se puido ver a entrega de premios. A verdade é que nós apoiamos firmemente a decisión do alcalde como presidente da Diputación de invertir na volta ciclista na esa etapa que finalmente que finou en Monforte de Lemos porque permitía dar unha visibilidade da cidade moi importante e, ademais, foi un revulsivo na economía da cidade. Por eso, a liberdade de manifestarse, a liberdade de expresarse, por suposto, que ten que prevalecer, pero tamén ten que prevalecer o dereito dos demais para, neste caso, por exemplo, os deportistas, como dixen, desenrolar a súa actividade, en este caso, o Concello de Monforte, poder presumir de cidade ante os medios de comunicacións. Unha cousa non ten que ver coa outra. Por eso nos pareceu de entidade traer esta iniciativa. Sí que é certo que despois, unha vez anunciado a intención da Xunta de Galicia de crear un centro de menores estranxeiros non acompañados no edificio de Prodeme e sucederse ao lanzamento dun cóctel molotov no edificio, pareceunos oportuno, e dixémolo así na Xunta de Portavoces na que aprobamos a declaración institucional, facer unha modificación na proposta de acordos. E aunque o titular da moción falaba nas protestas na volta ciclista, si quixemos que na proposta de acordos non figurase nada da volta ciclista, sin saber que iba a haber tanta reivindicación no pleno. Pero creíamos que era o adecuado pola clima de crispación que había na cidade. Non retirar a moción, porque eso significaría amedrentarse. E creemos que nadie se debe amedrentar. Todo o mundo ten dereito a expresar a súa opinión sempre e cando non moleste o terceiras persoas. Por lo tanto, non queríamos amedrentarnos, pero sí queríamos facer un cambio, unha autoemenda á proposta dos acordos que fixemos, onde non se mencionara, por exemplo, as protestas da volta ciclista, ni tampouco o lanzamento do cóctel molotov, que foi absolutamente deplorable, pero sí queríamos condenar, en xeral, aqueles actos e incidentes que poidan ocasionar ese prexuízo. Entón, agora, na reta final desta intervención, como logo terei tamén máis tempo, simplemente vou a ler esa proposta de acordos, esa autoemenda das novas propostas de acordos que lle fixen entrega a todos os portavoces dos grupos municipais. Primeiro, condenar firmemente calquer acto violento e incidente que poida fomentar o odio e a crispación, así como danar a imaxe da nosa cidade fomentando que a liberdade de expresión non pode vir acompañada de actuacións que danen a terceiros ou prexudicar o correcto desenrolo dunha actividade. E o segundo punto, expresar o seu recoñecemento e gratitude ás forzas e corpos de seguridade, así como aos servicios de emerxencia, pola exemplaridade e profesionalidade que amosan sempre que existe un altercado ou incidente como os acontecidos no mes de setembro na cidade de Monforte. Pola nosa parte, de momento, nada máis. Gracias. Moitas gracias, doña Cati. Para explicar a súa posición, ten a palabra don Germán. Sí, boas tardes. Adiantamos desde Desperta Monforte que non imos apoiar esta moción, nin... Efectivamente, non teñen por que amedrentarse, faltaría máis, pero nós tamén estamos en contra dos actos violentos en xeral e tamén estamos a favor do bon funcionamento dos nosos corpos e forzas de seguridade do Estado. Os incidentes da Volta de Galicia veñen precedidos por un dereito que temos ás manifestacións pacíficas. É certo que o fin era que se tomasen medidas por parte de quen correspondese para expulsar a un equipo ciclista que o que está facendo é un branqueamento absoluto dun Estado xenocida, en este caso de Israel, e decimos xenocida porque tarde ou temprano todos vostedes van a recoñecer o mismo. Non é de fai 3 meses porque o diga o presidente do goberno, porque isto ven de fai 2 anos. É certo tamén que estamos absolutamente en contra dos atentados terroristas que perpetrou Hamás, pero é certo que tamén estamos absolutamente en contra de o que se está facendo a día de hoxe mesmo, pois terán morto 80 ou 90 gacetías.
Por iso non podemos estar de acordo con vostedes de antepoñer, en este caso, os intereses da Volta Ciclista a España ante o dereito pacífico que tuvemos para manifestarnos. E digo pacífico porque non sei onde estuvo vostede, pero nós na curva que estuvemos, que puxeron unha doble valla e que había un montón de xente, pois o acto foi absolutamente pacífico. É certo que despois se produxeron que nós non entendemos, baixo ningún concepto, como pudo ser que aquí, que efectivamente non había nin 30 nin 40 personas, porque esa forma que ten o alcalde tamén de falar de 30 ou 40, que por encima non eran de aquí, non é verdade, queda reflexado nas imágenes, porque efectivamente unha imaxe vale máis que 1000 palabras, pero sí que é certo que non houve ningún problema e despois houve 2 detencións. Si seríamos 1000 personas, 2 detencións, en Madrid 100.000 personas se pararon a Volta Ciclista e as mesmas 2 detencións. Aquí foi un acto absolutamente pacífico, a Volta Ciclista rematou e despois houve esos actos que efectivamente houve unhas detencións que nós non entendemos baixo ningún concepto porque non nos parece nin normal. E despois, efectivamente, todo se foi enredando porque sí que é certo que tampouco entendemos, en este caso, pois, como o alcalde pode decir que, por certo, a mí me gustaría que aquí públicamente, porque xa que vostede foi a radio, nós, desde Esperta Monforte, xa dixemos públicamente que pola parte que nos correspondía dende o goberno de Monfortino, pois pedirlle disculpas públicamente, en este caso, a Rosana Prieto, porque non é de recibo que o noso alcalde, querendo ser unha cidade turística como é, que vostede poida decir aquí que Rosana Prieto veo, a ver que pino veo plantar aquí. Non nos parece normal e a nos gustaríanos que aquí, en este pleno, vostede pois tuvera ben pedirlle disculpas. Tampouco nos pareceu moi ben o que dixo do noso compañeiro Loaces, porque efectivamente eu quero pensar que vostede tamén está absolutamente a favor de que esa guerra de Ucrania acabe e tampouco vin eu a vostede en Kiev. Entón, todas esas cousas non nos parecen normales e nós vamos a seguir reivindicándoas e, por suposto, tampouco podemos estar de acordo, en este caso, coa postura do PP de que diga que foron uns actos absolutamente reprochables, que efectivamente vostede agora o retira, que nos parece moi ben, e sí que é certo que estamos todos de acordo, porque, ademais, eso sí que estuvemos todos de acordo na Xunta de Voceiros, de que ese tema, bueno, pues esos incidentes co cóctel molotov, pues por suposto que son absolutamente reprochables, máis nada. Moitas gracias, don Emilio. Grazas. Eu, despois de ver outro día no Parlamento, como guardaban un minuto de silencio, que ninguén non saben o porqué, nun acto de funambulismo, o da moción, o das emendas é terrorismo, por non falar de algo de Palestina. Os condenar os actos do cóctel molotov xa fixemos unha declaración que asinamos todos e despois vai vir outra iniciativa ao pleno. O sea, o que non queren é falar das cousas. Vamos a cuestión. Dicía alguén que se atribui a varias personas, pero moita xente pequena en lugares pequenos, facendo cousas pequenas, poden trocar o mundo. A cidadanía, centos, nun 20 ou 30, como dixo o señor alcalde, había máis no resto da cidade que naquela curva, discutou Francisco Moure, protestando, manifestándose pacíficamente, aquí non morreu nadie, pacíficamente. En Palestina morren diariamente miles de pequenos e mulleres, aquí non, pacíficamente. En Monforte, noutros lugares da Galiza, en España, non cumpre a Gaza, pódese protestar daqui facendo cousas pequenas. Axudáronlle a abrir os ollos, xa que non tiñan abertos, o resto do mundo. E o mesmo xeito que serve para enseñarse ao mundo, a coñecerse ao mundo, tamén serviu para que moita xente, moitos países da comunidade internacional viso que pasaba na Volta Ciclista a España e non mire para outro lado. Miren ben, recentemente o Giro de Emilia, que organiza a UCI, escolliu a Israel Protect por seguridade. Ben pudo facer a Volta Ciclista a España. Porque se pudo facer por seguridade, e todos contentos. E acabou o tema, e acabou o punto. Pero non, por qué? Porque prevé só miran polo carto. A UEFA vai expulsar os equipos israelíes das súas competicións. A FIFA vai ver como encaixa o Mundial con os Estados Unidos, que aí xa veremos o que pasa. Falta ver o que fai a OLEP, a Euroliga ou o COI. Boten tamén un ollo a reunión que tuvo a semana pasada na ONU e o que xereou o movimento que se foi xerando. É certo que no Tour de Francia e no Giro, ao mellor non houve tantas protestas, que sí que as houve, non tan importantes, pero con eso ao mellor temos que mirar que, ademais de sentirnos orgullosos de Monforte,
por o que se viu na volta ciclista, que aquí acabouse a volta e non houve ningún problema. E falo de Monforte, porque o resto das etapas non vou falar delas, porque a tenor do que mentiron todos os medios de comunicación en Monforte, como para facerlle caso do que pasou en outros sitios, máis alá do que podemos ver na televisión. Disputouse esta etapa, como falaba, sin ningún problema. En ningún momento se puxo en risco a ninguén. A ninguén. Outra cousa é que quixeran que estivésemos todos ca roupa do domingo, coa raya pena do ollo, e cunha letreriño bienvenido Mr. Marshall. Se quere isto é outra historia. Igual era mellor estar orgullosos o conseguido, ainda que haxa quen pense que todo o que se fixo non serviu para nada. Non lle vou dar un simposio sobre o asentamento israelí en Palestina históricamente, porque nin tiño tempo, nin tiño gana de explicarlle a quen fai funambulismo para non recoñecer o xenorcidio. Como dixen antes, basta con ver o que pasou no Parlamento de Galicia. E que trae a pleno esta iniciativa para enfrontar o alcalde cas súas declaracións co que dixo o presidente Sánchez cas súas declaracións. Isto é utilizar dunha forma torticera o tema. Fala usted da volta ciclista. Ademais de ser un evento deportivo, é un negocio importante ou de relevancia, un negocio económico, de relevancia económica. Fíxese usted, hasta no 94 facíase no mes de abril ou maio, pero mudou de data precisamente para poder ter máis visibilidade e sacar máis rendimento económico. Con resto, o punto número 2, mire, que quere que recoñezamos? Que se cedera a policía no seu cometido? Porque aquí vimos todos, porque non é que o diga eu, ni o dio BNG. Vese, está claro nos vídeos como foi a cousa. Os incidentes peores foron desde que acabou a volta. Ou que quere tamén dicir que o ciclista que caiu na curva que foi por culpa dos manifestantes, que botaron serpentina no chan. No, caiu un señor arana no Corgo, porque un persona estaba no carro e cruzouse un garda civil e vese claramente como foi o garda civil que non quiso esquivar. Que pasa? Que todo o sistema mediático hai que buscar a forma de criminalizar a quen protestaba. Que repito, noutros sitios non sei como foi, porque máis ao lado que vimos na televisión, pero o que pasou ao final foi como unha persona, unha compañeira, por certo, que non van plantar pinos, que van comprar todos os días a Monforte, vive con nosotros. Esa persoa lle pide a identificación a un policía que remeter antes a paus contra a xente. A paus contra a xente. E non digo nós, está aí grabado. E, polo tanto, como era unha persona relevante dentro do corpo de policía, non levaba o número de plaquiña como os antidisturbios. E pidíronlle, e a cousa, pois, veremos como acaba. Non vou aquí non quero falar nin hipotecar a miña palabra, porque veremos como acaba as cousas no xulgado. E non imos a apoiar que se extralimiten porque alguén demanda en plaza que irá quedar de heroe e mallen unha persona ou en dúas e non vou dicir aquí afirmar por se acaso alguén quere ter en consideración, pero cabe a posibilidade de que houvese tamén policías infiltrados entre o público que montaran pisto. Cabe a posibilidade, pero bueno, se repito, cando sea o tempo de xulgado, pois haberá que ver. Por lo tanto, nós non vamos a apoiar esta iniciativa para nada e lembrar o recoñecemento que se está facendo deste tema a nivel mundial e o que queremos é que antes ou despois, pois, isto remate e a única forma que ten de rematar é que remate o xenocidio que está acontecendo en territorio palestino. Gracias. Por el Grupo Socialista ten a palabra o señor Torres. Moitas gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos os presentes. Portavoz, dona Catilló, de verdad, esto no entiendo lo que voy a contestar aquí. Usted hace una moción sobre la vuelta ciclista y ahora la propuesta es el cóctel Molotov y felicitar a las fuerzas de seguridad del Estado. A mí me gustaría saber qué tiene que ver esto con la vuelta ciclista. El cóctel Molotov, ni con las bicicletas. ¿Qué tiene que ver? ¿Qué tiene que ver? Yo creo que usted se metió en un jardín y le creció más, como dicen, pero que el jardinero sabe que ha sembrado. Mire, antes de entrar en el fondo del contenido de la moción, que tiene que ver básicamente con las protestas que usted decía que decía durante la llegada a la pura de nuestra ciudad, no sé dónde está el cóctel Molotov, que pidió el acuerdo, ni dónde está la felicitación. Va básicamente sobre eso. Permítame que haga una serie de consideraciones. La primera, muy brevemente, la importancia que tiene, por ser una vez más
de final de etapa de la Vuelta Ciclista, por lo que supone de promoción y publicidad para nuestra ciudad y para toda la Ribeira Sacra. Porque a estas alturas, todos ustedes saben que es un evento deportivo seguido por más de 90 países con una audiencia de más de 400 millones de personas, retransmitido por la primera televisión de España, con imágenes aéreas impresionantes de todo, donde se habla de nuestros monumentos, paisajes, nuestra gastronomía, nuestros vinos, con reiteración y hasta la saciedad. Por lo que ni que decir tiene que hacer un cálculo económico de la inversión en promoción que supondría un impacto publicitario de este calibre para cualquier administración sería directamente inasumible por estratosférico. Así que por este lado no podemos más que estar satisfechos con el resultado de la Vuelta, una vez más que somos protagonistas, de la que somos protagonistas nosotros. La segunda, lanzando con esto último, recordar que el hecho de que Monforte sea protagonista de la Vuelta, habiéndolo sido en 2021, es un hecho que creo histórico, 2 finales de Vuelta, año 2021-2025. Voy a ir al grano. Entrando en el fondo de la cuestión, también es cierto, en menor medida, que en otros lugares la noticia fue pues, por unas protestas que se produjeron en el transcurso de la Vuelta. Estas protestas se llevaron a cabo el día de la llegada de la Vuelta Ciclista en relación con el genocidio que sabemos que se está perpetrando en Gaza por parte del gobierno israelí. Y cuando digo todos sabemos, creo que deberíamos saberlo todos. Nosotros respetamos profundamente el derecho constitucional de los ciudadanos a manifestarse, a exteriorizar su descontento, fíjese usted, con cualquier situación, sea la que sea, y más aún cuando hablamos de un tema tan grave como el genocidio en Gaza. Por desgracia, es así. Reprobamos todo acto violento en cualquier ámbito, hasta en el del derecho de protesta, el derecho constitucional de protesta. Y, por supuesto, apoyamos la causa palestina y despreciamos desde lo más profundo de nuestra conciencia lo que se está haciendo con ese pueblo indefenso. Vuelvo a decir, genocidio que tanto les cuesta a ustedes decir. Doña Katy, portavoz, yo creo que el Partido Socialista ha demostrado ahí donde gobernó, porque lo importante son los hechos y estos demuestran que estamos a la cabeza de Europa en la toma de decisiones en apoyo al pueblo palestino y en la condena de esta atrocidad que se está produciendo en Gaza por parte del gobierno israelí. Un genocidio, insisto, a ver si les entra. En definitiva, nosotros vamos a votar en contra de su moción, desde las consideraciones que he expuesto y que no voy a abordar ya más porque no se trata aquí de un tratado. Insisto, desde las consideraciones que he expuesto y que creo que entran en colisión no solo con la moción originaria que presentó, sino con lo que tiene que ver el cóctel Molotov y la gratitud a las fuerzas con la Vuelta Ciclista. La verdad, no lo pillo, creo que es un pegote. Mire, vamos a votar en contra. Y le voy a explicar por qué. Porque usted plantea como contrapuestas dos posturas o dos planteamientos, llamémosle, que están superpuestos, dos acontecimientos que suceden en unidad de tiempo, que es las protestas y la Vuelta Ciclista. Pero no es preciso ni obligado disociar de forma excluyente uno del otro. ¿Entiende lo que le quiero decir? Se lo recuerdo porque usted viene aquí un poco con la idea subterfugia de que o Gaza o la Vuelta. No cuela. No es así ni parecido, que es a donde quiera llegar. Luego lo cambió por el cóctel de Prodeve y la felicitación a las fuerzas de seguridad del Estado. Tampoco sabe muy bien qué pega. Eso es un pegote que ha hecho de última hora para salir del lío. Del lío porque no cuela, Lo que sí le voy a decir, echamos de menos en su moción la más mínima referencia a lo que realmente importa, que es el genocidio de un pueblo indefenso, aunque simplemente fuera en esa referencia que hacen ustedes a título de masacre. De ahí nuestra postura sobre nuestra moción y doy por concluida mi intervención por primera vez con tiempo sobrante, mucho tiempo. Nada más he concluido. Por favor, non aplaudan, nin fagan ningún gesto de aprobación a nadie, nin de desaprobación. Moitas gracias. Doña Katy, segundo turno. Moitas gracias. Bueno, é que, señor Torres, demais voceiros das agrupacións municipais, nós non traemos aquí un debate sobre o genocidio de Gaza, que non temos ningún problema en empregar a palabra genocidio, a pesar de que vostede como jurista sabe que genocidio é un término xurídico que ten que denominalo así a Corte Xeral Internacional, que é por ese motivo polo que moitas agrupacións teñen as súas, digamos que os seus miramentos para falar da palabra genocidio. Pero non temos problema en decir que hai un genocidio en Gaza, que non se trata de eso. Non se trata, se hai que censurar a Netanyahu, nós desde o Grupo Popular de Monforte non temos problema en decilo. Nós é algo totalmente distinto. O que non queremos é que unha manifestación poida, ao final, interrumpir o desenrolo da actividade normal ou cotiá
de terceiros ou incluso a liberdade de expresión poida tamén interferir ou danar a integridade física ou material. En este caso, parecenos adecuado presentar esa autoemenda, señor Torres, porque, ao final, como vostede saberá, hai liberdade tamén para presentar autoemendas e para, na exposición de motivos, explicar por que presentamos unha autoemenda, aunque vostede tamén quere darlle así unha explicación torticera para non votar a nosa proposta de acordos definitiva. A nosa intención era facer unha proposta de acordos que fora moito máis neutra para que pudera ser votada por todas as agrupacións políticas. Pero, bueno, vemos que non foi efectivo, polo tanto, non pasa nada, era a nosa intención, pero non pasa nada. De todas formas, creo que, agora que o dixo tamén o voceiro do Bloque Nacionalista, que traemos esta moción, dixo que para confrontar o alcalde con Pedro Sánchez, eso dixo o voceiro do Bloque, nós non o dixemos, pero xa que o dixo, aproveito, xa que é curioso, porque antes comentou que tiña un papelón a miña compañeira Luisa por falar na guardería, tamén creo que ten vostede un papelón, porque mentras o seu presidente de filas fomentaba que a xente saíra á calle e interrumpir a volta ciclista, vostede tiña que defender que a volta ciclista tivera un final normal, como finalmente aquí en Monforte aconteceu. Polo tanto, tamén lle temos que decir que agradecemos que vostede, finalmente, sí que mostrara o seu interés en que a volta ciclista aquí en Monforte tivera un final adecuado. Por iso digo que nós o que queremos defender é que, independentemente de que a xente se queira manifestar polos conflitos bélicos que hai ao redor do mundo, que aparte paréceme que é admirable que a xente teña esa preocupación e que se manifeste e que así o faga saber, independentemente dese dereito que ten a xente a manifestarse, creemos, e repito, e por iso traemos esta moción, que eso non implica a interferir o desenrolo dunha actividade como foi a volta ciclista. E tamén, non só por Monforte ou pola imaxe que poida dar Monforte, sino polos propios ciclistas, que, aunque moitos puideron tamén terminar a súa etapa, a gran maioría, a verdade é que había nervios no desenrolo desa actividade deportiva. Gracias. Ten un turno de peche ainda, por si quer acabar o argumentario. Don Germán, segundo turno. Renuncio ao turno, don Emilio. Sí. Ben, mire, vostede que cree? Que os dereitos humanos se conseguiron regalando caramelos? Conseguíronse na rúa, históricamente, sin facer dano a ninguén. Que pasa? Falaba vostede dos ciclistas, tuveron centos de reunións e presión para sair a competir. Mas xa lle explicaron en máis dunha etapa que ao mellor había que darlle unha volta a isto. Hasta tal punto do que o equipo chegou a sacar dos maiores, como se fósemos tontos, o nombre de Israel. Igual que fai vostede que a iniciativa. Vamos mirar se la hacemos bien para todos, querendo esconder un elefante detrás dunha ovella. Isto son é así a cousa. Non vamos a falar, vamos a escéptica, políticamente, xa fixamos a declaración institucional ao principio sobre o tema do que pasou no Malvarón. Por lo tanto, xa estaba aclarado. A iniciativa ou se trae, se debate nos seus términos, ou se retira. E retirala non ten ningún problema. Non é dar paso para atrás, ni moito menos. É simplemente cada un fai libremente o que pode. E tamén convido a participar o vindeiro domingo na manifestación en Compostela a prol de Palestina, e se quere ver como se desarrollan os temas, pois ali verase que tamén é unha manifestación pacífica e non pasa nada. Xenocidio, sí, fala vostede xurídicamente, cada un de nós chamámoslo como queiremos, e é o que está pasando, e a comunidade internacional está mirando por outro lado. Dixeron todos, incluso o señor Borrell, e escoitei falar que nunca o pensei, pero bueno, pronunciouse xa fai tempo. A comunidade internacional na ONU é algo que non se pode deixar pasar. E queremos comparar, é que non acabou a volta en 3 días, por o tema isto, a mí non me fastidie. Se con isto se consigue mobilizar a xente, fanse ben, e non pasou nada. E a volta ciclista, ou Unipublic neste caso, que é quen coordina, pero a UCI, pudo haber expulsado este equipo. De feito, para o ano que ven, xa mandou antes do 15 de outubro, teñen que ter todos escritos quen son os patrocinadores e onde son. Porque pasou cos equipos rusos en todas as competicións. E non lle chegou cos equipos rusos, senón todos os equipos europeos que levasen publicidade de Gazprom quedaban fora de calquer competición europea.
Eurovisión e demais. Bueno, por non dicir xa históricamente que pinta un país asiático en Europa, pero bueno, esas son outras cousas que ven do outro lado. Por lo tanto, nosotros vamos a votar en contra disto. Por certo, se quere pois agradecer as forzas do Corpo do Orden do Estado o día 3 na Festa dos Ángeles Custodios de felicitios tamén da miña parte, que non vou a ir, felicitios tamén da miña parte, porque o que fixeron en Monforte pasáronse 3 pueblos e iso non vin en ningún outro, non vin outras imaxes na televisión en ningún outro sitio, nin en Madrid, que foi a cousa realmente, ao mellor, un pouco máis antes. Por lo tanto, van votar en contra e do Río Ambar Palestina vencerá. Gracias. Gracias. Don señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Muy brevemente. Señor alcalde, dice usted que la modificación la introduce para hacer una propuesta acorde y neutral. Yo, de verdad, ¿qué tiene que ver el cóctel Molotov, el agradecimiento a las fuerzas con la vuelta ciclista? ¿Dónde está la mínima concordancia entre esas cosas? ¿Qué tiene que ver? Y en segundo lugar, acorde y neutral. Mire, la neutralidad en estas cosas no es admisible. No se admiten posturas neutrales. O se está en contra de las atrocidades, del abuso, del terror y de la injusticia, o no se está. No hay términos neutrales ni términos medios. O se está a favor de que hay que estar o no se está. Nada más. Eso es todo. Muchas gracias, señor Torres. Turno de Peche. Cati. Moitas gracias, señor Iván Torres. Vostede tamén ten un papelón. Tiña que quedar ben delante do público despois das declaracións do seu alcalde na radio e despois de ver como a min, como afortunadamente se acabou a volta ciclista ese día aquí en Monforte de Lemos, pero sabe perfectamente como a min que noutros sitios foi peor e podería haber sido da mesma maneira. O que pasa é que agora queren quedar ben e desvían a exposición de motivos da moción, o que quere decir a moción, o conflicto. Que é certo que versaban as manifestacións sobre o conflicto, pero aquí non queremos debatir o conflicto, non estamos debatindo o conflicto, que xa dixemos anteriormente. Alégrome que se fagan esas manifestacións, señor Emilio, nos parecen ben, pero creo que é como se teñen que facer, ou como están facendo agora a xente que está no público. Ten dereito a estar no público, ten dereito a manifestar o que precise no momento que queira, non poden falar, como lle dixo o alcalde, pero si teñen dereito a estar. Entonces, nós contra eso non estamos. O que estamos é contra aquelas manifestacións que exceden o que é o dereito pacífico de manifestación. E eso sí que existiu, e eso sí que ocorreu. Por eso trouxemos a moción. E, ademais, xa para rematar, señor Torres, simplemente decirlle que, home, non sei por que dice que non entende unha conexión coa outra. Eu creo que quedou bastante explicado. Supoño que é para tamén envolver un pouco o debate, e demais porque eu creo que é unha persona o suficientemente inteligente como para entender o que lle escribo. Así que entendo que a súa maneira de falarme, decir que non entendía a conexión dunha cousa con outra, era, tamén, para darlle a volta ao debate. Pola nosa parte nada máis, quedou un mensaxe claro. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Brevemente, para decir unha cousa, vexo que lle sentou mal o decir que o señor Rajoy tamén prorrogou 3 anos presupostos ou que vostede fixera unha boda de Estado sin ser boda de Estado. Pero si é verdad que posiblemente o que eu me referín á boda de Aznar non ten moito que ver ca agricultura esta que se dice en política, digamos vostede que aclaraba dun Emilio, que aclaraba dun Iván, Emilio Iván, porque hai 2 Emilios, claro, hai Emilio e Emilio Iván. Bueno, que aclaraba o Iván do PP cando falaba do helicóptero do coche oficial de Pedro Sánchez, que tiña que ver ca cuestión. Que eu sepa, non tiña nada que ver ca cuestión. Pois se o PP fai iso, os demais tamén temos dereito a facer o mesmo. Mire, o goberno de España, ese malo malísimo que teñen vostedes aí fixado entre cexa e cexa, foi que, por certo, todos os organismos internacionales están reconocendo o crecemento da economía de España, cousa que non ocorre noutros sitios, e mesmo que sei que a vostedes lle vai dar sarpullido, Bill Gates, o outro día falaba de darlle o Nobel da Paz a Pedro Sánchez. Ustedes imaginan que en víspera das eleccións generales lle den o premio Nobel a Pedro Sánchez?
Eu creo que o señor Feijóo non durme en 15 días. Pero bueno, dito eso, eu felicito, mire, se me queres escoitar, eu felicito os monfortinos por o seu comportamento, porque se volcaron ca vuelta a España. Monforte estaba cheo de xente nas calles e tuvo, pois, un final normal. E a volta foi noticia en 90 países e foi visto por máis de 400 millóns de persoas. E eu manifesteime claramente en apoio a Gaza, ás veces que faga falta. E, desde logo, condeno tajantemente todo o que teña que ver con genocidio de Israel. Tajantemente, porque aí a mí non me gustaría ver a ningún neno próximo. Imaginadevos que sentirán os pais ou os abuelos deses nenos estrujados polas bombas. Xa non pensamos nas persoas maiores, nos pequenos, morrendo de fame. Que diría se fóramos nós que estuveramos padecendo eso? En fin, mire, vostede quere decir que eu digo o contrario de Pedro Sánchez, pois totalmente falso. Eu creo que vostede non entendeu ben nin o da radio, nin o de Pedro Sánchez. Primeiro, foi pioneiro o goberno de España, e agora o que o señor Feijóo lle dixo, bueno, que lle dixo de todo, e a señora de Madrid xa non digamos nada. Pero resulta que Francia, resulta que países dese nivel, Inglaterra, están reconocendo a Palestina. E porque os Pedro Sánchez o fixo un mes antes, entón era, en fin, un desastre nacional. Era o almerreí del mundo. E agora que son os outros logo? Que é Francia, que é Inglaterra? Francamente, de verdad, eu entendo que vostede, algunhas veces, non é porque vostede non seja inteligente, que o é, pero vostede veces non quere enterarse, porque, igual que pasou outro día, cando, afortunadamente, creo, non poña mano non me por nadie máis que por mí, creo que o Porto Seco, por fin, vai a ter actividade empresarial, vostede fai unhas declaracións como tirando chinas, non sei que, me alegro, pero non, pero sí. Oiga, mire, déxese de historias, porque vostedes, o PP, desde que o presentaron no ano 2000, levan gobernando estes 25 anos, 21 anos, e ainda teñen sin acabar o acceso, ainda teñen sin acabar o muelle de carga norte e o muelle de carga sur. Non fixeron ustedes o saneamento, tivemos que poñer cartos ao Concello para facer o saneamento. Sabe vostede o que é iso? E que curioso, mire, teño aquí, Feijóo veu inaugurar en 2014, en febreiro de 2014, veu inaugurar o Porto Seco. 2014. Anunciou dúas empresas, a Viga e Ribalnor. A Viga e Ribalnor, o presidente da Xunta, que vendían 100.000 metros cuadrados. Ainda hoxe non están aquí. E sabe cando era? En campaña electoral do ano 2015, porque foi isto 13 de maio. 13 de maio de 2015. Por tanto, se alguén engaña, aquí son vostedes, porque os demás o que facemos é traballar en positivo polo Concello. Bueno, sometemos a votación esta iniciativa do Grupo Popular, que é o punto número 7. Votos a favor. 4 votos a favor. Votos en contra? 13 votos en contra. Queda rexeitada esta iniciativa. Pasamos ao punto número 8, que é outra moción do Grupo Popular para mellorar o nomeamento das rúas, parques e prazas da nosa cidade. Ditame da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta, co votos a favor do Concelleiro do Grupo Municipal Popular e 7 abstencións dos concelleiros e concelleiras do Grupo Municipal Socialista, do Grupo Municipal de Esperta Monforte e do Grupo Mixto, e un voto en contra do Concelleiro do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plena. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñer a iniciativa, ten a palabra a Caterín. Moitas gracias. Brevemente, despois do anuncio que fixo o lunes en rolda de prensa con outra persona, vímonos obligados, eu saquei un vídeo, sei que non lle gustan os meus vídeos, pero saquei un vídeo alegrándome da noticia, pero pedindo un pouco de prudencia, porque non é a primeira vez que se anuncian cousas que logo non se cumplen.
E simplemente creo que, o mellor, pois, bueno, ojalá sexa unha realidade e tamén se poidan rematar os enlaces do Porto Seco, señor alcalde, de verdad. Ben, entrando xa no contido, vexo que se vaciou o pleno. Unha pena, que a moción era interesante, era sobre a cidade. Unha pena que só importe o que está fora. Bueno, pois entrando a falar desta iniciativa, falamos dos nomes das cidades, non? Nos adelantamos xa aos medios de comunicación que íamos traer esa iniciativa. A verdade é que temos que recoñecerlle, señor alcalde, nós lle criticamos moitas veces, pero tamén recoñecemos o que fai ben, igual que fixo ben o de finalizar unha etapa da Volta Ciclista a Monforte. Tamén creemos que foi unha boa idea o recoñecemento de Manuela Sáez como pregoeira nestas festas patronais. A verdade é que é unha persona que, ao mellor, moita xente de Monforte non coñecía, animou ese nomeamento a coñecela máis, porque a verdade é que creo que é unha persona que se merece ese recoñecemento por todo o que ten feito ata de agora. Creíamos que despois de recoñecerlle que a nomeara como pregoeira, pois que era adecuado mellor plantexarse ese nomeamento da calle, non? Como non temos unha calle clara de nomear, pois traxemos esta proposta pois como un ánimo de que se aprobe. Nela, por un lado, tamén lle pedimos que sexa máis orixinal a hora de nomear esas obras que fai. Tamén traemos a colación dúas obras que lle recoñecemos, como é o Parque da Gardería e o Parque do Hospital. Despois, nun rogo, falamos tamén do Parque da Gardería, porque unha cousa non quita a outra, nós lle recoñecemos esa inversión. E tamén o Parque do Hospital. Pero xa lle dixemos no seu día, nos hubiese gustado que fora un pouco máis orixinal, poñendo ese nome, non? Porque hai persoas ilustres na cidade, e se podería haber nomeado eses parques con nomes e dar ese recoñecemento a persoas da nosa cidade. Tamén aproveitamos por eso incluir na moción o nomeamento da señora Manuela Sáez, unha muller nacida en Monforte, doctora en Geografía e Historia, con unha calificación cum laude, licenciada, polo tanto, en Geografía e Historia, cunha tesis sobre a platería de Monforte de Lemos. Hai que resaltar os diferentes libros que publicou sobre a vida do sétimo conde de Lemos. Refeito o último, que estivo na presentación en Madrid, estivo acompañando a vostede xunto co duque o actual duque de Alba e conde de Lemos, vida e obra do sétimo conde de Lemos, don Pedro Fernández de Castro, Coleccionismo e Almoneda del gran conde de Lemos, don Pedro Fernández de Castro, publicada pola Diputación Provincial de Lugo no ano 18, del Reino de Nápoles a las Clarisas de Monforte de Lemos, tamén publicado pola Diputación de Lugo, igual que la platería en terras de Lemos no 2003, la platería Monforte de Lemos, tamén publicado pola Diputación de Lugo no 87, e ten diferentes libros pendentes de publicar relativos tamén ao sétimo conde de Lemos, persoeiro fundamental na historia de Monforte, sobre todo que axudou na nosa historia a darlle magnificencia á nosa cidade. Polo tanto, é importante que esta persona resalta esta figura. Por eso mismo, cabe destacar os diferentes artículos que publicou incluso en Nápoles, onde ela tamén reside, porque relativo a este conde, la colección de pintura italiana del Virrey Lemos, don Pedro Fernández de Castro, en la comarca de Monforte, publicado eso en Nápoles, e colaboracións na Voz de Galicia, onde, por exemplo, ao longo deste ano, sen ir máis lonxe, tamén publicou diferentes artigos sobre a historia da nosa cidade, en concreto, pois deste sétimo conde de Lemos. Como veis, xa lle expliquei motivos que sei que vostede sabe, porque sei perfectamente que vostede tamén se preocupa de saber sobre a historia de Monforte, neste caso sobre a pregoeira, porque vostede mesmo a elexiu. Por eso, traemos esta proposta de acordo aquí ao pleno. Por un lado, tanta folla xa. Por un lado, o que lle propoñemos é que se nomee co nome da historiadora Manuela Sáez González a primeira rúa, parque ou praza que inaugure este concello. Por exemplo, pode ser a zona D, xa que está agora iniciando as obras, e que se cambien os nomes dos parques da Gardería ou do Hospital por persoas ilustres da nosa cidade, podendo un deles ser o da historiadora Manuela Sáez González. Por a nosa parte, nada máis. Moitas gracias. Gracias, doña Cati. Don Germán. Sí, aínda que non estamos en absoluto de acordo co principio da exposición de motivos
desas dúas importantes obras que resaltan positivamente, porque se ben é certo que o da zona C quedou 10.000 veces millor que como estaba, aún temos que ver quen vai pagar ese millón de euros que está aí a día de hoxe, pois parece ser que non é moi favorable o Concello de Monforte de Lemos, e tampouco estamos moi de acordo co tema do parque do hospital, porque efectivamente tamén vamos a esperar pacientemente, esperamos que non nos conteste como no último pleno de xullo con eso do non creativo, vamos a ver se esa reclamación que fixeron de Gas Monforte, pois efectivamente o parque quedará moi ben, pero se nos vai costar 620.000 euros máis intereses, pois tampouco vai ser ningunha broma. Con respecto ao que é a moción, efectivamente, nós, no seu momento, dixemos que nos parecía ben, bueno, en principio que nos parecía mal esa forma de actuar deste equipo de goberno poñéndolle cousas tan simples como un parque que está ao lado da guardería, parque da guardería, un parque que está ao lado do hospital, pois parque do hospital. Efectivamente, despois fíxose, efectivamente, esta ordenanza, o regulamento de honras, e xa, bueno, pois, a partir do artigo 32, pois xa dice efectivamente como hai que facer, non sei se van a ter a ben ou non, pois, que a dona Manuela Sainz González pois se lle dé en este caso o que piden desa primeira rúa ou cambiar os nombres dos parques e que se lle dé, pero sí que estamos de acordo efectivamente porque, bueno, nos pasaron o noso currículum dela e hai moitísimos monfortinos que é o que decimos moitas veces, é unha mágoa que este equipo de goberno pois utilice simplismos tan grandes tendo a posibilidade de nomear a ilustres monfortinos. En principio, máis nada. Gracias. Moitas gracias. Don Emilio. Grazas. Bueno, aquí fala o portavoz, o ex-portavoz número 12 do PSOE. Sí, porque teño oído moitas veces isto, e neste pleno, pois felicitamos ao alcalde por Volta Ciclista, felicitámoslo por Maneiras, xa parece que hai alguén quere coller no seu sitio. Mire, esta iniciativa concreta, o espírito é de que esta persona, a Manuela Sainz González, lle deu o número dunha rúa. Parécenos totalmente acertado. Non hai peros, sin peros. Porque somos, eu personalmente, e tamén a nivel do grupo do BNG, creemos que as homenaxes debense facer en vida. A última pregoeira, moi acertada, en parte era fácil despois do anterior, non? E anterior, incluso, tamén unha persona que ten tamén méritos, ten literaturas, ten escrita, foi unha das primeiras mulleres tamén no Parlamento de Galicia, como foi Margarita Rodríguez Otero, creo tamén, e aproveitar que están con nós ainda para poder homenaxealas. E outra xente que o mellor tamén ten merecementos máis que asobrados. Non nos vamos a poñer isto. Falaba portavoz do Partido Popular que non vía unha calle axeitada, que non había unha calle tal. A segundo tramo da Roda Urbana está todavía sin nome. Primeiro, María Milla Casabamonte, e a outra sería fantástico para acabar co aquel debate estéril. E así aproveitar tamén do mesmo xeito, aproveitar para que a Xunta, naquela rocambolesca decisión que se fixo, aproveitar para que a Xunta tamén adote do mobiliario que lle falta e de iluminación, como está outro tramo. Por lo tanto, é unha posibilidade. Pero eu agradaría, evidentemente, é verdad que esta moción, unha moción parecida, trouxo BNG aquí a esta Cámara fai tempo, nós non somos rencorosos, non vou a contestar o que me dixeran vostedes, porque creo que daquela non había ordenanza, agora a ordenanza pouco muda o tema neste respecto. Creo que primeiro hai que agardar a ese inventario municipal de espazos públicos, rúas e demais, que xa nos dixeron que estaba a punto de sair, e despois o que falte por nomear, buscar debíase crear unha comisión dos grupos para aportar cada un de nós nomes que creemos ou personaxes ou persoeiros de nomes e, entre todos, valorar que é o que falta por nomear e, por consenso, otorgarles os nomes. Sería o ideal, e o que nos vamos propoñer aquí agora nestes micros, independentemente de que votemos a favor
desta iniciativa que fala do Parque da Guardería do Hospital, tamén se fixo o Parque de Covas, que tamén se fixo, como estaba en Covas, pois puxose o Parque de Covas. Que ojo, que hai moitos parques e moitas nomenclaturas de espazos que atenden a unha parte da xeografía que dá o nome a esa parte da xeografía e ao mesmo tempo ten un nombre dunha persona ilustre por debaixo, que non ten, ainda que despois cada un no común, cada un vai empregar o nome que queira, porque por moito que lle poña o nombre dun parque, vai seguir sendo Parque Hospital por século para seculoro, independentemente que o fagamos a nivel institucional, lle demos o nome que ten. Pasa igual cos campos de fútbol. Os campos de fútbol teñen todos un nombre, inda que despois os conozamos por o alcume ou por o que é un nombre histórico. Igual que as rúas, a Rúa do Comercio vai ser Rúa do Comercio, sempre foi. E chamábase Rúa José Antonio, que houve que quitarlle o nome, supoño que adiantándose daquela lei de memoria histórica, que ao mellor tamén había que darlle, cando se faga ese inventario municipal, darlle unha volta aos nomes todos e que pase outra vez a criba e o tamiz desa posibilidade que poda quedar algunha rúa ou algún espazo con nombre que non este en consonancia con esa lei de memoria histórica. En definitiva, nós vamos a votarlle a favor desta proposta, porque o que queren é darlle un nome a un espazo público a esta muller que ten, repito, máis que recoñecido e merecido, igual que teñen outras, como estuven falando, e máis nomes que temos tamén en mente, e temos unha propostas para que se crea esa comisión de traballo, os propoñamos sin ánimo de polemizar, nin de buscar enfrontamento, nin moito menos, simplemente de aportar nomes, aportar iniciativas. Por exemplo, lembrese para que se alguén non se lembra daquela iniciativa que veo aquí a este pleno, ten a memoria un pouco vaga, estaba aquí daquelas, pois acordese que falaba eu de nomear algún tipo de plazas ou rúas con nome de países latinoamericanos que acolleran a emigración no seu momento, para que lle veña a memoria aquela emoción. Bueno, pois pódense tamén dar ese caso. Neste caso, vamos por esta persona, por esta muller, veciña de Monforte, e igual que outras, como dixen antes, aproveitar que están connosco para facerlles eses homenaxes que merecido teñen, sobre todo non por nós, por a corporación que representamos a veciñanza, senón esa homenaxe que reciban da propia veciñanza. Gracias. Gracias, don Emilio. Señor Torres. Si ten que ir, ten. Vamos allá. Buenas tardes, de nuevo. No sé si antes el tono que usted no le pareció inconveniente, no es nada con usted personal, es simplemente por el asunto que tratábamos, pero vamos, que quede claro que si a un momento causo cualquier molestia, pido disculpas anticipadamente o con posterioridad, pero siempre. Mire, con respecto a la propuesta suya ahora, la vecinal, al final va a ser cierto que me resulta difícil de entender las cosas que plantea, porque ya me dirá qué significa nombrar mejor las calles. No sabemos qué quiere decir eso. Más alto, más bajo, con carteles de otros colores, fosforitos, simplemente que podemos decir que no le gustan los nombres que le ponemos a las calles o que elegimos. Doña Katy, las calles y las plazas de Monforte tienen exactamente los mismos nombres que tenían cuando gobernaban ustedes el Partido Popular y cuando gobernaba el BNG. Durante el mandato de los alcaldes solo se han cambiado dos nombres. Dos lugares fruto de obras importantes, que quiero acercar esta referencia al texto de su iniciativa y reconozco que verdaderamente la relevancia que tiene la importancia para esta ciudad es única y decir tiene. Estamos hablando del Parque del Hospital y del Parque de la Guardería, formando este último a su vez parte de la urbanización conocida como Zona C. Como les digo, estos dos nombres se hicieron sin quitarle su nombre a nadie. Son dos nombres perfectamente descriptivos de los lugares en los que se ubican los parques, que en cierto modo era de lo que se trataba, ni más ni menos que eso. Por cierto, sin olvidar también como respuesta a las recomendaciones de la gente con la que se habló, que manifestaron que les parecía acertado mantener la toponimia de los lugares y hacerlos así reconocibles por los ciudadanos, quedándole al mismo tiempo pues, una identidad acorde a la ubicación que tienen, ¿no? Evidentemente es algo en lo que no todos podemos estar de acuerdo. Los nombres es como lo que le pone nombre a un hijo. A uno le gusta Kevin, a otro Richard y a otro José Luis. No cabe duda.
pero nosotros tenemos nuestro criterio. Y yo creo que es el que utilizamos, explicado lo que se ha explicado, no da tampoco para mucho más. Sí me gusta decir que debería saber, seguro que sabe, que hay un reglamento que regula la forma, no sé si lo conocen ustedes, la forma de realizarse las propuestas para los nombramientos, como el que se refiere, si es un reglamento, como el que refiere a su iniciativa. Le invito a que lo consulte y siga dichos procedimientos, cuando sea de su interés, pues cambiar alguna nomenclatura o hacer un nombre nuevo, lo que sea. Lo de nombrar mejor no me queda todavía muy claro en qué consiste. Y eso es todo, no hay más. Gracias. Muchas gracias, doña Cati. Segundo turno. Moitas gracias. Bueno, iso que o portavoz do Bloque Nacionalista non lle gusta moito que recoñezamos as cousas que fai ben o alcalde. Parece que lle molestou. Miren, non sei, ninguén está de acordo co que facemos. O alcalde nos critica porque sacamos un vídeo onde poñemos en duda a instalación na empresa. O señor Emilio non lle gusta que recoñeza que o alcalde fixo ben o da volta ciclista ou o destas obras, non? Bueno, nós o que temos claro é que escoitamos a cidadanía de Monforte e a cidadanía de Monforte sí que está de acordo con esas dúas obras que se fixeron, que foi o nomeado para o señor Iván Torres Ben, para min cuestionable, nomeado Parque da Guardería e Parque do Hospital, independentemente, señor Germán, de que igual as formas, e tamén os puxemos aquí, non foran as adecuadas. Pero sí que é certo que esas obras a cidadanía está contenta e o Partido Popular non se vai opoñer nunca o que a cidadanía está conforme, porque sería tamén un error pola nosa parte. Por eso, señor Emilio, cando algo notemos que a cidadanía está conforme, sí o vamos a recoñecer. Ahora ben, cando consideremos que algo está mal ou algo cuestionable ou algo criticable, tamén o diremos, que a nos obriga tamén como membros da oposición. En canto á moción, nós trouxemos esta moción, independentemente de que coñezamos o reglamento, creo que é compatible traer unha proposta de acordos ao pleno a iniciar igual o procedemento nos pola nosa conta tras este debate, porque se vostedes apoian a moción non sería necesario iniciar o trámite, poderían iniciarlo directamente o equipo de goberno. Se xa non apoian a moción, pois igual xa nos vemos na obriga de iniciarnos o trámite, pero creo que independentemente deso podemos traer esta proposta de acordos. Pero sí que é certo que a centramos en a pregoeira deste ano, pero tamén temos que estar de acordo co que dixo o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Hai persoas vivas, ilustres, que podían ser merecedores dese recoñecemento. Por exemplo, Margarita Rodríguez, nai dunha concelleira, que independentemente das ideoloxías políticas que podamos ter cada un, hai que recoñecer a traxectoria profesional das persoas da nosa cidade, sobre todo, como co seu traballo melloraron a imaxe da cidade, ou no caso de doña Margarita Rodríguez, das mulleres, non? Que foi unha pioneira nos anos 80. Así que nós non vamos nunca a estar en contra do nomeamento dunha rúa, dunha praza, dunha persoa ilustre da cidade, independentemente da súa ideoloxía, porque entendemos que para iso é sentido común, e por iso traemos tamén a moción onde o señor Torres, creo que a proposta de acordos é bastante clara. Só falamos na proposta de acordos non de todas as rúas da cidade, falamos dos parques da Gardería e do hospital, que haxa un renomeamento. E tamén que se nome a rúa que se faga primeira co nome de Manuela Saez González. Nada máis, moitas gracias. Seu turno, Germán. Nada, insistir en o que dixemos antes. Experta Monforte non está en contra de que se fixera, ni moito menos, nin a zona C, nin o Parque do Hospital. Pero que sí que é certo é que seguimos insistindo en que non está clara nin quen o vai a pagar, nin quen non. Son cousas que nos teñen un pouco ocupados ou preocupados. Gracias, don Emilio. Renuncia ao turno, señor Torres. Renuncio. Renuncia ao turno, doña Cati. Sí, xa o dou por concluído. Moi ben. Gracias. Pues sometemos a votación esta proposición do Grupo Popular. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, 10 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 9, perdón, 10, que o 9 xa está debatido, que é a moción do Grupo Popular do Bloque Nacionalista Galego para solicitar a participación cidadá nos orzamentos. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame favorable á proposta, cos votos a favor do
representante do Grupo Municipal do BNG e do Grupo Municipal Desperta Monforte Grupo Mixto, e 7 abstencións do Grupo Municipal Socialista e do Concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular, e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Para expoñerse a iniciativa, ten a palabra o señor Luaces. Sí, moi boas noites. Os orzamentos participativos son unha ferramenta de democracia directa que permite á cidadanía decidir como se inviste unha parte dos recursos públicos, especialmente a nivel local. A través dun proceso de presentación de propostas, os cidadáns escollen proxectos e programas de cara a aumentar a transparencia na xestión de fondos públicos, fortalecendo o goberno local e facéndose deste xeito partícipes da toma de decisións e polo mesmo responsables do seu futuro. Por todo o exposto, presentamos os seguintes acordos. Destinar 1 millón de euros ao orzamento municipal para xestionar de forma participativa. Establecer mecanismos legais oportunos para tal fin. Bueno, nós traemos esta moción porque creemos que o orzamento é o documento máis importante dun concello e que nel decídese onde se gastan os gastos públicos, é dicir, o diñeiro de todos e de todas nós. Hoxe en día os orzamentos chegan ao pleno xa pechados, sen que a veciñanza poida decidir nada. E a nosa moción é para mudar precisamente iso. Propoñemos que unha parte do orzamento sexa decidida directamente pola cidadanía. Como funciona un orzamento participativo? Pois o Concello reservaría unha partida concreta, creemos que entre o 3 e o 5% podría ser axeitado. Cando falamos de destinar 1 millón de euros é unha cifra estimada. Non deixen de votar a favor se creen que son 900.000 ou 1.200.000. Ou seja, máis que nada, poñer un tanto por cento. Despois desa reserva da partida concreta, a veciñanza pode presentar propostas como proxectos de investimento, melloras en barrios, iniciativas sociais. Os técnicos municipais avalarían se son legais e viables tanto técnicamente como económicamente. Habría unha votación aberta na que se escolle esas prioridades e o Concello executaría os proxectos máis votados e informaría do seu seguimento. En resumo, a xente propón e decide, o Concello cumpre e informa. Non teño tempo. Sí, vale. Nada, en principio, os beneficios principais creemos que serían máis democracia, a cidadanía xa non só votaría cada 4 anos, senón tamén decidirían proxectos en concretos, habría máis transparencia, todas as propostas e o seu custo son públicas, máis proximidade, barrios colectivos poden facer achegas directamente ás súas necesidades, máis confianza, porque a xente participa e séntese que o Concello lle pertence, e mellor uso dos recursos, porque as prioridades define as persoas que viven os problemas día a día. Hai outros exemplos en outros concellos nos que funcionou, por exemplo, Mos, Pontevedra, xa anunciou que en 2026 terá orzamentos participativos, Valencia, que ten máis de 2.700 propostas anuais presentadas pola cidadanía, Xátiva ou Madrid, por exemplo. Nada máis, de momento. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Luaces. Don Germán. Sí, nós imos apoialo, temos claro que, como eles, efectivamente, que os orzamentos municipais son a ferramenta fundamental para o desenvolvemento dunha cidade de Monforte, pois non é menos. De todas formas, en Desperta Monforte esperamos que teñan a ben pensar que os paixareños non quedan preñados, senón que poñen ovos. Entonces, despois levamos 10 anos vendo como xestionan os orzamentos municipais este equipo de goberno, que é todo un corta e pega. Claro, eu non sei se vostedes creen que van facer algo parecido, o sea, non contan ca participación dos partidos da oposición, non contan con ningunha das mocións que levamos, siguen metendo esos 3 millóns de euros anuais en pagos con reparos de intervención, teñen uns informes demoledores de intervención. E agora vostedes o que piden é que sexan participativos cando ni sequera se van a sentar con nós para absolutamente nada, nin van a ter en conta absolutamente nada, e vamos a seguir co tema do asfaltado, dos bancos, dos puntos de luz, con unhas grandes festas, e por suposto que non temos que decir o contrario, si que é certo que se están gastando cantidades ingentes de cartos no pabellón, ou na piscina, ou esas cousas, pero creo, sinceramente, que non van facer nada disto. Sí que é certo que, como ben dice vostede, sería unha forma moi positiva de involucrar toda a cidadanía, pero isto é unha maioría absoluta e creo que non.
lle van a votar en contra. Máis nada. Moitas gracias, don Germán. Xa foi. No, se digo, moitas gracias. Sí, don Emilio. Moi breve. Os presupostos participativos, bueno, tuveron a súa origen ali por Porto Alegre, na zona brasileira, se foron estendendo por todo o mundo no noso país, empezanse a aplicar alá por ano 2001, se estendendo como manchas de aceite. Como sinalan vostedes, a participación dos cidadáns na elaboración dos presupostos permitiría que os nosos veciños poideran escoller os proxectos e os programas que lle interese executar ou aplicar en Monforte, permitiría que os cidadáns decidiran as prioridades do gasto, facendo que a veciñanza fora máis partícipe na toma de decisións e máis responsable no seu futuro. Existen varios modelos a hora de elaborar uns presupostos participativos, burocrático, representativo, participativo, un mix de varios, pero polo que vostede explicou, que non o explicou na exposición de motivos, explicou na hora, pero non iba a decir, claro, é o que nos presentou nos tamén moito traballo, como nos teñen criticado por non nas exposicións de motivos no que se transmite da moción ser moi breves, lembre que tamén foi moi breve, entonces, bueno, visto o que vostede explicou, entendo que é un modelo instrumentalista, que é o que actualmente se está aplicando na maior parte das cidades, e sobre todo en aquelas que teñen certo tipo de experiencia nestes presupostos. O modelo instrumentalista aplícase no Concello de Madrid, no Concello de Valencia, entre outras cidades españolas, e consiste, bueno, o tema un pouco a base, na disminución de espacios deliberativos, asamblearios, como a vostedes lle gustan, e en aumento da utilización de novas tecnoloxías. E este é un punto que, bueno, que a nós, desde o noso punto de vista, pode ter un certo problema, a lo mellor en concellos avellentados ou con personas un pouco adaptadas ou non moi implicadas no tema das novas tecnoloxías e con dificultades para conocer esa web para decidir ou debater que onde ao final se decida un pouco isto. Sí que tamén votamos un falta que se destine ese importe que vostedes falan, se solamente vai ser para investimentos ou tamén se vai a dedicar a programas, non é o mesmo destinalo para construir un novo parque, unha nova calle, que ao mellor para destinalo, pois, a elección das orquestas das festas patronais ou a determinado acto sociocultural. E, bueno, nos parece unha idea interesante e vamos a decir que, sí, vamos a votar a favor desta moción. A súa seira. Señor Torres, seu turno. Muchas gracias, señor alcalde. Buenas tardes, señor Gracias. No sé, yo creo que no sé si fue ya con formato de moción. Creo recordar que ya hemos tratado este tema alguna vez, creo recordar. Pues sus argumentos que se van a exponer van a ser prácticamente una reiteración de lo que ya hablamos. Me parece que ya, creo recordar, igual estoy equivocado. Verán ustedes, este alcalde y su equipo de gobierno tienen respeto inmenso por la palabra dada a los ciudadanos y ese compromiso está plasmado en nuestro programa electoral, en el que se recoge mucho de lo que este alcalde quiere llevar a cabo los 4 años de mandato. Continuar haciendo, poner los cimientos para llegar a hacerlo. Como se imaginará, se recogen también propuestas aportadas por los ciudadanos cuando se elabora el programa. Evidentemente, porque no solo está compuesto esto por gobernantes, sino a la vez también somos ciudadanos y además escuchamos a los que no están aquí. Lo que yo creo que está usted de acuerdo conmigo cuando diga que en aplicación de este programa refrendado por ciudadanos, este alcalde y su equipo llevan 10 años mejorando Monforte en todos los aspectos, sociales, económicos, empresariales, industriales, mejorando calles, tanto en zona urbana como rural, mejorando parques, instalaciones deportivas y que además, por lo que nos dice a nosotros, es algo muy valorado por los monfortinos y, por supuesto, haciendo actuaciones de calado en materias tan importantes como saneamiento, abastecimiento, que son materias que los gobiernos anteriores, me atrevo a decir que en mayor o menor medida, tuvieron totalmente abandonados. Y no lo decimos nosotros, lo dice el referéndum de los ciudadanos, pues las urnas es el examen al que nos sometemos y como bien mayoritariamente pues, han apoyado nuestras propuestas de gobierno y las que hacemos para el futuro. En fin de cuentas, gobernar es tomar decisiones y aquí se toman respetando siempre la palabra dada. Si algo no puede ser como estaba programado o proyectado, se explica, por supuesto. Siempre en la acción del gobierno habrá cosas que puedan gustar más o menos a unos y otros sectores de la población, pero la grandeza de nuestro sistema democrático garantiza que cada 4 años la ciudadanía puede refrendar el trabajo del equipo de gobierno. Con su voto y hasta ahora no se ve tan mal. Veremos en el futuro qué sucede. Todo está por ver. Dicho esto,
Dicho esto, este equipo de gobierno siempre está abierto a propuestas que mejoren en cualquier ámbito, no le queda por la menor duda. Pero en este caso, la experiencia previa en concellos incluso gobernados por ustedes, por el BNG, no fueron demasiado positivas, creo recordar, en cuanto a este tipo de prácticas que propone. Y es por eso que no se está llevando a cabo en casi ningún sitio esa participación ciudadana de la que habla en la iniciativa, creo. Por cierto, hay una afirmación en la exposición de motivos de la iniciativa que no podemos compartir, no quiero dejar de señalar, que es donde dice, a través de un proceso de representación de propuestas, a los ciudadanos escogen proyectos y programas de cara a aumentar la transparencia en la gestión de fondos públicos. Verán ustedes que los ciudadanos escojan o dejen de escoger, o sea, quien gobierna o quien gobierne, como pasa en la práctica a través de los concellos, el que decidan los proyectos de invertir el dinero, nada tiene que ver con la transparencia en la gestión de los fondos públicos. Aquí hay una transparencia absoluta en esa gestión, creo que por ahí, ni como argumento ni como reproche tiene cabida. Otra cosa bien distinta es la oposición, que la oposición tenga que conocer los proyectos en los que está trabajando cuando quieran, porque las prioridades y los tiempos no es mal que quien está gobernando, quien está llamado por los ciudadanos a gobernar. Ustedes conocen los proyectos cuando están listos para licitarse y contratarse, y el alcalde da cuenta de ellos a todos los ciudadanos y a la oposición. En fin, no albergue preocupación que siguiendo la senda de compromiso que tiene este alcalde en estos 10 años de mandato con los ciudadanos, de tener un presupuesto útil desde el primer día de cada año. En el mes de octubre someteremos a consideración a este pleno la modificación de las ordenanzas fiscales. En el mes de noviembre podremos debatir los presupuestos del año 2026, donde, como de costumbre, tampoco esperamos grandes aportaciones, al menos de índole constructiva. Eso es todo en el momento. Como entenderá, vamos a votar en contra, nada más. Muchas gracias. Usted descubre as armas moi rápido. Eso fai sempre na última intervención. Tienes razón. Claro. É que isto quita emoción á cousa. Claro. Bueno, segundo turno, señor Vázquez. Sí, bueno, moita emoción non tiña porque, bueno, non viñamos con moita esperanza, pero cando fala sobre o tema de si o formato, si un rogo, unha moción que xa debatemos en alguna ocasión, aquí somos bastante concretos, de feito demasiado concretos, o pedir 1 millón de euros. Por eso digo que o mellor debería estar exposto na petición de acordos que fose un tanto por cento, como xa dixo, entre un 3 e un 5 sería o ideal. E o que pedimos é que se redacte un regulamento municipal que garanta un proceso aberto, transparente e con prazos claros. O tema das novas tecnoloxías en Monforte, por exemplo, creemos que non sería aplicable neste momento. E quen se impliquen? Pois pedimos que se implicasen as asociacións veciñais, culturais, deportiva, a mocidade. Por exemplo, pois o mellor é darlles elixir un día dos concertos das festas patronais que hai unha serie de propostas e que a xente moza poida elixir un día de concertos en Monforte. E, bueno, creíamos que podría ser moi interesante para a ciudadanía de Monforte, porque esta proposta non é do BNG para o BNG, é unha proposta para toda a ciudadanía. E non queremos, bueno, pois, quen pode ter medo a darlle voz á veciñanza? Non hai ningún problema. Quen pode estar en contra de máis transparencia e máis participación? Entendemos que os cartos de todos, pois que se podan decidir entre todos. De momento nada máis. Gracias. Moitas gracias. Don Germán. Renuncia. Don Emilio Iván. Nada, nós manifestamos, como dixemos, o voto a favor, porque non parece interesante, incluso, facer unha prova dentro do escepticismo que temos, porque, bueno, estaba lendo aquí a dous autores, dos profesores da Universidade Nacional de Educación a Distancia, que dicen aquí un artículo que fan, dice, referente aos presupostos non participativos. La multiplicación de experiencias non ha supuesto un salto cualitativo en los debates y procesos, y ha generado en muchos casos una instrumentalización de la participación en la que ha primado el número de personas registradas o que han acudido a votar en la mayoría de las veces a través de un clic. Por eso decimos que estes sistemas están moi vinculados ás novas tecnoloxías e, a lo mellor, pois, na nosa cidade, non quero dicir que seamos algúns analfabetos, pero, a lo mellor, pois, temos moito máis que desarrollar nelas. Que aproveito un pouco para decir tamén que esa páxina web do Concello, pois, requería un pouco de máis, que se xa un pouco máis intuitiva, se fai un pouco farragosa, falando un pouco, xa que estamos falando das novas tecnoloxías e da participación dos cidadáns. Nada máis. Moitas gracias, señor Torres. Renuncio, gracias. Renuncio ao turno. Doña Cati, turno de peche.
Perdón, señor Luaces, perdón. Disculpe que confundilo ca... De que só sea pola melena, no... Bueno, bromas aparte, ten a palabra. Renuncia tamén, non? Bueno. Eu creo que, bueno, don Emilio, Iván tratou de explicar alguna cousa que algo sí que comparto, porque dice don Germán que o orzamento que decida a xente. Claro, a xente non pode decidir. A xente pode propoñer, porque quen decide é o pleno da corporación. Ese sí que decide, que é o que aproba ou non aproba o orzamento. Os demais son propostas, non son decisións. E, mire, nós para elaborar o orzamento sí que escoitamos a xente, nós tamén falamos, andamos por a cidade, falamos coa xente, cos empresarios, cos comerciantes, e, por tanto, recollimos propostas que nos fan, claro que sí. E logo, evidentemente, nos presentamos con un programa que nos terá a confianza aos ciudadanos e é o que temos que levar a cabo. Supoño que o Partido Popular, a Xunta de Galicia, fará o mismo. Eu non vexo que negocie os presupuestos co PNG e co PSOE no Parlamento. Por que? Porque ten maioría absoluta. Se non tivera maioría absoluta, estaría obligado a negocialos, como lle pasa ao Estado, porque non hai maioría absoluta. Por tanto, nós non somos asamblearios. O Partido Socialista exerce a representatividade, porque os sistemas asamblearios xa sabemos como funcionan, non? E a mí o que me extraña é que o Grupo Popular apoie isto, porque parece que se convirtió en comunista, así da hora da fin, e en un momentiño dado, parece que se convirtieron a lo asambleario, vamos, a lo asambleario. Bueno, si vale para intentar desgastar o alcalde, pareceme ben. Pero, vamos, xa lle digo que nos vamos a seguir elaborando os presupostos dentro da lei, con total transparencia e executando o máximo posible. Non todo o mundo consigue executar o 100% do orzamento, pero creo que somos dos que máis executamos, e se non hai que mirar por aí adiante o que hai e comparar. Eu creo que, a ver, eu digo, xa sei que ustedes se toman a cachondeo, pero Monforte vai ben. Si, pregúntelle a xente. Xa sei que ustedes teñen que dicir que non, porque están na oposición. Xo sei, iso sei. Pero Monforte nunca tan ben foi. Está crecendo. Cousa que levaba moitos anos que non estaba crecendo. Por lo tanto, os orzamentos son bons, porque nunca tanto se fixo, guste ou non guste, nin nunca tanto se invertiu. Eu, se queren, facemos a prova do algodón. Repasamos ano a ano, 10 anos meus e 10 anos de outros, a ver canto se invertiu en cada decenio. Iso é o que fala por si solo. Non é o que diga eu, é o que dicen os números. E os datos non son opinables. Son opinables as ideas. Os datos non. Porque, salvo que cambiaran as cousas, 2 máis 2 son 4, e outros ou é 4 ou non é. E en relación co concerto este que propoñía vostede, das festas, xa hubo, Iso xa había cando nos chegamos ao goberno. E respetamos o primeiro ano eso. E a verdade que a experiencia foi mala, porque ali había 500 personas. Pero que iso, hai máis festas no campo San Antonio, nas festas de San Antonio que había na esplanada de compañía, con esa fórmula. Por tanto, nós non queremos eso. Nós queremos unhas festas dignas. Non quer dizer que o outro non sea digno, Nós queremos eso. Non. Digo, en canto que sean atractivas para moita xente e que Monforte este cheo de xente. Por tanto, isso é importante. Como queren en todos os sitios. No Santiago, no San Froilán, en todos lados. Nós tamén. E hoxe as festas de Monforte son un referente. Son un referente. Fálase delas en moitos sitios. Todo Galicia. Por tanto, trataremos de que sigan sendo así. Bueno, pois vamos a votar a iniciativa do BNG sobre orzamentos participativos. Votos a favor. 7 votos a favor, votos en contra, 10 votos en contra. Queda rexeitada esta proposta. Pasamos ao punto número 11,
que é unha moción do Grupo Municipal Experto Monforte Grupo Mixto de apoio e colaboración institucional en relación co Centro de Menores Estranxeiros non acompañados en Monforte de Lemos. Dictamen da Comisión, por favor. O ditame é favorable á proposta con o voto do Grupo Municipal de Experto Monforte Grupo Mixto e todos os teos dos concellos e concelleiros do Grupo Municipal Socialista, do Concelleiro do Grupo Municipal do Partido Popular e do Concelleiro do Grupo Municipal de BNG que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias, señor secretario. Don Germán, ten o seu turno para expoñer a iniciativa. Efectivamente, pois vamos a falar un pouco disto porque efectivamente como Monforte vai crecendo e temos crecemento vegetativo negativo, pois o que necesitamos é que veña a emigración, porque nós crecemos gracias a eso. Entonces, recentemente tivemos coñecemento pola prensa local do anuncio da Xunta de Galicia da futura apertura dun centro de menores estranxeiros non acompañados en Monforte de Lemos. Esta decisión responde a unha necesidade autonómica e nacional vinculada á obriga legal e moral de garantir a protección dos nenos en situación de desamparo independentemente da súa orixe. O anuncio xerou diversas reaccións públicas a pesar de ser unha decisión autonómica na que o Concello pode e debe desempeñar un papel de apoio. Tamén observamos preocupantemente entre os veciños de Monforte que compartiron as súas opinión connosco personalmente, así como podemos ler comentarios sobre este tema nas redes sociais que só amosan incerteza e inquedanza. Experta Monforte considera que a obriga dun Concello debe ser contribuir á procura de solucións a axeitar xestións dos recursos instalados no municipio. Se se xestiona con rigor, a apertura deste centro podería representar unha oportunidade de emprego, de investimento en servicios e unha forma de reforzar o compromiso de Monforte cos valores de solidaridade, acollida e integración. Polo tanto, é fundamental que o Concello de Monforte colabore activamente coa Xunta de Galicia e con todas as institucións implicadas para que este proxecto se poida desenvolver coas máximas garantías en beneficio de toda a cidadanía. Polo tanto, solicitamos que, primeiro, que o equipo de Goberno de Monforte de Lemos manifesta a súa vontade de colaborar institucionalmente coa Xunta de Galicia e co Goberno central en todo o relacionado coa correcta posta en marcha e o axeitado funcionamento do Centro de Menores Estranxeiros non acompañados no municipio. Segundo, que o Concello se comprometa a velar para que a Xunta cumpra as súas competencias en relación a que este centro conte cos recursos axeitados en materia de seguridade, educación, servicios sociais e integración comunitaria, solicitando as reunións necesarias coa Xunta e co Goberno central. E que o Concello promova campañas de información e sensibilidade dirixidas á cidadanía para evitar rumores infundados e fomentar unha convivencia positiva e constructiva. Aquí, claramente, o que nos gustaría, dende Experta Monforte, que somos municipalistas, é que o equipo de goberno, en este caso vostedes, o que nos gustaría que fixeran é que colaboraran coa Xunta de Galicia, que tuveran a ben tamén que a Xunta, facer o posible para que a Xunta de Galicia efectivamente faga exactamente todo o que se ten que comprometer e despois que o vexamos todos como unha oportunidade. O sea, non pode ser que en Monforte, repito, con crecimiento vegetativo negativo, que iso é que morre máis xente da que nace, nós o que estamos facendo a día de hoxe é subir de 18.000 cando chegou vostede a 18.500, pero vostede xa dice que estamos en 19.600. Pois se estamos en 19.600, quere decir que veu moitísima xente. Entón, viñeron un montón de inmigrantes. E unhas veces veñen ucranianos, outras veces veñen xente de Mali e outras veces veñen sudamericanos. Entón, o que temos que pensar é que é unha oportunidade para o Concello de Monforte de Lemos recibir a estos pequenos, en este caso, efectivamente, que as condicións sean as óptimas, deixarlle claro a toda a cidadanía que isto é algo beneficioso e nos facer o posible para sensibilizar a xente para evitar todos esos, iba a decir, todas esas aberracións que se len en moitísimos sitios, tanto no Facebook como cando a xente se che dirixe, e, xa se viu outro día, efectivamente, houve ese problema máis agravado co tema do cóctel Molotov, pero nós, desde aquí, o que temos que facer é o posible ou o imposible para que isto sea unha oportunidade para Monforte. E creemos, sinceramente, que cas súas primeiras palabras, nas que o domingo non dixo nada, e despois o lunes, pois o primeiro que se acorda
e desta Fabiola García empeza a decir que a vostede non lle dixeron, ou que vostede non sabía nada, ou que con vostede non se puxeron en contacto, a vostede trátano como nos trata vostede a nós. A Xunta de Galicia fai, en este caso, ten a posibilidade, porque pode, porque é unha maioría absoluta, porque é unha desgracia. Para nós, para Esperta Monforte, é unha desgracia que haxa unha maioría absoluta na Xunta de Galicia, é unha desgracia que haxa unha maioría absoluta no Concello de Monforte, porque o que fan vostedes, que as maiorías absolutas, que non as saben utilizar, é que pasan o rodillo. Entonces teñen varios problemas. Entonces vostede estaba moito máis preocupado de decir que lle iba a dar a señora Fabiola pois unhas clases particulares de educación que en realmente pois facer o posible, porque a ver se é certo que van a vir 314 pequenos ou 17 pequenos, e que se iso nos vai costar 30 millóns de euros, porque efectivamente esa división fai na calquera, e poden ser 8.000 euros o mes. Entonces, iso é o que temos que facer. Entonces, o millor, en este caso, si que é certo que a Xunta de Galicia, sin aviso previo, pois pon en jaque, pois en este caso, sobre todo, pois a xente desa zona, e logo, desgraciadamente, os acontecementos, se o viron vostedes, pois derivaron en que se lle plantou lume a unhas instalacións que non tiña por que ser. Entón, bueno, pois vostedes verán o que van a facer aquí, e nós só esperamos que, en este caso, o equipo de goberno se comprometa a falar coa Xunta de Galicia. Gracias. Don Silvaces. Sí, bueno, nós cando nos enteramos tamén pola prensa da noticia da apertura deste centro para menores, pois a verdade é que o modelo que se trae non é o que nos gusta. Non nos gusta. Gustaríanos que esos menores non acompañados tivesen as mesmas oportunidades que outros menores de entrar no sistema de acollida. Puideronse facer as cousas mellor, porque dende marzo sabíase que iban a chegar esos menores. Actuouse con improvisación, porque ata o mesmo sábado, eu traballo nese centro, non se sabía nada sobre a apertura do centro como tal. Dende marzo sabíase que iban a vir eses menores e nada se fixo. O sistema estaba colapsado, estaba o 110% en marzo. Hai 2 semanas nada se fixera. Entón, pero como ese centro sí que vamos ter sí ou sí, ese centro vamos ter sí ou sí, intentemos que as cousas se fagan ben. Porque os comentarios, vendo as redes sociais, os comentarios racistas, xenófobos e fascistas que se produciron estes días, creemos que temos que colaborar entre todos, porque isto vai pasar sí ou sí. Aproveitemos a oportunidade. Dende o Concello, pedindolle á Xunta, aproveitando a oportunidade para, por exemplo, garantir unha atención digna que require profesionais cualificados, e o que tamén supón crear emprego moi forte, protexer estes dereitos destes menores pode traducirse tamén en mellores de servizos e oportunidades para o resto da cidadanía. Nós, cando saiu a noticia, tiñamos redactada unha moción moi parecida a esta, casi idéntica, pero decidimos non traela porque isto vai servir de confrontación entre Fabiola, Consellería, Concello, Pedro Sánchez. Non a trouxemos para que non pasase, porque creemos que se actuou, cando se actuou despois do cóctel Molotov, é como hai que actuar. Todos xuntos para que isto sexa unha oportunidade. Entón, nós o que traemos hoxe é, a maiores do que trae o Grupo Esperta Monforte, traemos unha emenda de engádega, na que di que non se escatimen recursos humanos, técnicos e económicos para garantir que o Centro de Menores de Prodeme funcione con todas as condicións de calidade, seguridade e dignidade. Garantir mecanismos de coordinación permanente entre os servizos sociais municipais, os organismos autonómicos e o propio centro para facer seguimento, intercambio de datos e accións conxuntas. E 3, publicar un plan de funcionamento transparente do centro, plantilla, ratio, menor, persoa, orzamento, fases de posta en marcha e someterse mediante informes anuais a supervisión e rendición de contas ao Concello e á sociedade local, porque moitos desos comentarios veñen polo descoñecemento. Se a xente non sabe o que vai pasar, lle dicen que van vir 80 menores xa mañá, cando iso non é certo, a xente asústase porque ten medo, porque descoñece. Entón, o que pedimos é que haya total colaboración e total transparencia na información. Nada máis, de momento, gracias. Pois moitas gracias, señor Luaces, doña Cati.
Moitas gracias. Ben, nós, como o grupo político que está na Xunta de Galicia, que tomou a decisión de conveniar con a Asociación Prodeme para que ese edificio en albergue ese centro de acollida de menores estranxeiros non acompañados, pois non tería moito sentido que non apoiáramos esta iniciativa onde lle piden ao Concello colaboración. Entendo que o que piden sobre todo é que se lle, por un lado, o Bloque Nacionalista Galega na súa engalega, que o Concello lle inste a Xunta que faga o que ten que facer, porque aí sí que entendo que se a Xunta decide abrir este centro, pois terá que poñelo ela a andar e non pedirlle ao Concello que coste o centro, nin moito menos, e tamén entendemos o espírito da iniciativa desperta desa colaboración institucional para que, sobre todo despois da crispación que vimos que veu de sucederse despois do anuncio da apertura do centro. Entendo que a iniciativa vai por aí. Podo entender o que dixo o voceiro do Bloque de non presentar a iniciativa para evitar crispación, pero tamén entendo que se presente precisamente pola crispación que aconteceu para evitar que se fora máis. Eu tamén podería facer ao mellor un discurso máis de confrontación agora na iniciativa, non o vou facer despois do visto. Simplemente aclarar algunha cousa, decir que a nosa agrupación tamén coñece o mesmo que se vai coñecendo polos demais agrupacións e pola información que lle van dando os medios, saber que actualmente hai 20 expedientes, que se publicou hoxe aos medios unha nota nese sentido, que entendemos tamén o que o Bloque Nacionalista está alegando de que non é adecuado os centros exclusivos non só de menores estranxeiros non acompañados, non é o primeiro que existen en todo o territorio nacional, eso tamén hai que manifestalo, quizás ata de agora si se acollían estes menores de maneira integrada con menores nacionais. Tamén digo porque moita xente dice que vai pasar cando cumplan os 18, eles se van a acoller igualmente co resto dos rapaces os programas que ten a Xunta de que cando cumplan os 18 teñen un acompañamento durante 2 anos para a súa integración laboral ou de educación. Bueno, obviamente non van a estar solos no centro, vai haber profesionais que se encarguen de que estas persoas se integren na sociedade e para o que, o mellor poden ser vos estudiantes ou o mellor poden incorporarse ao mercado laboral. Ben, polo tanto, independentemente de actuacións tanto da Xunta que poidan ser cuestionables, nos, ata de agora, a espera tamén do que poida comentar o voceiro do equipo de goberno, vamos a aceptala, vamos a votar a favor a iniciativa, incluído se aceptan esa emenda de engádega. Non sei, xa digo, ata que punto o Concello vai ter capacidade para estar pendiente do funcionamento do edificio, francamente, así o digo, non sei ata que punto, porque quizá aquí, pero sí que é verdad que fan ben en instar, xa que toman a decisión de abrir o centro, de que o centro se equipe como corresponde. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, doña Cati, e agora, por o Grupo Socialista, ten a palabra o señor Torres. Moitas gracias, alcalde. Mire, señor Germán, non é ya que non sea competencia o Concello, pero, bueno, estas iniciativas suyas, sea de la guardería, atención temprana, lo que se trata de pedir que el Concello asuma las competencias que le corresponden a su intervención. Una vez, otra vez, incluso hasta convertir en reiteración la misma propuesta varias veces. En todo caso, permítame que haga unas puntualizaciones. Mire, en este concreto asunto que nos ocupa la Xunta de Galicia, aparte de mostrar una incompetencia absoluta, y además una falta, yo creo que hasta de humanidad, tuvo un rechazo que no quiero calificar hacia este tema, pero que, entre otras cosas, ha demostrado también, una vez más, su falta de respeto institucional de unas proporciones difíciles de superar. Porque no es que hayan venido a un acto sin más y no hayan avisado a este Concello donde piensan ubicar el centro, que deberían hacerlo, casi nunca lo hacen. Es que además se ha venido a la Consejería de Servicios Sociales un sábado, nada más y nada menos, a dar a conocer un tema de suma importancia para Monforte. Porque eso sí coincidimos con usted, es un tema de suma importancia para Monforte, en eso coincidimos con usted. Dando muy pocas explicaciones y, desde luego, de pedagogía o de información, cero. Cero. Aquí no se le ha explicado a la gente qué es esto, cómo va a funcionar, y luego se deja la puerta abierta a los de siempre. A los de siempre. A los que en su propio beneficio son capaces de tergiversar la realidad hasta extremos de lo que estamos viendo actualmente. Es decir, de tratar de enfrentar a la gente, de sembrar el odio y acaban en barbaridades como la que hemos visto con respecto a este tema.
Mire, venir aquí a despotricar del gobierno de España, que fue lo que hizo esta señora, eso es abrir la senda de la confrontación. Y luego todo lo que viene después, porque la confrontación se siembra y el resultado es el que es. Fíjese, pero el cómo, el por qué va a funcionar, las explicaciones, eso ya lo dará otro si es que lo da. Y si no, dejamos que los ciudadanos que no recibieron información de ningún tipo por parte de la Consellería caigan en manos desinformadas de todos estos que se dedican a sembrar el odio y este tipo de comportamientos atroces en las redes sociales, que tampoco son tantos, pero con que hay un par de ellos llega. Fíjese, y estas víctimas de la campaña del odio y de la desinformación llevan a hacerse una idea, cuando menos, ya no digo sesgada, sino totalmente equivocada. Pero es que vean ustedes, esto está tan mal planteado desde el principio que incluso el gerente de la asociación Prodeme, propietario del inmueble, manifestaba estos días que no había ningún acuerdo firme cerrado sobre la utilización del edificio. Me pregunto yo, ¿a qué vino esa señora? ¿De qué convenio habla usted, portavoz? ¿Cómo es posible que no haya ningún acuerdo cerrado? Eso dice el gerente de Prodeme. Gerente o dueño de la empresa, o como se le llame. Esto quizás es lo que justifica la falta de explicaciones, de rigor institucional y la falta de información de esa visita así de raspallón que hizo esta señora. Más aún, esto está tan mal hecho que luego difunden bulos para intentar, como decía, decir que todo es culpa de los demás, como decir que es el gobierno de España que obliga a la Xunta de Galicia a tener aquí a estos chicos. Eso también se ha dicho. Fíjese, cuando reparte el modelo de gestión es una decisión exclusiva de la Xunta de Galicia, en ejercicio de sus competencias, modelo que, por cierto, no compartimos, que quede claro. No lo compartimos, el modelo de la Xunta en ese tema, y le voy a explicar por qué. Porque es un modelo de concentración de un número importante de menos en un mismo lugar. Y desde luego no me parece la mejor manera de prestar una atención adecuada, en primer lugar, personalizada, encaminada a formarlos para integrarlos en nuestra sociedad, no en los campos de cultivo. Y ese modelo de concentración y no de integración es el que crea una imagen distorsionada de la realidad de estas personas. Genera desconfianza en la población, porque se está, en cierto modo, excluyendo de la integración, al concentrar a determinadas personas por su origen en un determinado lugar. Y eso todo es lo que fue influenciado por los discursos de la extrema derecha y su nefasta gestión del asunto, ha tratado a estos chicos menores como si fueran, pues, probablemente personas, pues, ya veo todo lo que se decía ahí, ¿no? Sin otorgar siquiera el más mínimo beneficio de la duda a unos pobres rapaces que han dejado sus familias a miles de kilómetros y han tenido la suerte de sobrevivir a través de travesías y peripecias que no podemos ni imaginar. Que además son seres humanos y que la única diferencia entre ellos y todos nosotros es que tuvimos la suerte de nacer de este lado. Porque mientras media humanidad se muere de hambre, la otra media hace dietas para adelgazar. Nosotros tuvimos la suerte de caer en la de los que adelgazan, de los que hacen dietas. ¿Vale? Estos no. Es la única diferencia. Y ante los problemas, probablemente, y las desgracias, verá usted que no somos tan distintos. Vamos a ver de qué estamos hablando. Han acogido a 317 menores en toda Galicia. Posiblemente sean menos. ¿De verdad les parece algo inasumible, como dice la Xunta? Una comunidad con 2,7 millones de habitantes, con ciudades como Vigo, 300.000 habitantes, Coruña, 150.000, además de otras 3 ciudades que superan los 100.000, no puede dar acogida a 317 menores en un sistema ordinario de acogida y de integración en la sociedad, no en un sitio apartado. Dice la Xunta que no tiene plazas en el sistema ordinario y le obligan a crear grandes centros específicos. Eso es mentira. Eso es mentira. Simplemente mentira. La Xunta y el PP eligen este modelo por ideología, por su propia ideología, que es la que es, y por falta de humanidad. Creen que las plazas necesarias es que en su competencia apóyense ustedes en los fondos que les va a transferir el Estado y traten con dignidad a estos seres humanos, a estas personas, y hagan una verdadera labor de integración. Si finalmente perseveran en el error con el que están planteando esta cuestión, pues la apuesta por ese tipo de centros, la sociedad monfortina, yo creo que es madura, solidaria, acogedora, integradora, y desde luego no van a conseguir engañar a la gente. Gracias. Usted remata después. Gracias. Gracias. Don Germán.
Sí, bueno, en este caso, señor Torres, non é de recibo que vostede fale de competencias, porque non sei que estamos falando de que o goberno de Monforte manifesta a súa vontade, que o Concello se comprometa a velar na Xunta e que o Concello promova campañas de información. Entón, hai que deixarse de tomar o pelo a xente e de decir seguido que se as competencias. Pero pon competencias ou non pon absolutamente nada. Entonces, efectivamente, que non é de recibo que veña que a Xunta de Galicia non se puxera en contacto co goberno municipal? Pois, por suposto que sí, claro que sí, e que se teñen que poñer. E que isto é o suficientemente serio como para que deixen esa parte partidista que utilizan permanentemente todos vostedes. Que non é de recibo que non se interactúe correctamente a Xunta de Galicia con vostedes? Pois claro que sí, e nós tamén o decimos, porque ademais eso é o que queremos. Pero nós, dende Desperta Monforte, creemos que nos temos que dirixir ao equipo de goberno. E, por suposto, nós non temos ningún inconvinte en que esta emenda de engádega do BNG, pois, por suposto, facela. Pero son vostedes, o equipo de goberno, que é o que acaba de decir que non quere ser participativo, porque vostedes presentáronse as urnas, van a ser participativos cada 4 anos, porque acórdanse da xente, pois cada 4 anos. A quen lle preguntan vostedes? O sea, nós tuvemos que tragarnos aquí un día que o alcalde o mellor fallou de anchoas porque lle foron unhas pequenas aí a falar con el, que xa lle teña que dar esta vergonza de decilo. Pero non lle dá. Pois moi ben, pois non lle dá. Pois nós escoitámolo, pero nós podemos decilo. Entonces, non é verdade o que dice das competencias, señor Torres, porque o que tiña que facer era ler a moción, si quere, senón non a lea. A min é indiferente. Nós, o único que pedimos aquí, é que este é un tema suficientemente serio e que xa se viron unhas actitudes absolutamente xenófogas. Hai un montón de xente que está absolutamente en contra. Xa hai xente que dice que 80 ou 90% dos monfortinos, se fora cerrado, pois non nos quererían aquí, que eso é moito falar. E nós o que temos, a nós o que nos teñen que ver os nosos gobernantes é xuntos, como xuntos estuvemos cando fixemos a xuntanza de voceiros. Para despois, 1 hora e media despois ou 2 horas despois na radio, o señor Tomé despacharse a gustísimo que a señora Fabiola García. Bueno, pois fagan o que queiran, pero que sepan que temos un problema, porque efectivamente houve un ataque xenófobo. Esta xente non sabía se había xente ou non había xente dentro. É que non o sabían. É que aí dentro non saben se se queda algún pequeno ou se se queda xente ou se se quedan os donos a dormir. Entonces, estas cousas non se poden tomar de broma. E isto o único que pedimos, en este caso, nós pedíamos directamente o equipo de goberno, en este caso, que vostedes, como goberno, teñan a ben facer todas estas cousas, e agora pídese a Xunta de Galicia, que tamén nos parece ben. E vostedes... Gracias. Moitas gracias, Román. Señor Luaces. Sí, bueno, é que volvemos a falar todos do mesmo. O modelo non é o axeitado, non é o mellor, pero é o que vamos ter. Entón, as propostas que se fan aquí non os atan a nada. Non os atan a nada. Simplemente se pide que se lle exixa a Xunta os máximos recursos, que non escatimen gastos e campañas de información e concienciación ao Concello. E que non os ata nada. Nós non queríamos traer precisamente a moción para que non confrontasen. E o que me sorprende é a actitude do Partido Popular, que o entendeu perfectamente, que non podemos confrontar con este tema, pero creo que vostedes se están equivocando, porque daqui podíamos salir con un acordo que non os ata nada, repito, non os ata nada, non lles vai supoñer maior gasto, simplemente campañas de información á cidadanía, e saímos daqui con unha unanimidade neste tema. Estaría perfecto. Creo que se equivocan, realmente creo que se equivocan neste tema. Sí, nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Doña Calle. Moitas gracias. O que non se pode, señor Torres e señores do Partido Socialista, estar en misa replicando. Non se pode decir, por un lado, facer un discurso pro-humanitario, antixenófobo, mirándome a min a cara, señor Torres, como se eu fora racista ou xenófoba, mirándome a min a cara. E creo que eu nunca fun ni xenófoba ni racista, ni os meus compañeiros, facer un discurso, un meeting, non desa índole, e despois, pois, querer botar balóns fora ante a situación. Eso non pode ser. Ou se está ou non se está. Entón, se aquí somos todos
pro-humanitarios e antixenófobos, pois teremos que colaborar e facer como fixemos o día que estivemos xuntos na Xunta de Portavoces, condenar os actos que poidan xerar odio, e máis este acto foi moi grave, porque, como ben dixo o compañeiro, porque non había xente dentro. Eu teño a esperanza de que a xente que fixo esa non fose a nosa cidade, creo que a nosa cidade é tranquila, aunque oímos voces un pouco crispadas, pero que é tranquila e que non vai volver a ocurrir. Eu teño esa esperanza. Independentemente de todo eso, tamén podemos aceptar o que dice de que igual non se fixa a comunicación axeitada, podemos entender que o señor alcalde poida sentirse ofendido porque non se lle comunicou esa información, a nos tampouco, por suposto, se non lle comunicaba ao alcalde, pois a nos menos, tamén nos enteramos como todos os demais, pero sí creo que, en canto a ese ataque a decir que vai ser un centro exclusivo de persoas estranxeiras, non é o primeiro que hai no territorio, o seu propio partido, en moitos sitios onde goberna, xa ten ese tipo de centros, e máis, o señor alcalde, como presidente da Diputación, cedía incluso terrenos para poder constituir un así, se non me equivoco, en Castro Verde, para persoas inmigrantes. Polo tanto, creo que o que pasa é que xa se acadan límites de capacidade e se teñen que buscar sitios novos. E se a maior parte da xente que temos que atender menor de 18 anos dá esa casualidade que é estranxeira, pois se xuntan maioritariamente estranxeiros. Pero xa nomear gueto a eso xa tamén parece que estamos mirando de maneira rara que se poidan xuntar xente dunha mesma nacionalidade ou estranxeira nun mesmo sitio. Creo que non é o acorde denominarlle gueto a eso, como escoitei algunhas persoas. Entonces, bueno, independentemente de si as políticas migratorias poden ser mellorables ou non, ou se a xestión da Xunta neste sentido pode ser mellorable ou non, e tamén que o mellor o Concello se lle está pedindo igual un exceso de competencias cando xa estamos pedindo que os servicios sociais do Concello estén en comunicación. Sí creo que é importante pedir que haxa consenso e colaboración institucional. De todas formas, sí que apoyaremos as iniciativas. Nada máis e gracias. Muchas gracias, señor Torres. Muchas gracias, señor alcalde. Mire, yo me he leído su moción y me he expresado en sus términos porque usted aquí no propone nada. Usted hace una declaración de intenciones, manifieste su voluntad, se comprometa a velar y haga campaña de información. ¿Qué propone usted? Esto es una declaración de intenciones. ¿Y sabe por qué? Ya que quiere hablar claro y usted se toma la libertad de decir que aquí esto es una tomadura de pelo, que yo digo. La única tomadura de pelo es la suya. ¿Y sabe por qué? Porque usted vio que había debate, que había una polémica, que había dos partidos confrontados y usted entonces presenta esta declaración de intenciones que no vale para nada. Que no vale para nada. ¿Y sabe por qué? Porque la única tomadura de pelo es la de un oportunista que se llama usted. Usted. ¿Entiende? Mire, usted plantea aquí, ojalá pudiéramos nosotros velar porque la Xunta cumpla sus competencias, señor. Tendríamos entonces capacidad para que el servicio de hogar funcionara, tendríamos capacidad para que la guardería estuviese funcionando, tendríamos servicio de atención temprana, etcétera, etcétera, etcétera. Esto es la declaración de intenciones que usted plantea aquí. Mire, no va a contar con nuestro apoyo. Ahora bien, como hablan de la moción de Engádega, que le llaman, pues bueno, si en vez de ser de Engádega, desde sustitución, y coge usted la de Benegal, le votamos a favor. Mire usted por dónde. Para que vea que el tema es preocupante y nos preocupa. Ahora, estamos hablando de la forma en la que se ha planteado. ¿Me entiende? Y aquí no es o estás en contra o a favor, no, cada uno tiene su punto de vista. Su punto de vista. Y nosotros hablamos de datos muy concretos, cuestiones muy concretas. Usted, en cambio, fíjese el contenido, solicitamos, manifieste su voluntad de colaborar. ¿En qué consiste esto? ¿En qué consiste esto? Que se comprometa a velar porque la Xunta cumpla sus competencias. Ojalá pudiéramos nosotros velar por eso. Ya se lo dije, todo lo que tendríamos. Que promueva campañas de información dirigidas para evitar rumores infundados. ¿En qué consiste eso? Esto es una declaración de intenciones, señor. Y es una declaración de intenciones, por eso le digo que la única tomadura de pelo es esto. Y es la tomadura de pelo de un oportunista que vio debate y no quiere perder baza. Y aún encima es el defensor de los inmigrantes. Usted no está defendiendo nada aquí, usted está defendiendo su posibilidad de aparecer en el debate.
como defensor de algo y no lo es. Esa es la tomadura de pelo. Aquí hay una gestión muy nefasta de todo esto y es lo que yo estoy denunciando. Y no quiero decir que esté a favor ni en contra, porque desde luego no va a ser usted el que me diga a mí a favor o en contra de lo que estoy yo. ¿Me entiende? Igual este equipo de gobierno, sabe, en su trayectoria y en sus decisiones ha hecho mucho más por los inmigrantes y con mucho más sentido que estas brindis al sol de puro oportunismo político que usted nos trae aquí. Eso es todo, nada más. Gracias. Turno de peixe, don Germán. Bueno, eu quero pensar que o de usted é experta moi forte. Eu creo que aquí vostedes non se poden facer os ofendidos. Isto é unha cousa suficientemente serio como que deberíamos estar todos absolutamente de acordo. Nos firmamos todos unha xunta de voceiros que entonces se lle tiña que dar vergonza, pois, tanto a señora Gloria Prada en representación do seu partido. Isto non é ningunha oportunidade. A nós isto hai que traelo aquí, porque isto non é para confrontar. Isto era para que vostedes se tomaran en serio que o Concello de Monforte, na medida das súas posibilidades, traballe o máximo posible para que isto saia ben. Porque, efectivamente, nadie dice que sea correcto que traigan 80 pequenos e que os metan a todos xuntos. É certo que esperamos que non fagan un campo de concentración, como dicía o seu xefe no Parlamento galego, pero sí que é certo que nós queríamos eso. E agora vostedes verán o que van a facer, porque o que sí que é certo é que os que gobernan son vostedes. Entonces, eu só lle digo, nós aquí non falamos de competencias. Cando falamos de competencias, porque falamos de competencias. E cando falamos de que vostedes manifesten a súa vontade de colaborar ca Xunta de Galicia, porque vostedes non colaboran ca Xunta de Galicia, porque vostedes o que ven é que a Xunta de Galicia é o enemigo. E nós o que decimos é que isto é suficientemente serio como para que fagan un tupido velo. Pero que despois hai un tema de que vostedes non lles costaba nada campañas de información. E non o van a facer tampouco. Por qué? Porque non é a súa competencia. Ou porque volvemos a falar das competencias. É que é como unha tomadura de pelo, por suposto que se pode reír. E nós temos o mesmo dereito que vostedes, que trouxeron dúas mocións, e nós temos as nosas dúas mocións. E se non lle gusten, ou se non lle parece ben, o que poden facer é o que van a facer. Agora, quedar absolutamente retratados. Porque sempre lle están buscando as voltas a todo. E resulta que aquí todos entendemos todo perfectamente. E vimos un lunes, porque, bueno, pois tenía moito que facer, o domingo no San Mateo, o sábado de Vendimia, digo eu. E viñamos o lunes ás 9 da mañán, que é un día de traballar. Eu prefería vir un domingo. Gracias. Bueno, de verdad que, don Germán, ustedes non se entenden ni a vostede mismo. Sí, no, xa, é o que hai. Non sabe ni o que dice. Baralla dunha cousa da contraria. Este silencio que a usted non molestei para nada. Si se quere ir do pleno, é a súa vontade. Bueno, pois eso. Bueno, de momento vou chamar a orden por primeira vez, señor secretario. Pero un poquinho de educación, venlle ben. Sí, un poquinho de educación venlle ben, porque eu a usted non lle molestei ni unha sola coma. Así que usted este calado, porque os demás teñen dereito a falar o mismo que usted. E usted non sabe o que dice. O único que nos ten a manía, non sei por qué, pero temos manía. Claro, como dicir que ten que pedir perdón de Gloria, por qué? Que é culpable doña Gloria de ten que pedir perdón, por qué? Debía dar vergonza, por qué? Por que ten que dar vergonza a doña Gloria? Que firmou. Firmou. De verdad. Usted ahora convírtese en defensor do PP e defensor da Xunta de Galicia. Solo hai que escoitar o que está grabado. Solo. Os persoas que estén escoitando, os que escoiten mañá, xo verán. Home, hasta aquí os compañeros do Partido Popular pois se ríen, claro que non se van rir. Non se van rir. Dicía antes o don Emilio que doña Cate quería sustituir a él como número 12, pois aquí don Germán agora debe ser o quinto. Debe ser o quinto. Bueno, mire, vostede falaba do crecemento. Mire, Monforte crece en personas. En personas. Salvo que vos tede que ir a segregar entre os nativos e os que non naceron en Monforte. Por tanto, Monforte crece en personas. Personas. Iso é o que crece Monforte. E vostede dice que, bueno, eu fago o mesmo con vostedes que fai a conselleira comigo. Oiga, de verdad. Vostede, eu non sei, pero fágase algo dun análisis, político, un análisis político. Vostede é un concello. Eu represento o Concello de Monforte. Usted non.
usted, representante de Ciudadanos, no pleno da corporación. Claro. Por tanto, se usted non é unha administración, como pode comparar a Xunta de Galicia con un concello, como a de Monforte, a segunda cidade da provincia de Lugo? De verdade, é que, primeiro, hai que saber o que se fala, hombre. E segundo, vostede, claro que, dice o señor Vázquez que non obliga, claro que obliga, hombre. E logo, se eu fago, dice non costa nada. Como non vai costar nada unha campaña de publicidade? Oiga, en todo caso, se alguén creou un malestar, que sea que non financie, que non pague. O sea que teño que corregir a emenda aos demais. Ou é que a Voz de Galicia, o Progreso, a Radio Principal, Onda Cero, Radio Monforte, non cobra nada pola publicidade. Non custa nada. É gratis. E temos que facelo nós para emendarlle o error de outra administración. Como que non costa nada? Eu, de verdad. E logo, dicir, oye, que non obliga. Como que non obliga? O sea, que o Concello se comprometa a velar para que a Xunta cumpra. Oiga, pero se non... Mire, concellos como Coruña ou Vigo non a poden obligar como obligar Monforte. A ver, vamos a ser serios. Más alá de que podamos compartir ou non, se vostedes quixeran aprobar isto, se quixeran, que non queren, oiga, facer esta emenda do BNG de sustitución. Non se que propón o BNG, apoyámoslo. Por tanto, se vostede dice acepto a emenda do BNG como sustitución, nós votamos a favor. Pero claro que non podemos rebotar o seu, que dice unha cousa, e o BNG que dice outra. Non, eso non. Agora, se vostede quere aprobar isto, dígame, sí, acepto retirar o texto e poñer o texto do BNG. Non, dicime que sí. Vontade, claro que hai vontade, como que non? Pero, home, no que tiña sentido, que non ten sentido, non como obligar a Xunta a que cumpra non sei que cosas. Hombre, por favor. Eso, vamos, ningún caso a manteca. Así que, como vexo que vostede creo que non tira por aí, quere votar o que hai presentado, por lo tanto, sometemos a votación esta iniciativa con esa emenda de engádega do BNG, que parece que aceptou, e, por tanto, señor secretario, votamos a proposta con esa engádega do BNG. Votos a favor? 7 votos a favor, votos en contra? 10 votos en contra, queda rexeitada esta proposta do BNG. E, perdón, de Experta Monforte. Pasamos ao punto número 12, que tamén é unha moción de Experta Monforte do Grupo Mixto para a colaboración do Concello no concurso de proxectos empresariais Semente Ribeira Sacra. Ditame da Comisión. O ditame é favorable á proposta, co voto a favor do Grupo Municipal Experta Monforte do Grupo Mixto e 8 abstencións dos grupos municipais socialistas, do Grupo Municipal Popular e do Grupo Municipal do BNG e que se somete a decisión plenaria. Moitas gracias. Ten a palabra, don Germán. Semente Ribeira Sacra leva máis de unha década facendo un concurso de proxectos empresariais en Monforte de Lemos, actualmente son moitas as empresas colaboradoras, moitos os concellos colaboradores e moitas as institucións colaboradoras. Sorprende que o noso concello non colabore con este proxecto monfortino, mentre si o fai con un evento similar como é o Encontro Nacional de Emprendedores Creativos e co que o noso concello participou ano pasado con a chega de 5.000 euros. Preguntado no último pleno celebrado o 28 de xullo este equipo de goberno por Experta Monforte do porqué da negativa do mesmo en colaborar no noso Concello en Semente Ribeira Sacra e para absoluta sorpresa deste grupo municipal a resposta literal foi porque non é creativa. A seguinte pregunta pola nosa parte referíase a diferencia entre Semente Ribeira Sacra Encontro Nacional de Emprendedores Creativos e a resposta literal foi que non é creativa. Consideramos que estas respostas falan por si mesmas e amosan unha actitude de deslealdade institucional. Por todo o exposto, instamos ao Concello de Monforte que teña ben reconsiderar a súa postura con respecto á participación activa e colabore con Semente Ribeira Sacra e que este equipo de goberno dé a resposta con rigor e seriedade ás preguntas formuladas polos distintos grupos da oposición. É moi sinxelo. O certo é que sí que nos gustaría que as preguntas que formulamos sexan de quen sexan, porque nós sí que facemos tema de participación cidadá, ainda que vostedes non o crean, e hai moitas preguntas que son de xente que nos fai achegas, moitas. E despois está o tema de que nós non entendemos como o Concello de Monforte non colabora con Semente Ribeira Sacra. Porque, ademais,
nin sequera estamos falando de unhas cuantías grandísimas, porque o que máis aporta en Sementes Ribeira Sacra pois son 3.200 euros aproximadamente. E aquí xa solo en Encontro Nacional de Emprendedores Creativos pois xa gastamos 5.000. Efectivamente, este equipo de goberno que ten unha maioría absoluta e o utiliza como un rodillo, pois ten a posibilidade, como non pode ser de outra maneira, de gastar os cartos no que lle pete. Pero os cartos son de todos os monfortinos. E a nós nos gustaría que tuveran a ben pois facer o posible por gastalos en cousas que sí que son positivas, como pode ser Sementes Ribeira Sacra. Porque despois tamén escoitamos aquí o señor alcalde pois, de un dos que en principio participaba na Ribeira Sacra, que lle dixo xa che direi eu e tal, isto non funciona así. Eu creo que hai que ser un pouco máis riguroso en este caso. É certo que a nós parecenos fenomenal que participen en Encontro Nacional de Emprendedores Creativos, pero tamén nos parecería fenomenal que participaran en Sementes Ribeira Sacra. Xa non vamos a falar, por exemplo, de que esos 2.000 euros que é co que participa normalmente a xente, eu, nos últimos gastos que vin con informes de reparo, o catering das festas, que sepan os monfortinos, que nos costa 1.980 euros. O sea, que lle arriman 20 euros, non fan o catering e participan en Sementes Ribeira Sacra, que é bastante millor, polo menos para Esperta Monforte, máis nada. Moitas gracias. Don Emilio. Sí, gracias. Ben, brevemente, vamos a aclarar algún punto que non quero eu, tampouco será aquí o abogado do demo. Nosotros vamos a apoiar a iniciativa, porque creemos que como asociación legalmente establecida ten dereito ás axudas, independentemente que nos parezca moito ou pouco a cuantía, pero como outras asociacións culturais ou deportivas debería ter dereito á subvención ou á axuda municipal. Creemos que o fai. Comparar isto co tema de España Creativa non ten nada que ver. O sea, en absoluto. É unha asociación que pode ter algún punto de encontro, pero realmente o Semente Monforte é un concurso de ideas, un concurso de proxectos e un apoio importante aos novos emprendedores. E tamén é certo que a nivel económico a Monforte, cando se fan as súas xuntanzas e reunións ou cando se fallan os proxectos, pois tamén a xente que ven que non é de Monforte ou da zona, pois tamén fai gasto en hospedería, ademais aquí en Monforte, ademais de levar, pois, de tamén vender eso que moitas veces vender turismo, vender estancia, vender a nosa cidade, bueno, pois a xente que nos visita, que non é de Monforte, pois cúbrese ese apartado. Aquí xa se ten falado noutra ocasión do tema, e unha das cousas, ou unha das disculpas que daquela era o equipo de goberno era porque participaba xente que non era da Ribeira Sacra, nem era de Monforte. Cando sabemos que se abre un concurso de calquer índole, non se pode prohibir ya nadie que participe, sexa onde sexa, por lei. O mellor podemos estar de acordo ou non, pero non se pode. Creo que é un error, ou que están equivocados, máis alá de que pensen así. Nos creemos que se debía de axudarlles, que se debía de colaborar, repito, sin ter nada que ver co tema de emprendedores da España Creativa, porque esta asociación, a outra asociación, pois España Creativa, pois Monforte forma parte como socio fundador do tema. Entonces, isto aquí non é que sexa socio, ni moito menos, simplemente colaborar, como fai a Diputación de Lugo, ou polo menos o fixo así uns anos, a área de Miguel Rural, a Diputación de Ourense, concellos limítrofes, empresas privadas, que o que se busca é eso de que en Monforte haxa un polo de emprendemento, haxa un concurso de ideas e que tamén axude a vender o territorio. Creemos que se pode facer, que se debería de facer, e repito, como asociación legalmente establecida, pois cumprindo os trámites legais
igual que calquera asociación cultural e demais, e xustificando pois, o gasto nos seus eventos, creo que debería de ter esa axuda. Non sei o porqué o empeciñamento en que non a teña, ou se é que falla algún tipo de documentación, pois tamén que se diga, non? E nosotros vamos a apoiar a iniciativa e non teño moito máis que dicir neste tema. Pues moitas gracias. Don José Luis, ten a palabra. Moitas gracias, señor presidente. Nesta moción que presenta aquí o señor Germán, a entidade Semente Ribeira Sacra, incentiva, motiva e premia a persoas que presentan un proxecto empresarial. Eu sei personalmente o que significa ter unha ilusión de iniciar un proxecto empresarial, ou igual que ter a decepción de que un proxecto empresarial non funcione. Moitos destes proxectos empresariais que se presentan se converten en pequenas empresas e quen sabe se nun futuro se convertirán en grandes empresas. Estes proxectos empresariais sométense a unha votación dun xurado que está formado por grandes empresas, como son Gadisa, Sicime, Galletas da Veiga, Belavante, etc. Así como tamén participan neste xurado e colaboran económicamente e presencialmente Xunta de Galicia, centros educativos de Monforte, concellos de Ribeira Sacra, excepto o noso concello, motivo da moción que vostede trae a este salón de plenos. Os seus motivos terá de non participar con esta iniciativa, xa que levamos funcionando e ano tras anos premia a 3 proxectos empresariales que a única finalidade que se convirten en realidade nun futuro non moi longo, creando riqueza de emprego e económico. Mire, señor Germán, vostede nesta moción trae 2 puntos, unha pregunta que xa fixo no anterior pleno e se centrou en 2 asociacións ou iniciativas emprendedoras, que son Semente Ribeira Sacra e Encontro Nacional de Emprendedores Creativos. Nos queremos completar esta moción e pediríamos o seguinte, que todo proxecto empresarial, por moi pequeno e humilde que sexa, xa que moitos proxectos empresariales pequenos fan medrar o texido empresarial da nosa cidade. Non soamente presumir e centrarse en grandes proxectos empresariales que de momento só foron anuncios por parte deste equipo de goberno. Apoio de todas as empresas xa existentes na cidade, que estas sí que son realidade e que xeneran gran cantidade de postos de traballo, sumando entre todas riquezas económicas e de emprego día tras día. Apoio a toda iniciativa asociativa existente xa na cidade, todas aquelas iniciativas asociativas que sean de nova creación. Apoio ao pequeno comercio, apoio ao pequeno autónomo que xenera un ou máis postos de traballo e que ten tanto máis valor que a gran empresa. Apoio ao sector primario tan importante que a maioría das veces nos olvidamos que tamén xenera gran cantidade de emprego e de riqueza económica. Apoio ao sector turístico que xenera emprego e que ese apoio se faga efectivo non soamente nos meses de verán, senón todo o ano que os invernos na nosa cidade son moi duros. Nós pediríamos apoio en xeral para toda a actividade empresarial, dende o máis humilde ata a gran empresa. Apoio para toda a actividade asociativa empresarial e que xenere emprego, que xenere riqueza económica en Monforte. Dende o noso grupo, toda iniciativa empresarial, asociativa e que xenere emprego terá o apoio incondicional para que a súa actividade teña repercusión e xeneración de emprego e creación de riqueza económica. Despois tamén dice vostede que non está de acordo cando lle contesta o equipo de goberno, cando nos contesta do equipo de goberno as preguntas que facemos desde a oposición. E nós estamos de acordo, que a veces as contestacións do equipo de goberno pois non son a mellor as máis axeitadas ou as máis adecuadas ou nos parecen a nós. Por iso, nós nese aspecto tampouco vamos a xulgar, porque os plenos son en directo, os monfortinos e monfortinas teñen a oportunidade de velos ou de gravalos e eles mesmos teñen a oportunidade de xulgar. Nós vamos a apoiar a moción e vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias, José Luis. Señor Torres. Gracias, señor alcalde. Yo quiero empezar diciendo que yo en esta moción no veo ninguna propuesta concreta de acuerdo dirigida a la corporación. Esto es un ruego, señor. Ponga usted la cara que ponga. Esto es un ruego, no es una moción. Vale, yo someter al debate sus ruegos, pues bueno, vamos a someterlos a debate. Aquí, para que luego dé que no hay flexibilidad con sus ocurrencias. Mire, esto no es más que... ¿A usted no le gustó la respuesta que le dieron cuando le dijeron por qué no se actuaba como usted quería? Y entonces, pues bueno, presenta esta moción, que no es una moción, insisto, esto es un ruego.
Aquí no hay una propuesta, que es el reglamento, asesores, aquí no hay una propuesta concreta de acuerdo dirigida a la corporación. Usted dice que modifiquemos nuestra postura y que se dé respuesta con rigor y se da las preguntas. En fin, vivir para ver, mire, visitas, mire. Preguntó por la no colaboración del Concello con la Asociación Semente Ribeira Sacra, hasta el punto de que, como manifiesta ante esta iniciativa, le parece una falta de respeto institucional. Yo no entiendo qué institución representa. ¿Usted sabe lo que es el respeto institucional? Puede ser respeto a la asociación, respeto a las personas, pero el alcalde dijo que no son creativos, es absolutamente respetuosa, es su punto de vista, su opinión, y es lo que le dijo. Lo que le dijo, nada más. Si no le gusta, pues puede usted seguir haciendo ruegos como estos, pero no se haga perder el tiempo de los nuestros y de los ciudadanos con mociones que no son mociones, sometiendo a votación su peculiar punto de vista y lo que usted desearía como fueran las cosas, ¿me entiende? Yo creo que, como habitualmente se hace, pues, perdone, pero yo no veo de qué institución estamos hablando, sinceramente. No sé, como decir una vez más, que usted puede proponer para debate en este pleno lo que considere. Faltaría más. Puede preguntar lo que considere. Y el alcalde, en su turno de pregunta, le contestará lo que considere oportuno. Pero comprenderá que si el alcalde no puede contestar también lo que sea oportuno, faltaría más. Y eso fue exactamente lo que sucedió con esa respuesta a su pregunta. Sinceramente, no sé por qué va a ser distinta a la de hoy en esta iniciativa, que plantea como forma de moción, cuando en realidad es un ruego subsidiario tributario del anterior, porque el contenido es el de un ruego. Vamos a explicárselo un poquito más detalladamente, a ver si así podemos, ya que lo hemos sometido a debate, pues vamos a debatirlo. A salvo de la pataleta pertinaz que puede volver a incurrir otra vez, pidiendo pues, más ruegos con forma de moción y lo que desee. Mire, le hemos explicado en múltiples ocasiones que la Asociación Semente Ribeira Sacra, o lo hemos explicado, originalmente se denominaba Semente de Monforte de Lemos. Nació con el fin distinto al que hoy desarrolla. Y por eso, si no lo cree, pues le digo que haga referencia a una entrevista del año 2014 don Severino Díaz, alcalde por aquel momento, que decía lo siguiente: por una banda, esta entidad dedicará parte do dinheiro recaudado a adquirir alimentos e artigos de primeira necesidade con destino aos ciudadanos e cidadanos de Monforte necesitados. Se complementará esta actuación, según explicou o alcalde, coa creación dunha liña de becas para financiar os estudos universitarios da mocidade con poucos recursos. E despois, por outra banda, a Fundación destinará parte dos seus fondos a financiar proxectos empresariais que se vayan a desenvolver en Monforte. Como usted ve, de los fines para os que foi creada, solo conserva lo de promoción de proyectos. Promoción de proyectos, tampouco financiar. Habiendo dejado a un lado todas as outras cuestiones que, a juicio deste equipo de gobierno, son importantes, como, y de máis relieve, como las ayudas de becas a estudiantes, que con pocos recursos, y no descarte que esta pueda ser uno de los motivos, o no el único, por el que alguna persona de las fundadoras de estas ocasiones, de esta fundación o asociación, igual ya no colabora con ellas. La segunda cuestión, el Concello de Monforte sí mantiene su compromiso con las personas con menos recursos, que en algún momento pasan por alguna dificultad económica con las ayudas de emergencia social sin límite de presupuesto para poder atender a todo el mundo lo que necesitan cuestiones de alimentos o energía, por ejemplo, y por supuesto manteniendo nuestro compromiso con los estudiantes y las ayudas del transporte y material. Tercera cuestión. Este Concello lleva a cabo mejoras políticas de promoción de empleo e implantación de empresas que puede hacer dentro de sus competencias, que son ayudas directas a la creación de empleo. Somos un Concello emprendedor acreditado por la Xunta de Galicia, fíjese usted, hasta la Xunta nos acredita. PP. Bonificamos hasta el 95% de los impuestos a las empresas que se implantan. Promoción de suelo industrial de Monforte con magníficos resultados que ustedes todos conocen. Mejoramos el polígono industrial en todos los aspectos. Está allí para verlo, desde los viales a la iluminación, pasando por un nuevo estacionamiento, en fin. Todo lo que se ha hecho. Está ya muy avanzada la construcción de la nueva depuradora que garantizará la depuración del polígono durante las próximas décadas. Como consecuencia de todo esto, no quedan parcelas para su venta en el polígono y es por eso que tenemos en marcha los expedientes para aumentar el suelo industrial. Las gestiones y promociones que no hace la Xunta de Galicia por desidia o incompetencia en el Puerto Seco, lo que hace este alcalde consiguiendo que haya empresas para instalarse. Verá usted, ¿qué quiere que le diga? La aportación de este Concello a la creación de empleo e implantación de iniciativas empresariales está más que acreditado. Los resultados de las iniciativas que surgen de Semente, pues pueden ser, será, no sé si no progresan, será porque no son muy creativos. Igual también yo comparto la opinión. Yo no sé qué decirle. En cualquier caso, esto que plantea usted, creo que es un ruego que no debió admitirse como propuesta, porque el tiempo nuestro no haya tanto, pero sí el de los ciudadanos, que son, a fin de cuentas, a los que representamos aquí, no está para dar usted explicaciones que yo creo son innecesarias de algo que está más claro.
no se apoya porque no es creativa. ¿Lo entendió ahora? Vale, pues ya está, he concluido. Muchas gracias. Segundo turno, Germán. Sí, moi brevemente. O que ten que facer, señor Torres, é deixar de engañarlle a xente. Mire, vostede é o voceiro do Partido Socialista. Vostede non é o secretario da corporación. Se o secretario dictamina que isto é unha moción, isto é unha moción. Sabe? O sea, é que non é o seu traballo vir aquí e dicir se isto é unha moción ou non é. Que sepan os monfortinos que o señor Torres, por agora, non ten a posibilidade de decir se isto é unha moción ou non é unha moción. Isto, lle guste ou non lle guste, señor Torres, é unha moción. Porque isto dictaminou no secretario, que non é vostede. A min xa nos avisaron a experta Monforte que o millor tiñan que facer unha criba. Pois que fagan a criba que teñan que facer. Nós presentaremos as mocións que nos dé a gana e se en algún momento o secretario dictamina que isto non é unha moción, pois non se presentará ao pleno. Todo o que se presenta ao pleno é unha moción. E vostede, se non o quere contestar, non o conteste, porque a nós sí que nos é indiferente. Pero o que non pode facer é engañar a xente. Non a pode engañar. Isto é verdade. Se a vostede lles parece que Chemete Ribeira Sacra non é creativa, pois moi ben. Pero nós temos a posibilidade de coller calquer gasto. Xa collín gastiños de 2.000 euros, porque viñeronnos tamén todos os do Festival do Viño, e se quere tamén lle redacto de 7.000, de 16.000, de 20.000, e nós aquí non decimos nada en contra de que se siga pagando o Encontro Nacional de Emprendedores Creativos, nin moito menos. Nós o único que non entendíamos era como este equipo de goberno pode ter a cara dura, porque hai que ter máis cara que espalda, para facer estas cousas así, de gastar 5.000 euros co de España Creativa, que nos parece moi ben, e gastar 0 euros e despois dicir porque non é creativo. Bueno, pois fagan vostedes o que lles dé a gana, por suposto, porque son o equipo de goberno. A nós, desde Experta Monforte, non nos parece o correcto. Nós temos a posibilidade, gracias aos 530 votantes, os que lle temos que estar eternamente agradecidos, por moito que lle moleste. E nós vamos a traer as mocións que nos dé a gana, señor Torres, o que queiramos, o que nos pete. E se o señor secretario dice que non o podemos presentar, nós non o vamos a debatir. Pero o que sí que temos claro é que temos esta posibilidade, porque vostede non é o xefe desto. Isto é unha cousa do secretario. E se o secretario dice que pa diante, pois pa diante. E xa está. E non hai que darlle máis voltas. Moitas gracias. Moitas gracias, don Germán. Don Emilio, renuncio o turno. Doña Cati. José Luis, perdón. José Luis, renuncio o turno. Señor Torres. Sí, mire, vamos a ver. Usted presenta lo que le da la gana, yo lo califico como a mí me parece. ¿Entiende, amigo? Yo lo califico como me parece. Y vuelvo a insistir, esto no es una moción, esto es un ruego. ¿Me deja usted terminar? ¿Le importa? Yo creo que está muy callado cuando habla usted. ¿Le importa que termine? Bueno, pues mire una cosita. Esto no es es un ruego. Y vuelvo a insistir, esto es la pertinaz pataleta del repelente niño Vicente, que como no le contestaron lo que quería, vuelve a preguntar, vuelve a contar lo mismo. ¿Entiende? Mire, que tengan a bien reconsiderar su postura con respecto a la participación, que este equipo de gobierno dé respuesta con rigor y seriedad. ¿Usted cree que esto es una propuesta de acuerdo a un pleno de una corporación? Bueno, pues si a usted se lo parece, tráigala, la debatimos. Ahora, fíjese una cosa. Hablando de que dice que yo me dirijo a usted o que le falta el respeto, yo califico las cosas, pero lo de cara dura, eso guárdaselo para usted. No lo digan, sí, como quiera, o por detrás, pero guárdaselo para usted. He concluido. Gracias, señor Torres. Turno de peche, don Germán. Sí, bueno, nada, solo aclarar aquí públicamente outra vez, xa é a enésima, que eu só me dirixo a vostedes políticamente, Todo o que lles diga é políticamente. Eu non teño nada contra ningún de vostedes, e se vostedes teñen algo contra mí, pois alá vostedes porque teñen dos problemas. Isto é única e exclusivamente políticamente. E facer isto pareceme de cara dura, e teño que dicilo. E políticamente pareceme un cara dura, señor Torres. E dígollo, e acabouse. E se lle parece ben, ben, e se lle parece mal, mal. E isto é unha moción. O que teñen que ter claro os monfortinos é que isto é unha moción, diga o que diga vostede. Porque vostede non é nadie aquí para dicir se é unha moción ou non. Eso só pode dicir o secretario, e xa está. E agora que digo ao alcalde o que queira, pero... Nada máis. Muchas gracias, don Germán.
Don José Luis, vou dicir alguna cosilla, pero pequeniña, non se preocupe. Usted debería mirar os datos porque da historia democrática do Concello de Monforte nunca houve un goberno municipal, gobernaron todos, que aportara tanto axudas aos empresarios e ao comercio. Nunca. Nunca. Sí, estaba criticando que non axudábamos, dixo aí. Por certo, non me faga como don Germán, sabe usted non usa a palabra. O Concello que máis apoiou durante a pandemia as empresas e os traballadores foi o Concello de Monforte. Sabe usted que o Concello de Monforte puxo sobre a mesa 3 millóns de euros, que logo se dice 3 millóns de euros para axudar as empresas, a todas que reunían os requisitos, e os traballadores que perdían o salario, que estaban comprando un ERTE, para compensar iso que perdían. Iso usted igual non o sabe, pero iso ocorreu aquí. Sabe? Mire usted por aí adiante cantos concellos do noso nivel de población puxeron 3 millóns de euros encima da mesa para axudar o tecido productivo e os traballadores. Claro, isto tamén lo deben saber os ciudadanos. Tamén lo deben saber. Mire, esta asociación Semente naceu a raíz da lotería, por certo, os que a dirigen actualmente non lles tocou a lotería, deben ser invitados, non? Sei, esas cousas. Pero, por lo menos alguno. Pero, quen a creou non é ningún dos actuales. Quen a creou foi unha proposta dun industrial de Monforte, que está jubilado, que é don César da Opel. Foi o que creou Semente Monforte. Lápidamente alguén se lle, fixo ca marca e ca noticia. Pero quen creou iso foi don César da Opel. Iso é así. E ao principio era para becas e para axudar a xente necesitada. E despois, como el viu que iso iba por outros camiños, outros derroteiros, que fixo este señor? Abandonou a asociación. E xa non está, desde fai anos. Porque evidentemente non era para o que naceu. Non era para iso. E en relación, don Germán, voulle aclarar alguna cosa. Mire, eu creo que usted, co tempo que leva aquí, se debería saber. E se non sabe, eu recomendolle que lea o ROF. Que o lea. Se non quere, non o lea, Pero debe saber que o orden do día dun pleno faino conforme o alcalde. Non o conforme o secretario. O secretario non dice que é moción ou deixe de decir moción. Para nada, non me estou dicindo as mentiras que son unha gran mentira. Igual que aquí, doña Cate sabe que no Parlamento, e eu sei non ben porque foi un presidente dunha comisión, da Comisión Primeiro do Parlamento, os asesores xurídicos informan, pero quen aproba ou non aproba califica non é o letrado, son os responsables desa comisión quen a califica. Por tanto, se eu lle pido ao señor secretario un informe sobre unha moción, ele informará, pero non decide se é moción ou deixa de ser moción. Non, nin conforma el o orden do día. Por tanto, non diga usted cousas que non sabe, porque se nota que non sabe. Nótese que non sabe. Por tanto, que non se note moito, hombre, que non se note moito. E iso sabe como se corrige? Lendo a lei. Lendo a lei é como se corrige eso que usted non sabe. Bien, dito eso, e como xa penso que queda claro, a ver se para outra vez xa sabe que o secretario non dictamina cal é unha moción e cal non é unha moción, pode informarse, pode informar se se lle pide si ou non, pero non, e que non dice, sabe que é? Que conforme ao pleno, e nada máis, o alcalde de turno, sea o concello que sea, e vostede non o sabe, pois ahora xa o sabe. Bien, dito eso, porque eu quero que este, pois, oye, faga usted a súa labor política sabendo as cousas, claro. E ao final aquí, ahora cando acabou o señor Torres, non sabía se estaba escoitando a usted ou a él, porque non sei que dixo aquí ao final, o señor Torres. Parecíaseme un pouco a don Germán. Bueno, votamos entonces esta iniciativa de Desperta Monforte. Votos a favor. 7 votos a favor. Votos en contra. 10 votos en contra. Queda rexeitada a proposta. Pasamos ao punto número 13,
Que non se entendía. Sí, era por lo que decía, non se entendía o que decías, igual que él. Punto número 13, dación de conta de resolución da alcaldía das datas comprendidas entre o 21 de julio e o 23 de setembro. Punto número 14, dación de conta da información específica de resolución da alcaldía que levantan reparo de intervención do 8 do 4 do 25, o 21 do 7 do 25 e tamén do 11 de agosto o 13 de agosto e desde o 21 de agosto ao 4 de setembro. Punto número 15, dación de conta do decreto de liñas fundamentais do orzamento consolidado para 2026. Punto número 16, dación de conta do período medio de pago en morosidade do segundo trimestre de 2025. Punto 17, dación de conta da execución trimestral segundo trimestre de 2025. Punto número 18, dación de conta do decreto de aprobación do plan de acción da alcaldía respecto aos incumprimentos, debilidades, deficiencias e erros postos de manifesto pola intervención xeral atendendo as recomendacións expostas no seu informe resumo dos resultados de control interno do exercicio de 2024. E vou a facer unha comunicación da alcaldía. E creo que é conveniente facela para aclarar algunas cousas. Porque aquí se ten acusado a funcionarios, o equipo de goberno, non sei que si pasamos certa documentación, se non pasamos, as xuntas de goberno, etc. Entonces, voulle dicir o que teñen dereito e o que non teñen dereito. En relación co asunto da obriga do Concello de remitir as actas da Xunta de Goberno de Monforte de Lemos nun prazo determinado con base no disposto na Lei 7/85 de 2 de abril reguladora de bases de réxime local e do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Administracións Locales, conocido como ROF, compre dicir, primeiro, o Concello de Monforte de Lemos dá cumprimento á obriga de remisión de información para os efectos de control e fiscalización por parte das membros corporativos e aos grupos políticos de acordo co sistema seguinte. Asuntos de competencia de pleno mediante remisión das actas da sesión anterior xunto coa convocatoria de sesión ordinaria que se celebre. Asuntos de competencia da alcaldía, dación de conta nas sesións plenarias do mes seguinte ao que se dá a última resolución. Asuntos delegados pola alcaldía na Xunta de Goberno, remisión periódica das actas das sesións. Segundo, desde hai tempo vense manifestando un malestar polos portavoces dos grupos municipais por o seu xuicio demora na remisión das actas da Xunta de Goberno, debido a que consideran que as actas teñen que ser remitidas inmediatamente despois de ser aprobadas. A remisión vense realizando habitualmente unha vez aprobada a acta da sesión correspondiente, salvo supostos puntuais, como, por exemplo, as actas referidas aos meses de xullo e agosto, nas que se produciu unha demora debido a que o que suscribe atopábase gozando de parte do seu período vacacional e a xestora da Secretaría, administrativa da Secretaría, que o nombre na RDPT é xestora, igualmente procedeu o goce das súas vacacións se ben ambos os períodos non foron coincidentes. Igualmente pode darse o suposto de que, por circunstancias excepcionais, por enfermedade, aumento de carga de traballo, etc., a remisión poida demorarse. Terceiro, recibiuse na Secretaría Xeral unha chamada telefónica do portavoz do Grupo Municipal Popular expresando de forma vehemente ao personal administrativo e non directamente ao que suscribe como responsable da unidade administrativa o seu malestar porque as actas da Xunta de Goberno non lle foron remitidas durante os meses de xullo e agosto, a pesar de que todos era coñecido que nos atopamos en período vacacional. Así mesmo advertiu a funcionaria con quen contactou, posiblemente presentaría unha iniciativa ao Pleno comunicando dita situación. Como o que suscribe non pode facer uso da palabra no Pleno, a menos que sexa requerido por señor alcalde, o obxectivo do presente informe ten como finalidade que se efectivamente presentase algunha iniciativa diante do Pleno referida a este asunto, poidase responder con coñecemento da normativa da aplicación que, xa adianto, en ningún caso establece a obriga
en ningún caso, establece a obriga de remitir as actas da Xunta de Goberno aos portavoces municipales, e moito menos nun prazo determinado, de forma que a continuación se analiza. Primeiro, así as cousas, procede a analizar a obrigatoriedade no seu caso e os prazos para remitir as devanditas actas aos portavoces dos grupos políticos. Cuarto, temos que comenzar dicindo que a Xunta de Goberno local é un órgano colexiado no que o alcalde pode delegar súas atribucións e, no caso de que exista dita delegación, os acordos da Xunta, cando se adoptan en materias delegadas, teñen o mesmo valor que as resolucións dictadas polo alcalde, os decretos ou resolucións da alcaldía. Así, despréndese do artigo 23 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora de base de réxime local, que dispón que 1. A Xunta de Goberno local intégrase polo alcalde un número de concelleiros non superior a un terzo do número legalmente establecido pola corporación, nomeados e separados libremente por aquel, dando conta ao pleno. É dicir, que o alcalde pode nomear ou cesar os membros da Xunta de Goberno. Segundo, corresponde á Xunta de Goberno local mellor dito, asistencia ao alcalde no exercicio das súas atribucións. As atribucións que o alcalde e outro órgano municipal delegue ou se lle atribuyan as leis. No mesmo sentido, expresa o artículo 52 do Real Decreto 2568/1986 de 28 de xuño, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Administracións Locales. Quinto, a Lei 40/2015, de 1 de outubro, de Réxime Xurídico do Sector Público, establece que as resolucións administrativas que se adopten por delegación indicarán expresamente esta circunstancia e consideraránse dictadas polo órgano delegante. Así pois, os acordos adoptados pola Xunta de Goberno ao ser por delegación da alcaldía consideranse adoptados polo alcalde e teñen o mesmo réxime de comunicación aos membros corporativos para que exerzan as súas funcións de control e fiscalización. Sexto, en relación coa dación de conta ao pleno dos actos dictados polo alcalde e a Xunta de Goberno por delegación, de acordo co artigo 22.2 da Lei 785 de 2 de abril, reguladora base local, e da Lei, non sei cal é esta lei, LIRBR... a que decía ahora. Sí, vale. É o acrónimo. Don Germán, chámolle a orden por segunda vez. Sabe o que é un acrónimo? Bueno, Lei de Bases de Régimen Local, que establece que corresponde, en todo caso, ao Pleno Municipal o control e a fiscalización dos órganos de goberno, ditas dacións de conta, con base no disposto no artículo 46.2a da Lei de Bases de Régimen Local, haberían de realizarse nos plenos ordinarios como parte adicada ao control dos demais órganos da corporación e deberá presentar sustantividade propia e diferenciada da parte resolutiva. No Concello de Monforte-Lemos, o alcalde é quen elabora a orden do día das sesións, por si non o sabía, creo que sei dixen antes, pero por se acaso, reitero, interpreta que para poder controlar e fiscalizar o primeiro que precisa a oposición é coñecer as actividades dos órganos sometidos a control. Dentro destes órganos sometidos a control atópanse non só as resolucións dictadas pola alcaldía, senón tamén as adoptadas pola Xunta de Goberno, por delegación que, como xa se dixo, enténdense dictadas polo órgano delegante e por iso han de compartir o mesmo sistema de coñecemento por parte dos grupos municipais. Así pois, o ROF establece expresamente que o alcalde dará conta sucinta en cada sesión ordinaria do Pleno das resolucións que houber adoptado desde a última sesión plenaria. Cando as competencias exércense por delegación na Xunta de Goberno, control político teráse que instrumentar pola mesma vía. Así pois, non existe con carácter automático obligación legal de facilitar inmediatamente despois de aprobadas as actas da Xunta de Goberno na medida en que
As súas decisións emanan da delegación do alcalde. O réxime de publicidade previsto pola norma é a dación de conta ao pleno e publicación, no seu caso, dos actos estritamente exigidos. Conclusión. Primeiro, o ROF dispón que o alcalde dará conta sucinta das resolucións que houbera adoptado dende a última sesión ordinaria do pleno, como mecanismo de coñecemento e control por parte da Corporación, artículo 42. Isto configura a dación de conta como a forma ordinaria de coñecemento polo pleno das resolucións do alcalde e que, por extensión, é unha extensión lóxica das resolucións que emanen das delegacións exercidas pola Xunta de Goberno. Segundo, o réxime normativo prevé o coñecemento por parte dos grupos políticos municipais por medio de dación de conta, pero non a entrega nun prazo determinado das actas da Xunta de Goberno, limitándose a obriga do Concello a citada dación de conta en pleno, como acto dictado polo órgano delegante, é dicir, polo alcalde. Terceiro e último, non existe inconvinte por parte da Secretaría do Concello, por parte do alcalde tampouco, para continuar co sistema de remisión actual das actas da Xunta de Goberno dos grupos municipais, unha vez que sexan aprobadas, pero coa matización de que dita remisión non é unha obriga legal nin regulamentaria e, por tanto, que non está suxeita a prazo, salvo o mandato legal de dar conta no pleno seguinte a súa aprobación, como se realiza cos decretos e resolucións de alcaldía. Por tanto, creo que era conveniente, dado as críticas que ten habido aquí neste pleno, e mesmo que estén dito a funcionarios, que eso das actas de Xunta de Goberno non vamos a ter inconveniente en mandarlas, pero non teñen dereito a exigirlas máis que nos plenos, como se foran decretos e resoluciones. Así que tamén é conveniente ir sabendo eso, porque a veces, por algún funcionario ou alguna funcionaria, bueno, pues ten que escoitar cousas que non proceden. Cousas que non proceden. O que non te... Bueno, pero estou pide alusións e dolle para alusións. Sí, teña. Después aclaro con usted y con el secretario el asunto que acaba de hablar. Ahora bien, simplemente quiero decir que yo trataré con respeto a todo el mundo, pero tampoco voy a tolerar que a mí me traten mal o me hablen mal. ¿De acuerdo? O sea, que eso que quede claro. Que si yo tengo una subida de tono con alguna persona, será porque también percibo que no estoy siendo tratada de una manera correcta. Nada más, gracias. Gracias, doña Cati, pero vou dicir unha cousa. Usted non ten que ir seguir ninguna xunta de goberno a nadie. Por lo tanto, usted xa non ten que ir aí. E así que xa non teria ocasión de falarlle mal ao funcionario. Porque non ten que ir aí. Por lo tanto, como non ten obligación de darlla, usted non ten que ir a exigir, doña Cati. Por favor. Por favor, que hai que poñer serios porque ustedes se pasan da raya. Se non se pasaran da raya, non había que poñerse serios. E non temos ningún inconveniente. Entende? E que reciban. Claro que non temos ningún problema, hai que esconder. Pero non hai obligación. Non hai obligación. Por tanto, é importante que o sepan. Moi ben, pasamos a rogos e preguntas. Empezamos cas do Grupo Popular, que ten 2 preguntas e 2 rogos. Así que formule... O firme do Parque do Hospital de Tránsito de Peóns amosa roturas que, ademais de mala imaxen, dá lugar a incidentes. Tamén recibimos queixas de mal estado dos parques infantís das parroquias. Por este motivo, rogamos procedan ao arranxo do firme do Parque do Hospital, así como o mantemento dos parques infantís nas parroquias no rural. Existen queixas da falta de limpeza nas rúas das zonas máis afastadas do centro urbano, un problema que xa esta agrupación municipal presentou nos noutros plenos. E, sen embargo, segue sen resolverse. Por todo o exposto, rogamos procedan a indicar á empresa encargada da limpeza unha mellor distribución do traballo para que a limpeza viaria sexa igual en todas as rúas do concello. Recentemente solicitamos o expediente relativo ás sancións recibidas por este concello a causa do vertido do río Cabe á altura do Parque dos Condes. E sabendo que a inversión anunciada xa non poderá executarse, preguntamos: ten xa algunha solución o concello para este problema? E a seguinte pregunta: a acta de Xunta do Goberno do 25 de agosto recolle a suspensión do contrato de elaboración do inventario municipal. Podería explicar as razóns desta suspensión e a previsión de reanudación? Pola nosa parte, nada máis. Gracias. Pois moitas gracias, doña Cati. Pois empezar polos rogos. Decir que o do Parque do Hospital, o Parque do Hospital está moi ben.
e además moi visitado, moi apreciado, moi valorado polos ciudadanos. E que hai unha par de grietas, sí, é verdad, na parte do muro de contención contra o hospital, repisou o terreno e hai como unha grieta aproximadamente dun centímetro de diferencia. Bueno, ese é fácil, habrá que coser esa ferida e xa está, non hai ningún problema. O parque está moi ben. E ademais dá moi boa imaxe, né? Eu digo unha cousa, sinceramente, como dicía Felipe González, sin acritud. Ojalá estuvera o jardín do hospital como está o parque do hospital. Ojalá. E o segundo rogo dice que sobre o lixo, non? A ver, canto máis limpia este a cidade, mellor. Pero, de feito, chama a atención moi forte moita xente que ven de visita e de vacacións. Tú limpa que está a cidade. A mí me dicen moitos, moitos, que está moi limpo o Monforte. É verdad que está limpo, temos que estar orgullosos todos delo. Pero usted debería, se leu o contrato do lixo, vería que establece distinta frecuencia de limpieza en unhas rúas e en outras rúas. Hai rúas que prevén cada 2 días, por decir, 2 veces a semana, mellor dito, máis que 2 veces a semana, e hai outros que son de limpeza diaria. Igual que tamén a recollida de lixo, hai zonas que se recolle todos os días e zonas que se recolle 2 veces a semana. Iso está no contrato. E non foi un contrato que se fixera cando gobernei eu, todo o contrato que estaba feito. Non digo que non este ben, digo que é o que hai no contrato. E en relación con as preguntas, dice vostede unha cousa aquí que non é verdade. Vostede non se exponendo, xa dice unha cousa que non é certa, porque dice que, bueno, que os son vertidos á altura do Parque dos Condes, sabendo que a inversión anunciada non se podrá executar. A ver, nadie dixo que iba a executar nada no Parque dos Condes, aínda. O que non se executou, que se iba a executar, despois non se pudo, e se cambiou a petición de Confederación de Paco Marín, que usted conoce, foi a, digamos, a esplanada do Parque de la Compañía por Rosalía de Castro, polo Morín e por esa zona. Por que? Porque aí se podía ejecutar debido ao nivel alto de auga que levaba. Pero non no Parque dos Condes, non no Parque dos Condes. De todas as maneiras, debo decir que dentro de, vamos a ser prudentes, 3, 4, 5 meses, non vou a dar unha cousa concretiña, xa lle vamos a dar unha solución a todo eso. E, ademais, vai ser unha solución contundente, xa lle digo eu. Pero, ademais, oiga, isto de que se queixan do aliviadero que hai é que o fixeron vostedes cando gobernaban. Ese aliviadero fíxose cando gobernaba o Partido Popular do Nazario Pín, que foi cando tirou a cimentación que iba a haber o Concello, íbase facer aí no Parque dos Condes, de feito está enterrada. Debaixo da terra que hai agora no jardín estaba a cimentación do Concello. Bueno, pois aí meteron un aliviadero que é o río, que é o actual, cando gobernaba o PP. Con esta solución que eu vou dicir dentro de uns meses, xa yo digo, eso desaparecerá. Eso desaparecerá. Pero, bueno, no sei o momento, como sabe como me gusta a mí facer as cousas, cando están, xa lle direi, xa lle contarei. E pola segunda pregunta, dice as razóns polas que se suspendeu o plazo que tiña a empresa para elaborar o inventario de bens municipal. Pero o esto é moi fácil. O inventario de bens municipal son tremendos os tochos que hai aí. E iso hai que revisalo. E hai que leva moito tempo. E hai que comprobar cousas. Porque son todos os camiños de todas as parroquias, son os bienes municipales de todo tipo, calles, plazas, todo. Tanto, eso leva moito tempo. E como non, pois mire, eu digo que podo decir, non dou feito, como o goberno botou a culpa, non os concejales, non dou feito, e, por lo tanto, digo, mire, para que non lle caduque o plazo á empresa, vamos suspender, para que non lle caduque non perjudicar a empresa. E cando nós teñamos revisado todo eso, pois volvemos outra vez a activar o plazo para que a empresa acabe o seu traballo. Pero en este caso é o motivo para o Concello, para revisar toda a documentación que nos entregaron, que é voluminosa. Vale? Entón, ese é o motivo. Experta Monforte. Despois ten o BNG, pero trouxo hoxe. Sí. Experta trouxo antes. A estrada de Monforte Sober ata pasar Piñeira está sendo remodelada no seu firme, quedando en moi boas condicións. Neste percorrido hai lugares moi sensibles para a seguridade dos peóns, como son o seu paso por IES a Pinguelo, o cruce en Piñeira, coas rúas
que van a Granxa, a Igrexa, a Regueiro, a antigua Estrada de Ourense ou a antigua Estrada de Sober. O paso por estes lugares é certamente perigoso. Por elo, pregámoslle se coloquen badés ou lomos de burro antes e despois dos cruces destas estradas en Piñeira, tipo das que hai instaladas no IES da Pinguela ou no Río Cade. E as preguntas, tendo coñecemento da presentación dun escrito pasado 8 de xullo por parte de Gas Monforte SL reclamando o pago de 620.951,52 euros en concepto de xustiprecio máis os intereses legais correspondentes, vai pagar o Concello de Monforte de Lemos as cantidades reclamadas pola empresa Gas Monforte SL máis os intereses, e tendo coñecemento dos traballos de remodelación da denominada Zona D que se iniciaron o vindeiro luns, hoxe luns 29 de setembro, onde vai instalar o Concello a pérgola que vai ser retirada nesta remodelación? Gracias. Moitas gracias, don Germán. En relación co rogo, dicirlle que esa estrada é unha estrada provincial que ten unha parte urbana desde a Capela de San Lázaro bueno, mellor dito, desde o Paseo de Lugo ata a baixada para o paso inferior da vía, hasta onde remataron as beiras rúas. Eso é urbano. A partir de aí para diante é rústico. E nas estradas non se colocan pasos superiores. Mire vostede, debe ser alguna 120 ou non se colocan. E na Pinguela tampouco hai. Non hai. E, por tanto, eu creo que isto compre que vostede se dirixa á Diputación, concretamente ao Servicio de Vías e Obras, para que lle informe o que vostede lle queira preguntar. En relación ás dúas preguntas, a primeira delas, de Gas Monforte, sobre o terreno que está ocupando o Parque do Hospital, decirlle moi claramente, vai pagar o Concello? Non. O Concello non vai a pagar porque todo eso está anulado. Xo dixemos aquí, incluso doña Cate se interesou moito por eso, e eso está anulado, xo dixemos varias veces aquí neste pleno. Por tanto, non o vamos a pagar. Non se preocupe, e máis, estamos xa co que nos decía o Superior de Galicia, o Tribunal Superior, que tiñamos que facer, que era facer un plan especial, e está feito. Acabou o prazo de alegacións, non houve alegacións, así que seguiremos co trámite ordinario normal. E en relación con outra das preguntas, pois mire, isto que vostede pregunta está no proxecto. Este proxecto estuvo a exposición pública e non tuvo alegacións. E agora empezaron as obras. Así que se mira o proxecto, xa o ve. E, por tanto, pues, esas cosas, esa información que xa temos, pues, non se... Bueno, vai a informar por parte do Concello, porque non temos que andar mirando un proxecto que xa está público. E tuvo alegacións e foi aprobado definitivamente. Eso é o que lle podo decir. Pedro Benega presentou hoxe aquí, e non tuve un tempo nin a lelas, dous robos e dúas preguntas, así que don Emilio se quere formúlias e xa vemos a ver que pasa. Grazas, moi brevemente. Mira, o rogo non necesita contestación. Mire, os dos rogos son queixas que nos trasladaron os veciños. Un, que se faga o mantemento dos bancos do Parque de Covas, e se é preciso, pois, algún habrá que cambiarlo, porque despois de recibir queixas dos veciños fomos ver e, efectivamente, están xa nun avanzado estado de... non voy a decir descomposición, pero están cascados, para entendernos, bastante. Yo rogo dous, tamén queixas da veciñanza, que se delimiten as plazas de aparcamento da rúa Roz Codina, para que a xente aparque correctamente, e ademais que sexan accesibles a todos os usuarios, e non me refiero ás persoas con algún tipo de discapacidade física, senón que refierome ás que están aparcadas en baterías, están moi pegadas, moi xuntas. Se mete un coche, non dá aberto as portas, porque están sobre unha plaza, polo menos a nos entender, despois de velas. Son robos. Con respecto ás preguntas, pois unha pregunta é se sancionou a Xunta de Galicia o Concello de Monforte por non poñer en tempo e forma
os reductores de velocidade na circunvalación despois da volta ciclista, con si ou non suficientes, se se sabe ou que nos quere contestar. E a pregunta 2, que aquí xa, despois de ver as cousas máis pro miúdo, pois hai problemas. A obra que se está facendo no cementerio, podemos debatir se é necesario ou non, pero a primeira fase que se fixo quedou feito, bueno, moi mellorable, vamos deixar así. Fai o goberno municipal un seguimento das obras que están a cometer no cemiterio? Rematou? Sí. Bueno, por moitas gracias. Vou dicir algo sobre todo elo, porque non digo que sepa sacar nota o que me pregunta, pero para probar, sí. Mire, en relación con o primeiro rogo, os dos bancos, e pensei que vostede iba a preocuparse un pouco do vandalismo que hai ali, entonces, bueno, pues como podíamos compartir isto que vostede dice. Pero bueno, evidentemente, aquilo que este deteriorado, pues habrá que verlo, habrá que mirarlo. Además, en este momento temos material en stock, o cual, se hai alguna cousa que haya que cambiar, pues non hai problema ningún. En segundo lugar, en relación cos estacionamentos de Los Codina, a ver, vostede dice pintar as cuadrículas en sentido longitudinal cada canto, cada 5 metros, cada 4,50, cada 6. Bueno, e despois, en relación co ancho das outras, as plazas estándar legalmente son 2,40 e son cómodas, porque son a mesma anchura que ten o Parque dos Condes. Entón, non sei se me engañen a mí ou non, pero ao que se dixo que se fixera era da mesma comodidade, e son cómodas as do Parque dos Condes, que se fixera na comunidade, que son 2,40 de ancho de plaza. E en relación coas preguntas, a primeira delas, se a Xunta sancionou o Concello, dicir que de momento non. Non temos conocemento de ningún tipo de sanción, e é máis. Home, igual non foi o día seguinte, pero pois xo é rápido. Creo que o día seguinte os que son os pivotes verdes xa estaban postos. E por 3 ou 4 días, según puderon os traballadores de obras, as foron poñendo, están todas postas. Non? Pero que llamos coñecemento, non veo ningún requerimento, non veo nada. E segunda, se non facemos seguimento, home, nós temos un contratado, un director de obra. E acabamos de mandarlle á empresa fai uns días un aviso serio, con un informe do director de obra, porque leva moito retraso, só vai, creo que non me acordo a porcentaje, pero un porcentaxe dun 20 ou dun 30%, e o tempo acaba en noviembre. Por tanto, vemos difícil. É certo que poden ter dereito a unha prórroga, iso é certo, pero tamén é certo que podemos conceder ou non conceder, iso tamén é certo. Por tanto, nós o que queremos é que quede ben, xa que o facemos despois de tantísimas décadas que non se arreglou o cementerio vello, por lo menos o que queremos é que quede ben, porque non nos meteríamos aí casi 300.000 euros en esa obra, non? Pero, de todas maneiras, aproveitando esa pregunta, de aquí Gloria toma nota, e vamos a decir avante que o director de obra que este máis ao loro coa construcción desa obra. Bueno, como non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión.